Moi bo día, benvidas a esta Culturgal 2020 en retransmisión. Dende aquí, dende o foro da Culturgal, dende o Pazo da Cultura de Pontevedra. Primeiro de nada, como estamos en tempos de pandemia e máscaras, idesme permitir que me presente, por se non me coñecedes. Nin así, non? Da igual. Son Iria Sobrado, son actriz e gustanme os focos de artificio, pero non estou aquí para falar de min. Este ano fixeron unha encomenda de guiarvos por este espazo foro que vai ser unha caixa de sorpresas. Queremos que a Culturgal vos enganche dende a casa. Lembrade, en cultur.gal tedes todo o menú da fin de semana e a porta de entrada aberta. E xa sabedes, en caso de emerxencia, cultura. Neste espazo que é o foro van ter cabida presentacións, espectáculos, performance e proxectos que nos remiten a cultura de hoxe e a de mañán. Nesta primeira xornada falaremos moito da cultura que ven da man das institucións públicas, pero tamén imos quedar coa boca aberta coas artistas de performance que nos acompañan, podo volo asegurar. E tamén imos ter espazo para a acción teatral. Dende logo, cando me propuxeron presentar este foro, foi o mellor espazo posible. É unha oferta exquisita. Até os intermedios van ter chicha, ímolo ver. En cultur.gal. Estades preparadas? Pois empezamos. E comezamos coa Deputación de Pontevedra, que presenta na Culturgal 2020 a liña Reacción Cultural, promovida tras a irrupción da pandemia nas nosas vidas. Está aquí, connosco, a presidenta da Deputación, Carmela Silva, a deputada de Cultura, Victoria Alonso, e a directora de Cultura da Deputación, Paula Cabaleiro. A seguir, delas, ollo que chegará a Corda, un proxecto de voces en espazos emblemáticos, do que nos falarán máis polo miúdo a deputada de Memoria Histórica e Lingua, María Ortega, e a cantante e compañeira, Uxía Senlle. Deixo-vos con elas. Hola, moi bo día a todas e a todos. O primeiro que quero decir é que é un auténtico luxo que esta presentación a faga a Iria Sobrado e que, ademais, estemos con Mónica Mura, esta muller da cultura que nos acompaña, que temos aquí detrás nesta presencia tan fermosa de unha muller empoderada ocupando o espacio, porque se as mulleres non estamos ocupando espacio, non somos visibles, ou sexa, non existimos. Son dúas mulleres, ademais, que formaron parte do noso proxecto Mulleres en Acción Violencia Cero, que quere loitar contra todas as violencias machistas, e o fai con mulleres da cultura, da poesía, da performance, do teatro, da música, do cinema, e, polo tanto, estamos moi ben acompañadas. E, ademais, tamén, pois, aquí, con dúas mulleres que forman parte dun equipo que cree profundamente no poder transformador da cultura, que son a delegada área de Cultura, Victoria Alonso, e a directora de Área de Cultura da Deputación de Pontevedra, sobradamente coñecida, que é Paula Cabaleiro. Pero tamén aí detrás está Begoña Fernández, que é unha funcionaria da Deputación de Pontevedra, ademais unha muller que tamén traballa no eido da cultura. Unha voz maravillosa, ademais, que nos acompaña neste traballo de poñer a cultura no centro da acción política. Sempre o digo porque o creo. Creo que non hai nada máis político que a loita pola igualdade e a cultura como elemento transformador da sociedade. A cultura constrúe sociedades mellores. E por eso na Deputación de Pontevedra temos un amplio abano de actividade cultural que, ademais, está moi vinculada a outras cuestións que son cultura, que é a posta en valor do noso patrimonio. Nós somos un país con gran patrimonio, con unha gran historia, que foi transformando
este territorio ligado da man da cultura. Neste momento tan duro de a COVID-19, con todo o que supón para o conxunto da sociedade, moi particularmente para o mundo da cultura, temos que enviar unha mensaxe de futuro, de esperanza, de optimismo, porque está vendo un grande pulo creativo, un grande pulo creativo. A cultura está enchendo todos os espacios, con dificultades, pero con moita valentía. Sempre acontece en todas as crisis. En todas as crisis atopa a xente espacios para plantexar oportunidades. E temos que telo moi en mente. Este é o momento de reivindicar o poder da cultura, de reivindicar a cultura, de reivindicar que haxa recursos de todas as administracións para apoiar agora neste momento tan complicado a cultura e a xente da cultura, pero para que tan pronto salgamos desta situación que sairemos, a cultura sexa un elemento fundamental de actividade humana que todas e todos temos que promover, sobre todo as persoas que xestionamos recursos públicos. Eses recursos públicos hai que adicalos á cultura, porque a cultura transforma, porque a cultura é unha necesidade humana perentoria. Non podemos vivir sen cultura. Que sociedade tan triste sería unha sociedade onde non houbera actividade cultural. E dar as gracias á xente da cultura que nos peores momentos do confinamento abriron portas e ventáns e nos achegaron a cultura ás nosas casas onde estábamos pechadas e pechados. E quería comenzar así, porque decía que eu creo que non hai nada máis político que a cultura polo seu fondo transformador. E por eso, e agora sí, imos a presentar cal é o noso proxecto, que ten o nome de Reacción Cultural, porque a palabra re, igual que revolución, significa voltar a comenzar, non? E, polo tanto, nós queremos unha revolución que permita que poidamos reaccionar ante esta situación e o fagamos da man da cultura. Nós somos un país de cultura. A nosa comunidade, Galiza, é un país de cultura. O foi sempre. Nós sempre tivemos grandes persoeiros, homes e mulleres, vinculados á cultura que deixaron unha forte pegada. A deixaron aquí, pero son recoñecidos e recoñecidas universalmente. Por eso o noso proxecto é un proxecto global, total, que apoia a música, a arte contemporánea, a literatura, o cinema, o teatro, a arquitectura, ligada ao patrimonio, ligada á igualdade, ligada á memoria. Nos quixemos levantar telóns, iluminar escenarios, encher librarías, cinemas, ocupar o espacio público que é o noso, da xente. Aí é onde ten que estar tamén a cultura. Empoderar as mulleres e vincularnos co patrimonio. En definitiva, un apoio total e contundente á cultura. Nos quixemos, ademais, que a cultura chegara a todo o territorio. Se veía na diapositiva anterior. A cultura como un dereito, vivas onde vivas. Non pode ser que solamente haxa actividade cultural nas grandes cidades. Teñen que chegar a todo o territorio, a todos os recunchos. E, ademais, vos teño que decir que se ve como chegamos a todos os 61 concellos da provincia, participaron miles de personas, nos concellos máis grandes e nos máis pequenos, miles de personas, porque a xente quere, necesita e demanda cultura.
Nos fixemos un proxecto de reacción cultural na música e en moitas outras actividades culturais. Con isto quixemos vinculalo tamén á Xenda 2030, esa xenda que di que hai que transformar o mundo dende outras visións, de un paradigma diferente, un paradigma económico donde o que importa son as persoas, un paradigma medioambiental onde deixemos de facerlle un dano irreversible ao planeta, un paradigma social donde a xente poida participar máis democráticamente de todas as decisións e un paradigma novo cultural donde a cultura sexa centro de actuación humana. E baseamos estas accións en dinamizar e cohesionar o territorio, colaborar co tecido social, crear marcas de calidade, porque temos un mundo cultural en Galicia que realmente ten unha calidade extraordinaria. Non quero ser chauvinista, si quixera selo diría que seguramente somos a comunidade donde está habendo máis creatividade cultural, por non selo direi que ao menos somos tanto como o lugar onde máis actividade cultural hai. E queremos promocionar todas as expresións artísticas. Reacción na música, promovemos musical a xente do noso país, mulleres e homes, que se dedican de forma profesional á música con enorme calidade, que tamén fixemos que chegaran a toda a provincia, a todos os concellos, ou o Pontegal, que é un apoio total e absoluto á música tradicional da nosa provincia, tan potente, con grupos tan relevantes, moitos delos con premios nacionais e internacionais. Tamén os festivais de música que están espallados por toda a provincia, que desenvolven os concellos e que contan coa financiación da Deputación de Pontevedra. Tamén as nosas axudas ás escolas de música, porque todo o mundo, todas as rapazas, todos os rapaces teñen que ter dereito a poder estudiar música ali onde viven. E, polo tanto, tamén promovemos que a música sexa un elemento fundamental da formación da nosa mocidade. E os Rías Baixas Fest, eses 7 festivais que integramos nunha única marca, por América, Atlantic Fest, Sinsal, Son Rías Baixas, Revenidas e Vive Nigrán, tamén espallados por toda a provincia, que teñen permitido que se cree unha potentísima industria cultural na nosa provincia. Somos a provincia de toda Galicia e de moitas de todas as do Estado que teñen unha industria musical potentísima. A maioría dos grandes festivais de música son esta provincia. Hai 9 e aquí temos 7. Dos 9 máis relevantes, con máis trayectoria, con máis posición e con máis capacidade de atraer a xente que participa neles. Tamén temos moi claro que a cultura vive nun espacio, vive nun tempo, e está vinculada tamén ao noso pasado, ao noso patrimonio, e tamén a algo que ten un enorme poder de atracción, como son as rutas xacobeas. Todas as rutas xacobeas, que ademais percorren toda a provincia. Polo tanto, tamén ter a visión de que todo ten que estar vinculado, de que todo ten que estar interrelacionado entre sí mesmo. Levamos a música a lugares emblemáticos, mosteiros, castros, castelos, pazos, música no ar. Fixemos que os 2 castelos máis relevantes e que son o centro da historia de Galicia aquí na nosa provincia, Soutomaior e Sobroso, tiveran moitísima actividade cultural na que participaron nenas, nenos, xente xoven, xente maior, familias, con reacción nos castelos. As rutas de arquitectura coa que percorremos a provincia, facendo que a xente se sinta orgullosa, coñece
Solamente se ama o que se coñece, o que se percorre, o que se vive. Por lo tanto, esa arquitectura vinculada tamén tanto á cultura, porque moitos deses lugares son espacios de cultura. Tamén unha aposta moi potente polo teatro, que seguramente sexa sempre o máis olvidado na programación cultural das administracións públicas. Pusemos en marcha Prendendo Butacas. Íamos a levar o teatro tamén a todo o territorio, aos concellos. Pero esta segunda oleada da pandemia fai moi difícil que se poida levar a eses concellos, moitos deles pequenos, que os seus espacios son tamén moi pequenos e que con o establecemento de aforos tan reducidos, pois dificulta moito poder facelo. Pero non estábamos dispostas a que se perdera ese apoio ao teatro. E, polo tanto, reinventamos. Creamos Prendendo Butacas na Casa. Os grupos de teatro que formaban parte e que xa estaban decididos deste teatro que íbamos a levar ao territorio van a gravar eles mesmos van a gravar as súas obras de teatro e nós as imos transmitir a través de streaming durante un día cada unha delas 24 horas para que a xente poida disfrutalas desde a súa casa. Por lo tanto, Prendendo Butacas na Casa comenzará o día 24 de decembro e continuará ata xaneiro, ata o 3-4 de xaneiro. Agora tamén este Nadal ten que ser distinto, temos que ter responsabilidade. Non podemos facer cousas que nos leven a unha terceira ola, sería imposible facer frente a unha nova ola da pandemia. Pero sí que podemos desfrutar da cultura dende a casa. Por lo tanto, leía nun xornal que isto era algo así como Estudio 1, aquel programa de televisión española que levaba o teatro ás casas. A min gustaríame que todos os medios de comunicación, sobre todo as televisións, moi particularmente as públicas, pois tamén tiveran a cultura presente e a poideran levar ás nosas casas a través de un medio que ten tantas seguidoras e tantos seguidores. Nós os imos a facer a través de as novas tecnoloxía. Un apoio incondicional aos festivais de artes escénicas que hai na nosa provincia. Como exemplos, a Mostra Internacional de Teatro Cómico e Festivo de Cangas, o Festival de Títeres de Redondela, e tamén financiación para todas esas actividades ligadas ao teatro que desenvolven os propios concellos. Reacción na produción audiovisual e nos festivais de cinema. Hai algunha comunidade que supere a Galiza neste momento no poderío audiovisual? Nos competimos coas comunidades con máis poboación, con máis recursos, porque hai aquí pois unha verdadeira revolución do cinema, non? Tanto de productoras, de productores, de actores, de actrices, de todo o mundo vinculado ao cinema, directores, directoras, xente potentísima, non? Que teñen tamén un gran recoñecemento nacional e internacional. Por eso nós tamén apoiamos a produción audiovisual a través de un programa que comenzou no 2020, que imos potenciar no 21, Pontevedra Plató de Cinema. Nos queremos que aquí na nosa provincia se graven series, películas, spots, todo o que teña que ver co mundo audiovisual, e por eso fixemos un marco de apoio a ese cinema galego que se fai aquí en Galicia, na nosa provincia, e que fala de nós e que ten como plató os escenarios extraordinarios e incomparables desta provincia de Pontevedra. Tamén financiamos todos os festivais de audiovisual
da provincia, aqueles que desenvolven tamén os propios concellos, moi particularmente os grandes festivais de cinema da nosa provincia, que ademais no 2020 creamos unha marca, Rías Baixas Film Fest, festivais como o de Cannes, Playdoc, FIBUEU, Festival de Cinema Inclusivo, Primavera de Cine, Curtas Film Fest, Curtas Armandiña, Novos Cinemas e Frique Film Fest, que imos a potenciar moito de cara ao 2021. Agora hai unha marca propia e para o 2021 faremos moitas accións de promoción, de apoio, de creación de unha marca propia para unha provincia moi vinculada ao audiovisual. Un apoio sen límites á escrita. O pensamento do mundo se crea a través da palabra. A palabra oral, pero o que queda para sempre formará parte xa de a xeración presentes e futuras, é aquelo que queda escrito, a literatura como un instrumento fundamental de unha sociedade avanzada. Por eso creamos este ano unha escola de letras da man da editorial Galaxia, que foi un éxito que ata a nós nos sorprendeu, porque sacamos ao público a posibilidade de participar nesta escola de letras e ás 2 horas xa non había prazas para poder inscribirse. Polo tanto, sí, na sociedade hai unha reclamación de cultura. Eu non teño ningunha dúbida de que esta escola de letras, que naceu para quedar, hai moi poucas noutros lugares do Estado, e en Galicia, como escola de letras como tal, é a única. Daí sairá moita xente que seguirá a escribir. Decía Francisco Castro, decía Antonio Teijeiro, decía Inma López Silva, que eles e elas comenzaron a escribir cando tiveron referentes e cando participaron de actividades culturais que promovían a paixón pola escritura. Tamén apoio a publicacións na Deputación de Pontevedra, da man de María Ortega, coa que dentro dun rato estarei. Facemos moitas publicacións. Temos decidido que exclusivamente en galego, moitas, pero ademais apoiamos outras moitas publicacións, as editoriais, para apoiar tamén un sector como o editorial, que é tan potente na nosa provincia. Tamén somos a provincia máis potente no sector de a edición. E tamén fixemos routeiros literarios, donde os propios escritores e escritoras percorrían o espacio público centrados no que elas e eles escribiran, ou cousas tan novedosas como a creación de unha novela, Caramomia, que nos tempos do confinamento ia escribíndose capítulos, que liderou Ledicia Costas, e que ia publicándose en Instagram, que estaba dirixido a xente moza, e, polo tanto, tamén utilizando as novas tecnoloxías como un instrumento de transmisión de cultura escrita. Reacción contra as violencias de xénero, porque se a cultura decimos que ten un gran poder transformador, pois ten que ser un eixo fundamental da loita contra os padecementos que temos as mulleres dende o mesmo momento que nacemos, con un gran proxecto que os comentaba, no que participou Mónica Mura e Ira Sobrado, Mulleres en Acción, Violencia Cero, que hoy poderemos ver unha performance tamén aquí en Curturgal. Son 25 accións que levamos a todos os concellos tamén, e que exclusivamente está desenvolta por 25 mulleres do mundo da cultura.
E, polo tanto, mulleres da cultura que lle poñen voz ás reclamacións da metade da humanidade e que cambian a posición da xente contra esas violencias, porque a cultura impacta, porque a cultura cambia. Pero tamén moitas exposicións, sempre en marzo, o 8M, a palabra empoderada das mulleres, ou tamén a obra plástica de María Xosé Queizán, cunha exposición controvertida que cuestiona o sistema patriarcal no que vivimos as mulleres a través da cultura, ou un novo proxecto que imos a poñer en marcha, fora de plano, as mulleres no audiovisual, e que vai a ser unha das accións novedosas do 2021. Moito material didáctico tamén vinculado á cultura que desenvolvemos. Así que nos temos moi claro que hai que espallar a cultura e por eso tamén traballamos co tecido asociativo con exposicións itinerantes que viaxan por toda a provincia de Pontevedra, tecendo a natureza, Pazos de Pontevedra, Cines de Pontevedra, o Imaxinario do País, Ventos nas Velas e tantos outros. Pero, además, nos celebramos a nosa cultura. Sentímonos moi orgullosas desta cultura que nos construe como galegas e como galegos. Non seríamos o que somos, non seríamos un país con unha identidade propia se non tivéramos tanta cultura que celebrar. A celebramos co Día de Rosalía, facendo actividades maravillosas, onde poñemos en valor, non? Que nós sí somos un país que tenga unha muller no centro de o que somos como país. A celebración do Día Mundial do Teatro, do Día Mundial da Poesía, do Día do Libro, do Día Internacional da Danza, do Día Mundial da Música, do Día das Letras Galegas, ou a celebración de 1920 nos 2020 nosoutras, con unha actividade moi potente que fixemos no Pazo Provincial. Todas as nosas actividades vinculadas a estes grandes días da cultura sempre as facemos nos mellores espacios, porque a cultura ten que estar nos mellores espacios, porque é a actividade máis digna do ser humano. E todo isto, como vos decía, vinculado aos obxectivos de desenvolvemento sostible, sustentabilidade, accesibilidade, inclusión. A cultura como un elemento que ten que estar presente en todo aquilo que desenvolvamos como humanidade, en todo aquilo que unha administración pública ten que defender, non con palabrería, sino con acción real, con compromiso real e con un discurso potente de defensa das mulleres, dos homes que na nosa terra permiten que sigamos avanzando, porque sin cultura non hai avance. Así que o 2021 será un novo momento, será un novo ano donde potenciaremos todavía máis a cultura. Permitídeme que acabe como empecéi, dando as grazas. Eu teño o privilexio de ser a presidenta da Deputación de Pontevedra e ese privilexio permite que eu conte todo o que facemos na administración provincial, pero non o fago eu. O fai a xente que traballa como unha equipa nesa administración provincial. A delegada da Área de Cultura e Igualdade, a directora da Área de Cultura, Begoña, as nomeo a elas porque están aquí presentes, pero toda a equipa da Área de Cultura
todas as técnicas e todos os técnicos. As verdadeiras protagonistas de todo este traballo insente son elas e eles, eu simplemente son a que lle pon voz o traballo de moita xente. Recoñecer as equipas tamén é algo moi feminino que eu espero que se convirta en algo que fagamos todas e todos. Así que moitas gracias polo traballo. Eu síntome moi orgullosa de poder liderar un proxecto cultural tan potente que idean tantas mulleres e tantos homes. Moitas gracias tamén a vos por estar aquí hoxe. Grazas. Sí. Sí. Os cubos estes son maravillosos. Porque ocupan moito espacio. E as flechas malvas. En 2020 a Culturgal non se pon nostálxica. Temos un amplo espazo na rede no que acollervos a todos e a todas. Pero que tal se facemos un pouquiño de memoria? Porque vos recordades como foi a Culturgal do ano pasado? Do anterior? E do anterior, recordades a inmensa cantidade de xente que se desplazaba a Pontevedra para ver a programación, para visitar os stands. Tamén vos lo digo, non había onde aparcar, por experiencia propia. Iso sí, era o día de ver a xente que non vías en todo o ano só na Culturgal. Así que parece que falo un pouco da prehistoria, non? Ou de arqueoloxía, pero non. Isto foi o que sucedeu na Culturgal 2019. Non imos ocultar que se van botar en falta os abrazos.
que tes nos ollos, que se me miras ti matas. Matasme se pra min ris, matasme cuando me falas. Matasme se pra min ris, matasme cuando me falas. Meus ollos choran por verte, meu corazón por amarte, meus pés por chegar a ti, meus brazos por abrazarte. Meus pés por chegar a ti, meus brazos por abrazarte. Deseaba de te ver 30 días cada mes, cada semana o seu día e cada día unha vez. Deseaba de te ver 30 días cada mes, cada semana o seu día e cada día unha vez. Tes os olliños azuis, ainda agora reparei. Se reparara máis cedo, non amaba quen amei. Se reparara máis cedo, non amaba quen amei. Ai de min que xa non podo cantar esta cantiguinha. Din que o amor é tan cego que non sabe de malicia. Durante os primeiros anos todo é rosas sen espiñas. Deseaba de te ver 30 días cada mes, cada semana o seu día e cada día unha vez. Deseaba de te ver 30 días cada mes, cada semana o seu día e cada día unha vez. Ai, mulleres que lamen as latas como gatas. Se non te chega este mundo, faite astronauta. Ai, mulleres valentes que ensinan os dentes. Se non te chega este mundo, faite astronauta. Ai, mulleres que se pintan na cal na Costa de Marfil, Rita Ribeiro. Se non te chega este mundo, faite astronauta. Ai, mulleres altas redondas coloradas. Se non te chega este mundo. Chicos, pois aquí estou coa presidenta da Deputación, Carmela Silva, que Carmela foi ben coñecedora da Culturgal dos Bicos e Abrazos, pero nesta ocasión tampouco nos poidemos apertar. A Deputación vai estrear a nosa programación fora de foro en cultur.gal, xa que a Deputación é colaboradora do Culturgal como patrocinadora e, ademais, sempre suma á programación iniciativas artísticas moi destacables, sobre todo, e isto tamén é moi importante, no ámbito da arte contemporánea, verdade, Carmela? Vou coller dúas frases túas que fixeches na presentación da Culturgal para que nos las expliques así máis polo miúdo, xa que te teño aquí. Remarcaches que igualdade e memoria son os eixos de traballo cultural da Deputación e gustaríame que nos afondaras un pouquiño máis niso. Bueno, en primeiro lugar, a igualdade é evidente, non? Porque, por unha banda, as mulleres foron esquecidas, olvidadas e silenciadas, pero sempre houbo mulleres no mundo da cultura e potentísimas,
que agora estamos reivindicando e voltando á vida para que a sociedade no seu conxunto a coñeza, pero para que as nenas e as mozas teñan referentes. Se non hai mulleres visibles na cultura, as nenas non teñen referentes. E hoxe, na actualidade, en Galicia, hai unha grande revolución cultural. E quen a está liderando maioritariamente? Pois as mulleres. Polo tanto, non se pode falar de cultura se non falamos de mulleres e da igualdade. E logo, na memoria evidente, quen mantivo sempre viva a memoria, a mellor memoria, a que non se pode perder, pois foi a cultura, a través do cinema, a través da escrita, a través do teatro, pero tamén coa reivindicación e moitas veces incluso poñendo a vida en perigo as mulleres e os homes que se dedican á cultura, que levantaron a baldeira dos dereitos, da liberdade, da igualdade e da xusticia. Non se pode entender a cultura sin ter unha mirada histórica de recuperación tamén da memoria. O veíamos agora, fai un rato, cando estábamos presentando o proxecto Acorda. Que ocurría no 1936? Pois que a cultura o inundaba todo. Que foi o primeiro que se fixo coa dictadura? Agachar as voces das persoas que se dedicaban á cultura, que foron asasinadas ou obligadas a emigrar. De feito, en México estiveron as mellores mentes de España que tiveron que exiliarse ali. Por lo tanto, a cultura é presente, a cultura é futuro, pero a cultura sempre ten unha mirada crítica cara ao pasado para poder transformar e que non olvidemos. E as mulleres ocupando a metade de todo, porque nós somos a metade da poboación. Ou seja, que en caso de emerxencia, cultura. En caso de emerxencia, cultura, memoria e mulleres. Tamén afirmabas que non ías participar en actos onde non houvese presenza de mulleres. Bueno, non sei se nos permites a confianza, non sei como vas facer, pero bueno, entendo por onde vai a iniciativa e tamén me gustaría que falases un pouco diso. Bueno, a verdade é que eu sempre teño unha contradición moi forte, non? Porque en moitos actos que participo por ser presidenta da Deputación, son a única muller. Se me nego a ir, non hai ninguna muller, porque son a única. E entón teño sempre eso, pero creo que hai que dar un paso cara adiante. Unas miñas intervencións, sempre que hai unha muller sola, digo, quero que vos dedes conta de que son a única muller que está aquí. Pero nada, non se dan por aludidos. A seguinte de novo mesmo. Entón, eu creo que hai que dar un paso adiante. Non me atrevo a decir que non vou a ir se non é paritario, porque entonces sí que non podería ir a ningún sitio. Pero se non hai mulleres nos paneis, nas xornadas, nos debates e nas presentacións, imos a chamar a decir non vamos e vamos a explicar por que non vamos. E vamos a hacer público porque non vamos. Eu xa sei que é un pouco rompedor e que vai haber críticas, pero o mundo non se cambia se non hai mulleres valentes que den pasos cara adiante. E a valentía das mulleres non la dan todas esas outras mulleres como as sufraxistas, verdad? Que hasta estiveron na cárcere por defender que tiñamos que ter dereito ao voto. Así que, como vou facer? Pois seguramente a miña senda se reducirá un pouco, pero estou segura que poderemos cambiar. E creo que hai moitas mulleres sumándose a isto, non sin mulleres. Sí. Pois moitas grazas, Carmela, sempre un placer falar contigo e escoitarte. Nos imos continuar aquí, volveremos te ver na Culturgal durante a fin de semana. Chegados a este punto, a min venme á cabeza unha canción que me fixeron cantar nuns mestre Mateo, que empezaba así: toda a humanidade odia a publicidade. Por que digo isto? Porque aquí tamén hai publicidade, pero, ollo, que publicidade.
Mario Massa dal centro del palco tra poco griderà una frase. Yo bailo porque vosotros existís. Los bailadores ponían su técnica al servicio del mensaje. That is different from one time to another. What is seen. Agent couple, East couple, East couple, East two couple, oyster couple, Easter chopper, Hitch cake, Hitchcock. Dans la nuit du 6 avril 1994. Comment vous voyez qui est l'ennemi? Buenas tardes, vamos a celebrar el juicio a Hamlet. Es un juicio cuya decisión corresponde al Tribunal del Jurado. Usted entra en el cuarto de baño y encuentra a Claudio de alguna manera. Antes de entrar en la habitación, ¿recuerda usted haber visto a Claudio? ¿Cuánta gente vivía en la casa? Usted recuerda esa noche, ¿es así? Sí. ¿Usted se había casado el día anterior? Sí. ¿Cuál era la opinión de Polonio por parte de Hamlet? En Lalín houve un home, contaba a miña aboa, iba cruzando o pueblo con os papeles na mão abanicándose. Co tempo chamaron yo lo comía. Ya más hemos frito un poco de tocino, está el agua a calentar, lo que tarde en calentar esta mañana tardó 5 horas, esperemos acabar antes. Non é touciño, é tofu entrefregado. Isto é contexto introductorio mentre vos apartades aí, pero creo que non vos apartades. A Galicia de 1920 é unha Galicia que se parece a de hoxe físicamente, pero en canto a estruturación, a organización, etc., para nada. O impacto de nós no seu tempo, incluso ata os nosos días, é grandísimo. A xeración nós tiña moi claro que o eixo da personalidade era a lingua. Nesta exposición intentamos alixerar os contidos máis densos, como poden ser os literarios, e mostrar outros contidos que ao mellor non aparecen tan relevantes na revista como pode ser a ciencia, pero que sí son importantes no momento, que pensamos que poden interesar a xente de hoxe en día. Pois dende contidos relacionados co deporte, coa muller, coa historia, coa xeografía. Sen eles, probablemente non chegaríamos a ser o que somos hoxe. En todos os interactivos da exposición empregamos unha tecnoloxía que nos permite, sen necesidade de contacto, poder controlar tanto os botóns como os distintos componentes que existan para poder interactuar de maneira segura. A xeración Nós, a través da revista Nós, tratan de dotar o país dunha personalidade cultural moderna. É a primeira xeración que lle pon unha idea de país cultural e país político encima da mesa. O que empezou sendo algo, ao mellor, un pouco cultural, acabou sendo un movimento. Esta exposición é unha
mostra que intenta que non nos esquezamos de Isa Díaz Pardo. Esta exposición quere conmemorar a un dos personaxes posiblemente máis importantes de Galicia no eido de recuperación da memoria histórica pola que loitou desde moi pequeno. Un home que o dou todo por este país, por Galicia, e que nos dou unhas pautas de comportamento que creo que son moi importantes para poder avanzar e para poder saber como hai que construir este país. Esto es Mirabeo, y en Mirabeo hacemos un montón de cosas. Somos una agencia de vídeo, una productora, una fábrica audiovisual. Llámalo como quieras, pero aquí hacemos contenidos muy guapos. Streaming de contenidos en HD y 4K, diseño de galas, creatividad para eventos, publicidad interactiva, realidad virtual. Si quieres contar tu idea con estilo, Just put your lips together and blow. Mirabeo. Confiamos en las ideas.
Ola, boas. O meu nome é Ricardo Carballo Calero. Acabo de facer os 110 anos e a Real Academia Galega por fin decidiu dedicarme o Día das Letras coincidindo co 30 aniversario da miña morte. Este é o escritorio no que pasei media vida traballando e con esta bella máquina escribín algunhas das miñas obras. Como hai xente neste país que se espanta cando os mortos falamos, voulle deixar o meu sitio a algunhas persoas que saben moito sobre min para que sexan elas as que vos conten a miña historia. Galeguista. Para min o término é filólogo. Único. Honestidade. Compromiso. Independente. Profesor. Galego cabal. Lutador. Independencia. Poeta. Galiza. O galego ou é galego-portugués ou é galego-castelán. Quería verte para dicirche que isto rematou, que non vai seguir, que non imos seguir, que remata aquí. Eu miraba para ti e dicía: o amor da miña vida. Agora miro para ti e penso, xa non te recoñezo. Quen és ti? Quen és ti para pensar que son teu? A quen pertencen as persoas? A quen pertencemos de te? Eu son teu, ti és miña, eu pertenzo, ti pertencesme, pero isto que é, tete, non é un drama que alguén xa non te ama, non é un drama, e de todos os sitios, nin sequera é asunto teu. Amavámonos, tete, amavámonos, que che gustaba de min, que che facía soñar? A quen amamos cando amamos, para un segundo! Tete, vengo aquí. Falanches. Pois ben, eu vou responder seguindo a regra inmutable do teatro. Alguén fala, outro avanza e di, non estou de acordo. Quen és ti? Quen eras? En quen te convertiches? Vímonos xa en algures, coñecémonos. Compartimos algo xuntos, non sei, un bocadillo, unha cervexa, calquera cousa, que máis eu. Tes un non, tes un centro. Se me achego a ti, toco algo. Tranquilo, que non me vou a chegar. Que non te estás tomando? Unha ficción. Como? Ficción, ficción, ficción sae da boca. Ti e máis eu fomos unha ficción. Pero que estás dicindo? Toleaches. De guardar a distancia interpersoal, porque eu xa vos digo que é fatal. Pero seguro que hai algunha xente que está encantada de non ter que achegarse a según que persoas, ou non ter que andar dándose bicos e abrazos, como sei que facemos os da farándula. Aquí isto para as guionistas, moi ben. Ser distante e un pouco toxo vai ter que ser unha constante nas nosas vidas, polo menos durante un tempo. Disto, pero dunha maneira un pouco máis seria e profunda, fala Mónica Mura na súa performance A Nova Armadura. E gustaríame, Mónica, artista italiana pero afincada en Galicia, artista multidisciplinar, feminista, activista, que nos falases un pouco da túa performance A Nova Armadura. Hola, Iria. Sí, la verdad que cuando abrieron las puertas, ¿no?, al primer confinamiento que hicimos, me sentía muy incómoda a la hora de ir a la calle, porque para cuanto intentara
caminar manteniendo la distancia de seguridad que habían mandado, que era de 1,50 m, ¿no?, del uno del otro, estaba muy incómoda. Entonces empecé a darle vuelta a cómo se podía guardar la distancia y sobre todo si el espacio, me preguntaba si el espacio público también estaba preparado para poder permitir ese distanciamiento social, ¿no? Entonces decidí crear una obra para poder salir a la calle y estar en todo momento obligarme y obligar a los demás a mantener la distancia social. Esos metros que además te permiten poderte mover de una manera un poco más cómoda que si fuera en la época anterior, ¿no? Porque lo que hice fue rescatar una meriñaque, una crinolina, y utilizar unos materiales más ligeros, más flexibles y además con un color llamativo, como materiales que llaman la atención, como es la cinta reflejante, ¿no? Para también dar ese mensaje de supuesto peligro, porque para mí una de las cosas más difíciles de entender en general es que cada uno de nosotros potencialmente podríamos transmitir, sin saberlo, ¿no?, de la enfermedad, el virus. Sí. Entón, a seguridade un pouco en detrimento da comunicación non verbal, dese recoñecernos nos xestos das caras, non? Ti crees que isto vai acabar para quedar para sempre? Que nos vai custar recoñecernos cara a cara ou vernos cara a cara cas persoas? Seguramente es muy complicado ahora con el tema de la mascarilla, que otra cuestión que trata a través de otra obra que además estrenamos aquí en el Kulturgal, que son las nuevas identidades de las personas, que ya tienes dificultad a reconocer las personas que conoces por la calle. A mí me pasó, creo, a todos nos pasa, pero otra cosa muy curiosa también de esas identidades que solo vemos por la primera vez con la mascarilla y que nunca quizás volveremos a ver sin la mitad de la cara tapada, y eso hace que nosotros mismos, no sé si a vosotros pasa, pero bueno, que yo creo que a todos nos pasa, que vamos reconstruyendo la parte de abajo de alguna manera pensando que esa persona tiene una cara cuando en realidad quizás después se te pasa que realmente la ves sin la mascarilla, es completamente diferente. Es sorpréndete. Entonces estas nuevas identidades que nacen, a mí por ejemplo me cuesta muchísimo renunciar a que se me vea con los labios rojos pintados, que se quedan ocultos. Entonces hasta antes de que pudiéramos salir a la calle, cuando aún se estaban fabricando las mascarillas en casa, lo que hice fue crearme una mascarilla, coser una mascarilla y pintar, bueno, estampar realmente mis labios en la mascarilla, y con eso se creó también la obra de Nueva Identidad, para poderme reconocer aunque llevara la mascarilla puesta, y también como símbolo de resistencia feminista, ¿no? Que lo que hace es recordar, porque es un dato un poco curioso que no sé si la gente conoce, que normalmente cuando hay una crisis lo que es la venta de los pintalabios aumenta en vez de... Y en este caso pasó lo mismo, que uno podría pensar, ¿para qué? Si la mayoría de las personas tienen la cara tapada, ¿para qué van a conseguir comprando el pintalabios? Y yo creo que es claramente asociado a una resistencia de lucha y a lo que eso significa el pintalabio. Y por eso que para mí forma parte de un discurso que también heredo, por ejemplo, de mi abuela, que siempre andaba con los labios pintados de rojo, siempre, siempre. Sí, estábamos vendo agora algunhas das túas pezas que temos tamén neste espazo foro, porque ademais de performance tamén faz outro tipo de propostas artísticas. Comentabas antes a da máscara, non sei se podes comentarnos algunha máis das que temos hoxe aquí neste espazo. Bueno, puedo comentar un pouco lo que fue la selección de las obras. Lo que hicimos fue seleccionar piezas que tuviesen el autorretrato y estas identidades, y las identidades que se mueven, que el estudio que voy a hacer a través de la autorrepresentación. Hemos hablado de esta pieza, que además está la identidad versus la nueva identidad, y con el certificado de la tela en la que está impresa, que en este caso es un tejido FFP
FTP2, que son tantos códigos, pero bueno, una tela sanitaria pensada para poder crear mascarillas. Y después lo que utilizo normalmente de base es la fotografía en formato de fotomatón, ¿no? En formato de fotomatón, porque es la fotografía que también utilizamos en la documentación y que está relacionada con lo que es también la catalogación del hombre, ¿no? Y el control social. Entonces, después tenemos otras obras con las que estuve trabajando en distintos tipos de identidades con el autorretrato. Tenemos después a Caza, que lo que hace es pensar un poco en lo que es el juego del mundo del arte, lo que es el mercado del mundo del arte. Las pegatinas representan las pegatinas de la venta y cómo eso influye a la hora de, cómo influye al propio artista a la hora de crear, si influye o no, ese tipo de dialéctica. Después tenemos otra obra que es la obra de Poder Ver, que lo que trabaja es el tema del arte digital, y esta obra es muy interesante porque además de, en este caso, estar representado algo digital en una tela, en un tejido de voile, tiene los píxeles y hablas de lo que es la muerte del píxel y la resurrección en una lucha de poder en este caso también con la visibilidad que representa la nueva identidad digital para las personas, ¿no? Y en este caso, ¿cómo intentamos tener esa visibilidad dentro de la red, y cómo muchas veces eso no depende de nosotros, sino que depende de los algoritmos, que influyen mucho más de lo que nosotros intentamos dirigir, ¿no? con la visibilidad que queremos dar, a veces no corresponde. Y después tenemos ahí también una obra que se intitula Antes y Después, en lo que es una obra anterior. Estas son obras, bueno, una del 2020 actual, las otras del 2018 y la última también del 2018, y esta ya es una obra anterior de 2015, en lo que utilizo el autorretrato antes de que existieran las apps como la FaceApp, ¿no? Que había salido en 2017, en lo que hago es anticiparme a esa acción de envejecerse y verse proyectados en el tiempo, y para volver a restablecer el orden natural de la vida. Y esto lo que habla es también del tema de cómo siempre se estaba intentando, sobre todo utilizando Photoshop y otro tipo de herramientas, rejuvenecer, sobre todo a las mujeres. Lo que hace esto en realidad es aceptar y hablar de cada arruga de las personas como un gesto de sabiduría, ¿no? Entonces, ser orgulloso de eso. Eu vouche deixar, Mónica, que te prepares para a tua performance agora, porque a temos que ver agora aquí no espazo foro. Moitas grazas por esta conversa, vémoste agora en directo. Mentras, gustaríame que nos quedemos un minutiño co creador desta obra que vedes detrás de min, Xosé Luis Otero, para que nos fale un momentiño dela. Deixo que te prepares, Mónica. Xosé Luis. Que tal? Nada, pois se nos comentas un pouco a obra que temos aquí, a sorte de que está neste espazo foro que nos está acompañando e que fai que este espazo sexa un pouco máis artístico, e tamén que che está parecendo esta Culturgal un pouco enmascarada. Pois a Culturgal me parece realmente un acto de valentía, non? Unha cuestión de honra, non? Realmente. Porque a dificultade das cousas realmente está en facelas cando existen dificultades e problemas, non? Entón, o feito de poder subsistir, de estar non sei que na situación na que sexa, é un acto de valentía, non? Realmente creo que somos un pobo valente, non? O estar aquí, non? Entón, en primer lugar, isto non é un queda ben, é certo, non é felicitar a todos os que fan posible isto, non? Porque realmente aos artistas, aos organizadores, absolutamente a vos, a todos, a todo o mundo, ben. Falando da peza, bueno, non son tan narrativo, vou explicar realmente como foi. Eu estou traballando dende as últimas exposicións de últimos do ano pasado,
nun proxecto de reconstrucción que ten que ver ca reconstrucción social, reconstrucción da natureza e todo eso. Entón, agora mesmo eu estaba traballando con pezas sistemáticamente extraídas, digamos, do monte, non? Do monte e incluso de desperdicios do home, que sempre ten un significado e eu quero lle dar outro, non? Ou tiña unha utilidade e eu lle dou outro, non? Entón, nese sentido, e durante o confinamento, pois estou traballando neso, bueno, durante o estado de alarma, confinamento, etc. Entón, de repente, a directora do Espazo Arte daqui, Elena Vanguese, se puxo en contacto comigo porque estaba interesada tal. Entonces, que se tuvese algunha relación co confinamento, dixenlle, bueno, además de que non sempre estamos confinados, por suposto, é facilísimo. Entón, eu pensei en algo que me ocurriu, non, realmente, moi brevemente, non, para non liarme. En marzo, antes lóxicamente, antes de arder Notre Dame en París, eu estaba en París con unha amiga miña que é a encargada da decoración floral de Notre Dame, non? Entón, estábamos no espazo das galerías, das quimeras, perdón. Entón, estábamos falando de todo eso. Entón, eu dicíalle que realmente era asombroso e impactante ver as imaxes das quimeras dende arriba, pero máis desde abaixo se poderamos ter a visión case de zoom, non? De poder miralas e dicir realmente como nos trataban de amedrentar a poboación, bueno, sobre todo na Edade Media, posteriormente, aunque as quimeras son do século XIX, non? Pero como nos trataban de amedrentar con esa serie de cousas. As quimeras e as gárgolas, o que pasa que as gárgolas tiñan unha funcionalidade que era botar auga fora máis lonxe das para que non queira polas paredes, mentras que as quimeras realmente eran unha función máis decorativa, non? Pero tamén ca mesma funcionalidade, non? A utilización moitas veces do poder e da religión para cá a sociedade, non? Ben, eso quedou aí. Pero cando eu estuve confinado metido nunha urbanización nova onde ninguén me conocía, resulta que eu tiña, por o meu traballo, por outro traballo que teño, tiña que chegar todos os días ali. Entón, tiña a todo o seu vecindario, dende arriba, mirándome como aves de rapiña, mirando para baixo, e eu volvía para arriba asustado, non? Porque incluso te miraban agresivamente mal, non? Ese control. Entón, eu de repente dixen, coño, exactamente igual, exactamente a mesma visión que tiña das quimeras e das gárgolas en París, bueno, ou aquí no románico, non? Entón, eu me quedei con esa imaxe e dixen, bueno, pois vou darlle a mesma propia idea co material que teño, dixen, Elena, co material que estou utilizando nas miñas propostas de traballo agora mesmo, no meu discurso narrativo, vou utilizar ese mesmo material para facer aquela idea, non? De un pouco Notre Dame Castal. Por eso hai o mesmo número de quimeras e o mesmo número de gárgolas que hai ali. E, bueno, basicamente eso, non? O que pasa é que, bueno, eu pensei, estaban pensados nunha visión que eu había entendido que era máis alta. Máis para arriba, claro. Pero, bueno, chégase ben. Como eu tampouco mido 2 metros, non pasa nada, vexo bastante ben. Nada máis, bueno. Perfecto. Pois moitas grazas pola explicación e por cedernos a obra. A vos. E vos que estades aí, non marchedes moi lonxe, porque dentro de nada isto vai ser unha performance. Pero antes, uns anuncios, iso sí, culturais. Atendede nais e pais, porque hai moitas cousas interesantes para a cativada. Soy libre. La bruja y sus poderes han desaparecido. Da igual. ¡Qué bien! Ahora vuelvo a ser yo.
benvidas, benvidos á exposición de Nos Amos. Eu son Xan, vou vos contar un poquinho a exposición. Vale, temos non moito tempo, temos 45 minutos, entón seguramente o máis moderno, o que levou as cousas ao punto máis experimental, pois seguramente fora a risa. Participan moitísimas, vale? Estes que teño aquí, estes 5 que vedes aquí, son, digamos, un pouco os protagonistas, que cumplen como que están en todas esas leas das que acabo. Pero nos, ves na revista, de que publica cada un pouco o que quere, que falamos ao principio. Es muller, ven estudar á universidade. Poderás facer cousiñas de mulleres, como xa fixeron nos seus días mulleres bonitas como Marie Curie, Hola. Ángela Ruiz, Olimpia Valencia Hola. ou Tabita Badit. Que estás a facer, Marie Curie? Zarangalladas. Descubrindo elementos radioactivos como radio de polonio para dar paso á física atómica nuclear. Falando de radioactividade, estás radiante. Grazas. Oh, Ángela Ruiz, con que estás enredando hoxe? Unha babecada, deseñando un prototipo de enciclopedia mecánica que renove os métodos pedagóxicos. Falando de deseño, un colar precioso. Sí. Que estás facendo, Olimpia Valencia? Chambonadas, sendo a primeira muller licenciada en medicina e con premio extraordinario. Falando de medicina, o fillo para cando? Pronto. Oh, Tabita Babit, que estás? Nada serio. Creando un sistema de roda giratoria e dentes postizos. ¡Voutes esnaquizar, miñoca! Hoxe imos facer unha lancha coa cuncha dunha sepia. Tedes que ter a man unha navalla. Lembra de usala sempre baixo a supervisión dunha persoa adulta. E o seguinte material. Tomade nota. Unha cuncha de sepia. Un pauciño de 15 centímetros de longo e 1 centímetro de grosor. Un plástico duns 12 centímetros de alto e uns 8 centímetros de ancho. Ou unha folla de castiñeiro. Tamén valen doutras árbores con follas semellantes. Comezamos! Collemos o noso pau e aguzámolo nunha das puntas coa navalla. De seguido espetámolo polo outro lado no centro da cuncha, sempre pola parte que ten a membrana para arriba. Chantamos o pau de xeito vertical e sen abanealo para os lados, xa que podería quedar frouxo e caer o mastro. Despois, dependendo do material que teñamos, podemos facerlle a vela de plástico ou coa folla de castiñeiro. Para iso, furamos a vela de plástico a uns 2 centímetros dun dos lados máis estreitos. Despois, espetámola no mastro e logo volvémola a furar a outros 2 centímetros pola parte oposta e chantámoslo ali. Así queda xa feita a vela. Estas medidas da vela varían segundo o tamaño da sepia, obviamente. De non termos plástico a man, ou se preferimos, procuramos unha folla grande de castiñeiro, magnolio ou unha árbore semellante. Este último recurso era moi empregado cando se facía na casa e xa coa cuncha lista, despois de ter papada a sepia ou de recollela na praia. E listo! Xa podemos botar a nadar a lancha. Se o fixestes ben, navegará como un prato.
traballada de hoxe é un rinrán de noz. Que ferramentas imos precisar? Unha navalla, unha lima redonda e un arame con mango para traballar mellor e con menos esforzo. Lembrade que cando usedes as ferramentas debedes facelo baixo a supervisión dunha persoa adulta. E estes son os materiais que imos usar. 2 noces, que sexan o máis bonitas, grandes e iguais que poidades atopar. Moito melloras do país, que non fenden facilmente. Un pau dunha estela de madeira duns 8 centímetros, e que non teña corazón porque rompe con gran facilidade. É aconsellable o pau de salgueiro, sanguiño ou abeleira, porque son doados de traballar coa navalla. Un pau pequeniño duns 3 centímetros e un cordel duns 60 centímetros, fino e resistente. É moi axeitado o de coser as redes. A partir dunha esteliña duns 3 centímetros de diámetro, fendémola longitudinalmente en 4 partes, e dunha delas sacamos un pauciño de 8 centímetros de longo e redondeámola o mellor que poidamos coa navalla. Deste xeito xa temos preparado o eixe do rinrán. Podemos aproveitar agora tamén para modelar o pauciño pequeno de 3 centímetros e facémoslle un rebaixe no centro. Collemos unha das noces e na parte central da barriga facémoslle un burato tradeando coa punta da navalla ata que lle entre o pau moi axustado. Introducimoslle o pau no centro, de xeito que quede ben equilibrado o conxunto. Collemos a outra noz e facémoslle un burato en cada parte da barriga, sempre moi ben centrados, e que entre o pau ben folgado para que xire libremente. Logo facémoslle un buratiño centrado e xusto por riba do rebordo da barriga. Despois baleiramos a noz cun arame, introducíndollo polo burato e escarbellando ata que non lle quede nada de carne dentro. Realizado isto, na noz dos 3 buratos, e para simplificar o proceso de montaxe, metemos a punta do fío polo burato pequeno e sacámolo polo grande, situado na mesma metade, a de arriba. Botamos man agora da noz empatada co eixe, e no rebaixe que fixemos antes, anoamos a punta do fío. Para facer o nó, collemos o fío por riba do rebaixe, dámoslle unha volta por baixo e a seguir facemos unha revolta e tensamos, quedando un fío para un lado e outra punta para outro. Anoamos fortemente, cortamos e xa queda seguro. Este nó chámase ballestrinque. Agora anoamos o outro extremo do fío no pauciño de 3 centímetros, xusto no rebaixe que lle fixéramos ao principio, para que non escape. Só nos queda montar todo o conxunto. Para iso tiramos polo fío atado e metemos o eixe polos 2 buratos da noz. Tiramos polo fío e xa está montado. Collemos a noz dos 3 buratos e dámoslle voltas á noz fixada no eixe, até que chegue o pauciño ao burato pequeno. Segundo temos así agarrado por esa noz, tiramos polo agarradoiro e deixámolo envolver acompañando co movimento da man. Pola lei da forza centrífuga podemos volver a tirar e enrolarase de novo, rozando contra a outra noz do eixe e producindo un son característico. E a xogar co voso rinrán. A idea para escribir Vampira de Biblioteca xorde cando souben que na Biblioteca Joanina da Universidade de Coimbra habita a colonia de morcegos máis descoñecida e probablemente máis importantes do mundo. E digo máis importante porque eses morcegos teñen unha función decisiva, que é a de proteger os libros que hai ali dentro. E protexelos de que? Dos diferentes ataques dos insectos bibliófagos que se alimentan deles. Pareceu un equilibrio de forzas. Os morcegos comen os insectos para que os insectos non devoren os libros. Hola! Rapaces, tomade nota. Reivindico
coa palabra a nivel mundial. Aí é nada. E por iso mesmo lle dediquei un vídeo inteiro a este tema. Había ilusión compartir estas cousas con vos. Un mico a sabar, non é? O Foro da Culturgal 2020 enchoupase de arte contemporánea. Da performance de Mónica Mura imos pasar á presentación de Contemporánea, unha asociación de galerías entre as que atopamos a Luisa Pita, a María Marimón, a Galería Metro, Nordés, Moret, PM8, 30 ou Vilaseco. Queren falar de asociacionismo fronte á crise perpetua, resaltan. Tamén van participar no Foro da Culturgal Apóstrofe e a colectiva, a Asociación Profesional de Artistas de Galicia. E para pechar este bloque tan artístico e contemporáneo, a performance de María Roja, Cancela Calafrío, unha performance enmarcada dentro do programa Mulleres en Acción, Violencia Cero, da Deputación de Pontevedra, da que estou segura, porque eu xa vin de que non ides poder apartar a vista. E despois imos comer por aquelo tamén da cultura gastronómica, que tamén é importante, pero volveremos ás 4 con Galego e máis.
Asociación Profesional de Galerías de Arte Contemporánea de Galicia. Pedíannos que escollésemos un título para esta presentación. O título é Asociacionismo fronte á crise, entre paréntesis, perpetua. Penso que é bastante explícito, xa, pero, pois nunca está de máis comentar que o sector cultural en xeral, pero en particular o da arte contemporánea e das galerías, máis concretamente aínda, pois estamos habitualmente sempre inmersos nunha situación a moitos niveles de precariedade ou non a ideal, que, a unión, como todos sabemos, axuda a facer forza e o asociacionismo en calquera momento, pero aínda máis, penso eu, nesta crise engadida que temos coa pandemia, pois ten máis sentido aínda, non? Se cabe. Fai como cousa de ano e medio, un pouco máis, comezou a fraguarse esta idea fronte á necesidade que víamos de artellar esta asociación, como tal, como colectivo, comezar a facer unha serie de actividades, de comunicación, de accións, e, comezamos as galerías de Santiago, que logo lle comentamos o resto de galerías de Galicia. Logo meu colega Javier continuará e presentará, falará un pouco máis das galerías tamén.
E, bueno, pois, sobre todo, pois, esta necesidade de facer accións de forma conxunta e de colaborar, pois, que xa comenzamos, por exemplo, nesta temporada actual expositiva, pois, facendo un comezo de tempada conxunto que lle chamamos aberto e que queremos que teña continuación, por suposto, no tempo e se vai ampliando con máis actividades. Tamén recentemente no Festival Intersección da Coruña colaboramos tamén cunha sección propia no que fixemos unha presentación de obras de formato audiovisual. Estas, bueno, como se enfoca o festival, a medio camiño entre o cinema experimental e a arte contemporánea, e ao mesmo tempo tamén otorgamos un premio na sección Galicia, que, bueno, consiste na mostra desa peza audiovisual nalgúna das galerías que integramos a asociación. E, bueno, esta colaboración elevamos máis alá tamén, aparte de, evidentemente, colaborar entre as galerías, pois tamén con outros axentes do sector artístico, como, bueno, pois eso, xa mencionei, festivales ou comisarios, críticos. E, bueno, as funcións principais, queríamos seguir un pouco así o esquema a partir da nosa web, porque, bueno, están un pouco resumidas aí, tamén para presentala, a ver se aparece, bueno, en Contemporánea, a asociación. A ver se aparece ahora, continuamos. Bueno, mentras vou comezando, sí, aquí, bueno. Pois temos a de unir, bueno, aquí o vexo moi pequeno, pero máis ou menos o que recorde, pois unirnos ante todo eso como colectivo profesional, ter unha voz propia, neste caso, pois, bueno, con esta asociación, sen ánimo de lucro, que levamos a cabo todo este tipo de accións. Entre outras cousas, queremos tamén reivindicarnos como axentes culturais que facemos, bueno, pensamos unha labor fundamental dentro do sector da arte contemporánea. Como colectivo somos poucos, porque sempre somos poucas galerías, actualmente somos 8, pero realmente somos moitos, porque, bueno, representamos, creo que máis de 100 ou en torno a 100 artistas, entre todas, colaboramos con outros máis, como decía, con outros axentes artísticos, culturais, e outros personaxes, outras persoas de forma indirecta. Actuamos tamén, pois, como isto nos sirve para actuar como interlocutores dunha forma máis lóxica coa administración, por exemplo, que queremos agradecer o apoio, en este caso, a colaboración da Xunta de Galicia, ca asociación, e, bueno, defender as nosas prácticas, promocionar e darlle máis visibilidade á arte contemporánea, en resumen, non? Voulle dar a palabra, como é moi pouco tempo, agora ao meu colega Javier Blanco, que é o director da Galería Metro e tesorero da asociación, que vai a, bueno, continuar presentando un pouco as galerías e o que se nos quedase así o que nos dé tempo, continuamos. Moi ben. Nada, bueno, presento a Chus, que é director da Galería Nordés e presidente da asociación. Bueno, en línea co que comentaba Chus, de alguna maneira, o que o tecido da arte contemporánea en Galicia, en gran medida, pois móvese a través das galerías de arte. Estamos repartidos en todo o territorio, levamos a cabo, pois, un número importante de exposicións ao longo de todo o ano, abertas ao público de forma gratuita, informamos, facemos visitas guiadas, etcétera, e facemos unha actividade cultural que se pode decir que é sin ánimo de lucro
en certa medida. Pero non hai que esquecerse de que somos empresas, pequenas empresas, e a nosa capacidade de subsistencia está vencellada ao negocio que fagamos. Se non hai negocio, temos que pechar, igual que pecharon moitas galerías ao longo dos anos posteriores á crise do 2008. E entón, fomos conscientes no seu momento de que a nosa traballar, tirar polo carro de forma individual, se nos facía máis costa arriba. E penso que é unha gran noticia que en Galicia haya unha asociación que reúne as galerías máis importantes ou máis destacadas a nivel de Galicia e que proxectan o seu traballo non solamente en Galicia, nas exposicións que se fan no territorio, sino fora, asistindo a feiras no exterior. E todo isto, de unha maneira que consideramos que había que poñelo en valor e o feito de estar asociadas galerías profesionais que representan a un bon número de artistas importantes e que estamos axudando a promocionar, a dar a coñecer e a facer máis trascendente o traballo dos artistas e o noso mesmo, é unha boa noticia que se formara e que estemos 8 galerías traballando durante un ano e pico, que creo que conseguimos cousas a nivel de nós mesmos, de artellar cousas en conxunto, de falar, cousa que antes, facíamos, afortunadamente nos levamos todos moi ben a nivel personal, eso axuda, pero sí que nos permite tamén artellar canais de traballo que, por lo menos, vai a contribuir, sin duda, a dar máis visibilidade ao noso traballo e a todos aqueles artistas que representamos. En contemporáneo, como dicía Chus, iniciamos a 4 Galería de Santiago, Galería Nordés, Luisa Pita, 30 e Metro, e abrímola ás demais galerías de Galicia. Buscamos que sexa un perfil de galería que teña unha programación exclusivamente de arte contemporáneo e, agora mesmo, a parte das 4 galerías de Santiago, está a Galería Vilaseco da Coruña, Marisa Marimón de Ourense, e PM8 de Vigo. E este ano incorporouse a Galería Moretart de Coruña. O que nos queda por diante, é moito traballo, temos moitos plans. É certo que o feito de estar asociados nos permitiu ter unha máis forza a nivel de interlocución cas institucións. Conseguimos cousas que nos axudan a levar a cabo as nosas programacións. Entonces, todo o que sea que podamos facer a nivel de asociacionismo sempre vai a repercutir moi positivamente no que máis nos interesa, que é na carreira de nosos artistas e no negocio que podamos facer, tanto para nós como para os artistas, que é o que nos vai posibilitar que sigamos activos ao longo do tempo, non? Non sei se nos queda moito tempo, pero, non nos queda tempo. Pois nada máis, moitas grazas e simplemente convidarvos a coñecer e visitar as galerías. Gracias. Gracias. Ola, bo día. Aquí estamos unha edición máis. Para nós como Apóstrofe é a nosa terceira edición. Desde que comenzamos a nosa andaina alá polo ano 2013, no mes de decembro, a nosa evolución foi constante na consecución dos nosos obxectivos. Neste momento, a verdad que non foi nin está sendo doado,
pero o noso empeño pola visibilización dos artistas e dos seus traballos realmente é o que nos mantén en pé, porque en nos xenera ilusión para proseguir este percorrido que comenzamos hai anos. Queremos a cultura sempre con nós. Presentámonos como Apóstrofe. Apóstrofe é unha asociación sen ánimo de lucro. É unha plataforma de visibilización e apoio ás artes en calquera das súas disciplinas. Xestionamos e organizamos todo tipo de exposicións e manifestacións culturais. Damos cabida a todos. Elaboramos unha programación que permita chegarse a todos os públicos, fomentando para que as novas xeracións teñan inquietudes neste ámbito. Impulsamos colaboracións con centros educativos e queremos tamén compartir cas administracións públicas e privadas os nosos eventos. Apóstrofe empezou fai 7 anos. Estuvemos 5 anos nun local, no centro comercial da Praza Elítica. Empezamos cunha sala no 2013, como dixo Sara, que se chamaba Apóstrofe Sala de Arte. Ao mesmo tempo, estuvemos xestionando outros locais para distintas actividades, entre elas Mercaarte, que era unha sala grande para eventos puntuais, onde celebramos feiras de arte, fixemos cursos, obradoiro para os cativos, porque o centro comercial é un centro que recibe gran cantidade de nenos. Aí fixemos tamén a primeira celebración de plástica, que logo os falará Sara sobre elo. Estuvemos xestionando tamén un pequeno espazo que chamábamos Espazo Cero para facer instalacións artísticas e outro que se chamaba L21 para adicado á fotografía. As cousas foron mudando, o centro comercial tamén tuvo os seus cambios. Fai 2 anos, en febreiro de 19, pois mudámonos a outro local, unha nova ubicación, e entón quixemos tamén cambiar de nome a sala principal e lle chamamos apóstrofe.arte. En este momento estamos xestionando 2 espazos no propio centro, que un é apóstrofe.arte e outro é o espazo anexo. Apóstrofe.arte é unha sala de exposicións con gran visibilidade que ten unha gran cristaleira, o cal permite ver prácticamente toda a exposición desde os pasillos do centro comercial. Isto axudou nestes tempos para que, aínda que estuvera pechada a persiana, pois a xente poidera visualizar a exposición que estuvo hasta agora. As luces están prendidas de 11 da mañán a 11 da noite, e isto facilita esa visibilización. Son 100 metros cuadrados de local, con unha altura tamén interesante que facilita para fazer exposicións nas paredes, como de escultura, incluso instalacións colgadas do teito, que ten un teito industrial que lle concede un carácter museístico á sala. Espazo Cero é un espazo moito máis reducido, pero é un espazo moi intimista. O propio espazo xoga ca obra, e fanse unhas exposicións un pouco máis instalativas nel. Actualmente, no Espazo Cero, hai unha mostra fotográfica de Susana Álvarez que se chama Humanos. Apóstrofe é unha sala
E como asociación queremos ofrecer a todo aquel que quera utilizala para facer presentacións culturais. Xa fixemos moitas presentacións de libros, temos un grupo de artistas de fotografía que fan eventos de forma regular para presentar as súas obras, facemos concertos, faladoiros, está aberto a todo o público que queira utilizalo. Polas nosas instalacións xa pasaron algún milleiro de artistas. Eso congratúlanos porque pensamos que na cidade de Vigo estamos facendo un movimento de artistas que non teñen moito onde celebrar e onde expoñer. Queremos con isto crear un espazo de encontro na cultura na nosa cidade que pensamos que lle fai moita falta e que nestes tempos non queremos parar, queremos continuar un pouco adiante coa programación. Na nosa evolución desenvolvemos varios proxectos. Tamén colaboramos con algún proxecto, como por exemplo en Tierra de Hombres, que axudamos nas exposicións benéficas que organizan. E tamén coa colección andante. Despois, en proxectos que participamos, eu personalmente participei na quinta e sexta edición de Mulleres Mirando Mulleres como comisaria presentando as artistas Ruth Lodeiro e Rebeca Lar. E máis a nivel internacional participamos na terceira Bienal de Gaia en Portugal co Polo Vigo. Tamén estivemos na 46 e 47 edición no Festival Intercéltico de Lorient nos anos 2017 e 2018. E, por último, na Gotland Art Week 2019 en Suecia. Pero, quizás, o proxecto máis ambicioso para nós foi a creación do Certame Internacional de Arte Plástica. Pois pensamos que sería maravilloso que artistas de calquer país puideran dar a coñecer a súa obra, o seu traballo na nosa terra. Todos estes artistas son seleccionados por un xurado que nos eleximos, un xurado riguroso e independiente. Este xurado está formado por Elena Vangueses, Paula Cabaleiro, Xosé Carlos Bernárdez, Xulio Lago e Tomás Apostolou. Xa fixemos 3 edicións. A edición do 2020 non puido ser por razóns obvias, non houve maneira. A primeira edición fixémola en Apóstrofe, dentro do Centro Comercial Plaza Elíptica, nun local grande que nos cederon. A segunda edición foi na Sala X da Facultade de Belas Artes de Pontevedra e a terceira no Museo do Mar de Galicia en Vigo. A verdad que a razón de cambiar de localización pois é porque o certame medra tanto en número de propostas como en calidade. Nas dúas últimas edicións contamos coa colaboración da Deputación de Pontevedra para a impresión do catálogo. Tamén contamos coa colaboración de Alexandra Rodríguez Rey, que foi a que fixo a maquetación dese catálogo. Estamos xa a traballar na cuarta edición para que os mesmos colaboradores volvan a estar aí, que Alexandra poida maquetar outra vez o catálogo, a Deputación de Pontevedra poda facer a impresión do mesmo, que o Museo do Mar de Galicia en Vigo acolla a exposición e o xurado siga estando aí, que estou segura de que sí. En marzo o 6 de marzo de 2020 deste ano inaugurouse Baleirando o Edén,
unha exposición da artista viguesa Ruth Lodeiro, pero unha semana máis tarde da inauguración, pois decretouse o confinamento. Isto realmente, bueno, removeu todo e obligounos pois a pechar a exposición e así mesmo a prorrogala durante varios meses. Realmente este foi o principio de moitos cambios que tuvemos que facer, que nos vemos obligados. Apóstrofe.arte ten unhas características moi especiais e nos estamos tentando aproveitarnos desas características. Como dixo Álvaro, dúas paredes son cristaleiras ademais moi amplas, con moitísima visibilidade. Entón, isto dá a opción de que, inda que a sala, o espazo este pechado, poidase desde os corredores do centro comercial, poidase visibilizar o que ali este exposto, porque as luces, a iluminación está prendida desde as 11 da mañá ás 11 da noite, de luns a domingo. Entón, isto sí que nos facilita. Outro cambio que tivemos que facer foi o horario de apertura. Como a xente neste momento realmente pois non se está movendo, non nos estamos movendo, ou por peche perimetral ou porque, bueno, por todo o que estamos a vivir, pois o que para acceder a dentro do espazo pódese facer os mércores de 6:30 a 9 da noite. Ou senón, podese facer con cita previa. Tamén o artista que está expoñendo, se desexa abrir outro día ou noutro horario, sí que tamén pode facelo. Como dixen, este foi un dos cambios máis drásticos que tuvemos que facer, porque senón non había maneira de dar opcións para visitar as exposicións. Tamén o que estamos tratando é de estar máis presente nas redes sociales, facer máis visible a nosa páxina web e ao non poder facer nin inauguracións, nin eventos, nin presentacións de nada, estamos traballando para poder facelo como estamos facendo hoxe en streaming, para que poder chegar a xente, xa que a xente non pode sair, non pode moverse. É verdade que a pandemia frenou todo. Aí quedamos con Ruth un pouco estancados, prolongando a súa exposición, que rematou cunha performance estupenda. Bueno, é unha nova forma de relación social, económica e sanitaria ao que nos vemos abocados. Pero nós non estamos dispostos a pararnos, aínda que sea a modiño, queremos continuar. Ben é certo que a programación que tiñamos cos artistas, moitos deles, pois, en principio están aí en stand-by, cancelando, porque a situación impide sacarlle proveito a todo o traballo que supón facer unha exposición. De feito, agora remata hoxe Alberto Ardiz a súa exposición, inaugurou o día despois, cando hubo o decreto de que só podían entrar 10 persoas na sala. Estamos traballando día a día, non sabemos a que nos ven, pero, bueno, cumprindo protocolos, houve que cancelar incluso a presenza das institucións, un pouco porque te pillaba un pouco así de pronto e tampouco queres meter a pata facendo mal as cousas, non? É o noso terceiro ano en Culturgal. Este tamén o consideramos moi importante. Como estamos aquí en streaming presentando os proxectos, estamos encantados ca obra de Mónica e de Xosé Luís aquí rodeados desta pequena mostra de arte este ano. Para nós, repetimos, porque resultanos unha experiencia moi gratificante, moi positiva.
con unha boa organización, o contacto co público que pasaba polos stands, e algo moi importante é as relacións dos propios artistas de todos os stands, que incluso de aquí saíron proxectos conxuntos de relacións para hacer cousas en común. Cultural sempre suma, entón aquí estamos. Queremos darvos as gracias cun vídeo que é a inauguración de Plástica 19 no Museo do Mar. Con isto, daros as gracias por estar aquí, os que nos estades vendo desde as casas. Moitas grazas. El vídeo. Si non se pode ver, non pasa nada. Grazas. Bos días a todas e a todos. Hola, bos días. Ui, isto está altísimo, Javi. Resbala un pouco, non? Xa está. Se nos escoita, verdade? Sí. Comezamos, non? Bueno, como non temos moito tempo, hoy serei que comezo a falar. Son Iria Vázquez, presidenta da colectiva e artista. A colectiva é unha asociación profesional de artistas de Galicia que establece e dá forma xurídica unha plataforma de defensa dos dereitos e intereses das artistas e dos artistas residentes en Galicia ante calqueira institución pública ou privada, co cal temos un carácter eminentemente sindical de interlocución con institucións públicas, concellos que abarcan todas as institucións nas que podemos estar pensando, non? E tamén con empresas e fundacións. Os nosos obxectivos son, por suposto, a promoción da arte contemporánea, establecer vínculos e proxectos con outras asociacións e colectivos, non solamente de carácter cultural ou artístico, senón de outros ámbitos. Parecenos moi importante hibridar e aunar forzas. E logo tamén, por suposto, defender os dereitos económicos, os intereses sociais e profesionais das artistas. Nacimos hace 4 anos, aproximadamente en 2016. Estes 4 anos hemos realizado moitas actividades con moito esforzo, porque, sabedes que é un traballo voluntario, pero cada vez agardamos ir collendo máis e máis recursos para poder facer máis cousas e abarcar máis. Somos en torno a 100 e pico socios, agardamos ter todavía máis representatividade porque en Galicia somos moitas profesionais as que estamos traballando dentro do sector artístico e cultural. Facemos, dentro das nosas actividades, dende logo as presentacións e o traballo de transmisión do valor da arte, daquelas taras, en certa maneira, que hai en moitas das convocatorias públicas que se realizan desde concellos, institucións, por descoñecemento, non por outro, a maior parte das veces. É moi importante a labor pedagóxica e de transmisión das nosas necesidades e desas cousas que hai que mellorar para adaptar esas convocatorias as características, as características particulares da nosa profesión e actividade que é moi descoñecida e que, como non temos agora mesmo marco legal e legislativo que regule realmente os nosos dereitos, pois eso é un problema que se está vendo co COVID, que ha todavía incrementado máis esa precariedade. Por iso é moi importante o Estatuto do Artista e por iso levamos facendo campañas da relevancia do Estatuto do Artista. Hemos participado neste verán a través dunha iniciativa maravillosa de AGPI, a Asociación de Ilustradores de Galiza, que hemos axudado a difundir a todas as asociacións estatais. Hemos lanzado xuntas unha campaña de que é o Estatuto do Artista e que se solicita nese estatuto a nivel fiscal, a nivel de propiedade intelectual, a todos esos niveis que están todavía non regularizados. Va a haber
vamos a organizar dende a Unión de Artistas de Arte Contemporánea, que é a asociación de asociacións de artistas a nivel estatal da que formamos parte, este luns 30 de novembro, unha xornada sobre o Estatuto da Artista de aforo limitado a través de canales de YouTube. Podedes ver a información na web de a Unión AC, a Unión de Artistas Visuais de Arte Contemporáneo. Será moi interesante a nivel informativo porque aí se exporán propostas específicas que se están solicitando nese estatuto, non? Como non tenemos moito tempo, vou pasar a Sara Donoso xa a palabra para que fale do proxecto que temos agora o que empezamos a desenrolar na Deputación da Coruña, Arte Ambulante, e que queremos traer aquí a Pontevedra, a nivel autonómico, pero a seguinte provincia queremos desenrolalo aquí, que é moi interesante. Gracias, Sara, te paso a palabra. Bo día a todas. Eu, como dicía Iria, son Sara Donoso, son crítica de arte e comisaria e son socia colaboradora da colectiva. Tamén formo parte da organización de Arte Ambulante. Arte Ambulante é un proxecto que busca levar a arte contemporánea fora das grandes cidades, aos espazos rurais, a través dunha exposición que serve como núcleo para facer diferentes actividades, como obradoiros, charlas, etc. A principal necesidade de Arte Ambulante, que naceu no ano 2019, pero comezou a xestarse moito antes, é dar ao público a posibilidade de conectar coa arte contemporánea galega. Moitas veces hai como unha eiva neste sentido, non? Hai como unha distancia entre o público e a arte contemporánea que pensamos que ten moito que ver con que non se usan as ferramentas adecuadas e tamén con que non se implica ao público na participación directa da arte. A primeira parada foi en San Sadurniño no ano 2019 e este ano 2020 voltamos a repetir ali no Concello de San Sadurniño. A verdade é que funcionou moi ben e abriron nosas portas e escoitaron todas as nosas propostas. A exposición que se fai é case unha excusa argumental para poder realizar a través desta exposición diferentes actividades, obradoiros con artistas, charlas cos artistas e visitas guiadas. As exposicións sempre están formadas por socios e socias da colectiva, son mostras colectivas nas que buscamos por unha banda a paridade e por outra banda a representación de diversas disciplinas artísticas. E os obradoiros que se fixeron, pois a verdade é que tamén funcionaron moi ben porque cremos na necesidade de implicar o público local e tamén os axentes locais que xa están a traballar neses espazos. Por tanto, traballamos con asociacións, traballamos con socias da colectiva que son veciñas de San Sadurniño, neste caso, e que fixeron as visitas guiadas. E deste xeito, nos funcionamos como mediadores, pero realmente o que queremos facer é que a xente, os veciños dos concellos onde levamos o proxecto, pois que se sintan parte dese proxecto e que poidan directamente participar del e tomar tamén as decisións. É verdade o que comentaba tamén Iria, que comezamos en San Sadurniño co apoio da Deputación da Coruña, pero este proxecto, o sentido que ten é levalo a todos os espazos da nosa xeografía, porque precisamente o que buscamos é iso, é romper as fronteiras da distancia entre o público e a arte. A única forma de facelo é descentralizar a arte dos grandes espazos museísticos ou das grandes cidades que xa están moi institucionalizadas neste sentido e que son necesarias, pero que queda moita xente fora doutras aldeas, doutros povos, os que tamén temos que levar diferentes propostas culturais. Entón, por aí a nosa necesidade de facelo. Aparte diso, comentar tamén que en Galicia temos proxectos artísticos e artistas de primeira calidade e que entendemos que é algo case de urxencia facer este exercicio de poder levar estes artistas e visibilizar o noso patrimonio cultural en diferentes concellos, xa se san de Pontevedra, se xan da Coruña ou de calquer outro lugar, para seguir traballando en prol da difusión e tamén da defensa da arte contemporánea galega. Un pouco Arte Ambulante que esperemos que vaya medrando ano a ano. Volvo vos deixar con Iria. Non sei,
Canto tempo nos queda? Bueno, tamén dende a colectiva damos, porque formamos parte, como decía antes, da Unión de Artistas a nivel estatal, que a su vez forma parte de la IAA, que é a Asociación de Artes Plásticas da UNESCO, fundada en 1954 e que conta con máis de 92 comités artísticos. Damos o carné profesional de artista, non? Creo que isto é importante porque con ese carné se pode acceder a máis de 500 museos europeos de maneira gratuita e para nós iso é moi importante. Non sei se tedes algunha pregunta. Non sei se queda moito tempo, penso que xa imos ben de tempo e estamos xa ok, entón perfecto, non? Fixemos... Vale. Moitas grazas. Pois nada, moitas grazas. Bo día de novo. Imos dar un paso a un vídeo que amosa o que aconteceu o ano pasado con Mulleres en Acción Violencia Cero. corazón, vibra a miña alma. E vive o meu pensamento, que se alza do ceo e descende da terra.
Bueno, creo que queda claro que Mulleres en Acción Violencia Cero é un programa de denuncia contra as violencias machistas que levamos a todos os concellos da provincia, ao espacio público, aos centros educativos, no que as mulleres da cultura, performance, música, teatro, audiovisual, todos os eidos da cultura, as mulleres prestan a súa creatividade para facer un diálogo coa sociedade que permita cambiar esa situación de discriminación, violencia, subordinación e sumisión na que o sistema patriarcal sitúa ás mulleres. Esta que hoxe presentamos aquí vai a ser a 6ª edición, polo tanto, cando remate 2021, 150 mulleres do mundo da cultura porán a súa intelixencia, a súa creatividade, a súa arte a favor de rachar cunha injusticia intolerable. Hoxe imos poder visibilizar unha desas accións, formou parte da 2ª edición, fixos en Caldas de Rei por María Roja, o seu título é Can cancela calafrío. Un can é un mamífero carnívoro doméstico da familia dos cánidos, do que existen múltiples razas de características diversas e que pola súa intelixencia e lealdade é empregado na caza para gardar rabaños, casas e outras propiedades, así como para moitas outras funcións. Unha cancela é unha porta formada por táboas ou paus separados entre sí e unidos aos traveseiros que pecha o paso a unha propiedade. Un calafrío é o que ás veces sentes á beira dunha cancela cun can, mentres chuchas como a carabuñas as hostias que levas coloreadas baixo o pulso. María Roja, Can cancela calafrío.
Xacobeo 2021, con Belén Bermejo, coordinadora do proxecto. 21 días co galego e máis, con Pilar Ponte, coordinadora deste proxecto que envolve a alumnado e profesorado. E, por último, presentación na Culturgal do libro de conversas con Carlos Varela, exfiscal xefe de Galicia e un referente na normalización do galego no ámbito da xustiza. Adiante, co galego e máis. Pois comezamos presentando chegar a Galicia e chegar ao mundo. Unha forma distinta de divulgar, de facer chegar a obra de alguén tan significado para a nosa lingua, para o noso idioma, como Alfonso X Sabio, que o ano que ven celebraremos o 900 aniversario. Consigo torcendo un proxecto presentado ao Fondo de Produtos Culturais Xacobeo 21, que nos chamou moitísimo a atención porque é capaz de facer dende Galicia chegar ao mundo a nosa lírica medieval, a importancia da nosa lingua no seu fundamento. E para iso temos tamén con nós hoxe aquí a Belén Bermejo, que nos vai dar máis detalles deste fantástico proxecto. Pois, moitas grazas. Grazas por estardes aquí hoxe escoitando o que poidamos transmitir destas ideas que quisimos plasmar a través deste proxecto que leva por título Chegar a Galicia, chegar ao mundo, que xa é bastante expresivo por si mesmo. Este é un proxecto que naceu, obviamente, en tempos de pandemia, en tempos nos que as limitacións á mobilidade, as xentes que nos dedicamos, entre outras cousas, á música, nos imposibilitaban seguir facendo concertos, seguir mantendo o contacto co mundo musical. A través deste proxecto, o que pretendimos no seu momento e fixemos, penso, realidade en grande parte, era crear un espazo de encontro virtual. É un espazo de encontro virtual a través dos Camiños de Santiago, que é un dos elementos tamén fundamentais deste proxecto. Non era doado sair ao mundo a facer concertos, non era doado organizar concertos aquí, non era doado traer a xente de fora a tocar aquí, e, polo tanto, quixemos crear ese espazo virtual no que poder seguir facendo música e tamén seguir tendo contacto co resto do mundo. Esa foi a idea de base e, ademais, apelábamos a valores moi fondos que definen o noso espírito de universalidade como pobo. A nosa capacidade de apertura ao mundo, a nosa capacidade de adaptación e valores como a nosa lingua, o noso patrimonio histórico e cultural e as nosas músicas. E con esos vimbios, pois, intentamos facer este pequeno, grande proxecto, porque sempre os proxectos comezan como algo mínimo e van crecendo, ás veces incluso case se nos van da man por volume. A idea fundamental foi convocar a unha serie de formacións de diferente procedencia, de diferentes estilos musicais. En concreto, eran 7. Despois falarei un pouquiño de cales foron as formacións convidadas. Unha serie de formacións convidadas para facer música, en concreto para facer unha serie de vídeos musicais. Neses vídeos musicais a encomenda era interpretar unha peza da nosa lírica medieval, unha cantiga de Santa María, de Alfonso X o Sabio, a cantiga 218, que tiña que ser interpretada e gravada en vídeo por todas e cada unha destas formacións, e ao tempo unha canción, un cantar de peregrinación, diferentes cantares, cada formación cantou o seu propio cantar en diferentes linguas, en francés, en alemán, en galego, en feroés, incluso en linguas xa que non se empregan como unha variante do occitano que se falaba na Idade Media, o nisardo, en fin, toda unha serie de cantares de peregrinos que foron tamén obxecto de unha grabación en vídeo. E estas grabacións se ubicaron en diferentes camiños de Santiago. Non só en Galicia, no Camiño Portugués, fixemos algunhas grabacións, no Camiño do Norte, na Vía König tamén, senón nalgúns dos camiños europeos a Santiago, desos múltiples camiños que por toda Europa circulan cara a Santiago. Un deles foi o Camiño dos Alpes, na Suiza,
e outro Camiño do Vittal que está en Austria. Localizaciones fermosísimas en igrexas e outros puntos moi fermosos ao longo dos camiños de Santiago. As formacións que se convidaron foron 4 galegas e 3 formacións estranxeiras. Entre as galegas temos hoxe aquí connosco os membros de Dous, Pablo Carrera e Fernando Abreu, que se embarcaron nesta aventura, que non sei se me perdoarán algún día, porque sacámolo, como decía, da súa zona de conforto para facer unhas músicas as que non estaban habituados, pero aquí están. Viñeron ademais hoxe para facer música ao vivo connosco nunha experiencia que tamén vai ser moi gratificante. Había grupos de todas as cores, porque eles proceden do ámbito das músicas do mundo, non sei como calificalos exactamente, grupos do ámbito da música tradicional, como Uxía Pedreira, Clonmela, que está formado por un zanfonista e un acordeonista, e despois grupos xa máis procedentes do ámbito da música antiga, que é un pouco ao que pertence o repertorio que se empregou aquí, tanto as cantigas como os cantares de peregrinos. Entre eses grupos de música antiga está o grupo 1500, que temos ao seu director aquí, que tamén fará música antiga, fará unha cantiga de Santa María co resto dos músicos. Ao final, Andrés Díaz. Colaborou connosco tamén Ariana Sabal, moi coñecida dentro do mundo da música antiga, unha arpista e cantante, un grupo austríaco, Rosaron Flores, e un consor de frautas tamén austríaco de Viena, o Vivid Consort. Con todas estas formacións tivemos unha gratísima experiencia porque, o resultado foi sorprendente. E foi sorprendente en 2 ámbitos moi importantes. Un é no ámbito case vivencial, no sentido de que, efectivamente, tiñamos a sensación de que, por fin, podíamos facer outra vez música en contacto con outras xentes, nun momento no que non era posible, ás veces ni sequera aquí dentro de Galicia, poderse xuntar para facer música. Esa experiencia virtual, que non é todo o que se pide da música, porque o presencial é tamén importante, pero permitiunos ese seguir en contacto co mundo, incluso como recuperar algúns proxectos que quedaran en punto morto por mor da pandemia e de todas as circunstancias que tocaba vivir. Despois, claro, no aspecto musical, que é importante, tamén a sorpresa foi enorme, porque unhas músicas, como comentabas antes, que se escribiron xa hai moitos séculos, nas que as xentes que promovemos este proxecto xa acreditábamos porque son músicas nas que creemos, porque son repertorios que dunha calidade excelente e dunha riqueza enorme, pero comprobamos que ese repertorio siguen vivos, e moitos séculos despois admiten un montón de reinterpretacións con respeto absoluto ao texto, con respeto aos aspectos musicais, pero admitían versións fermosísimas, e só hai que ver unha tras outra as distintas versións desa cantiga, que era a obra obrigada para este proxecto 218, si se ve unha tras outra, se ven cantas, en concreto, en este caso, 7 versións absolutamente diferentes, absolutamente fermosas, e que recrean toda esa riqueza de simboloxía e de elementos melódicos preciosos que quedaron aquí reflexados neste proxecto. Nada máis, simplemente quería facer mención dun apoio que tivemos para este proxecto, que aparte do apoio do Fondo Xacobeo, do que parte a idea, tivemos tamén o apoio do Austria Kultur Forum, que é unha institución austríaca que depende do Ministerio de Asuntos Exteriores de Austria, e que quedaron absolutamente fascinados con este proxecto un pouco pola originalidade,
Tamén porque, obviamente, se contou con algunha formación austríaca para facelo realidade. E tanto foi así que non só estaban entusiasmados, senón que nos pediron prestada a idea para facer eles tamén por manter os seus grupos en contacto co resto do mundo. Entón, bueno, a experiencia estupenda e o resultado quedou reflexado neses vídeos que xa están aí rulando polas redes. Moi ben. Moi ben, Belén. Pois moitas grazas. Escoitamos agora unha pequena mostra do que é todo este proxecto. Primeiro vemos o vídeo e logo escoitámonos, claro. Razón han de ser seus milagres contados. Razón han de ser seus milagres contados, a Señor que ampara aos desamparados. Han de ser milagres contados, a Señor que ampara. Escravina de cunchas que colleran a ribeira e a cara mesmo parece unha pela de mantel. Santiago, que queriva la razón, feliz manandrago, lovime la Cristo. Deus solo seus pecados, razonan de ser, seus milagres contados, a Señor que ampara a os desamparados. Moi ben, Belén. Pois xa vedes que maravilla como é posible, mesmo en tempos de pandemia, en tempos de confinamento, facer nada menos que música antiga, tendo colaboradores en calquera parte do mundo e difundindo o que é Santiago, o Camiño de Santiago, Afonso X e as nosas castigas. Parabéns a seguir torcendo por obter, ademais, eses apoios non nada fácil de conseguir moitas veces, como é o Ministerio de Cultura de Austria, e que sigamos ensinando Galicia neste ano que ven, que vai ser a parte de ano xacobeo, o ano 21, vai ser, como digo, o noveno aniversario, o 900 aniversario de Afonso X. Teremos moito que falar e moito que cantar sobre él. Imos coitar agora a Afonso X, probablemente como el nunca se imagineu de ser escoitado, pero nun formato e cun contido que nos vai facer divulgalo e dalo a coñecer a moitísima xente que de outra forma seguramente non tería acceso a este tipo de música, a este tipo de cultura. Moi ben. Pois a continuación pasamos a facer música. Como decía antes, temos a Andrés Díaz, que é o director do grupo de música antiga 1500, a dous membros, os dous membros de dous, que non son máis que dous. Cada un destes grupos, eu colaboro co grupo 1500, polo tanto me vou sumar ao bando dos músicos.
Cada un fixo a súa versión, obviamente, da cantiga, esa obra que se convertiu en himno case do proxecto Chegar a Galicia, Chegar ao Mundo, a cantiga 218, eles fixeron a súa versión, nos fixemos a nosa, e agora, por primeirísima vez na historia, na nosa e na historia das cantigas, pois imos fusionar as dúas versións e, bueno, pois agardamos que vos guste. Desamparados, ya me despedieron lo buen que olevaban, veras Santiago, esas jornadas fidiaban, y a muy grandes velas a la con él llegaban, mas no
Agora, a segunda das propostas que dentro da Xunta de Galicia, da Secretaría Xeral de Política Lingüística, traemos para o Culturgal nesta tarde de sábado. Unha proposta que a moitos e a moitas vos soará, sobre todo os máis relacionados co ámbito educativo. Se en primeiro lugar presentábamos algo que tiña que ver con Afonso X, a nosa lírica medieval e a tradición máis profunda da nosa lingua, imos agora dar un salto, eu creo que moi considerable, porque imos a pleno século XXI, é unha iniciativa que se chama 21 días co galego. E máis, se diredes moito de vos, e que é iso de 21 días co galego? Pois trátase de que o alumnado dos nosos centros educativos durante 21 días se mergulle na nosa lingua, utilice a lingua non só dentro das aulas, senón tamén nos patios dos colexios, coas súas familias. É un proxecto moi novidoso, porque implica as familias e o ámbito onde socializan os nosos rapaces e as nosas rapazas. Nese sentido, pois hai que dicir que nos está dando resultados extraordinarios. Estamos botando a andar de forma paulatina cada vez en máis centros, por provincias, é dicir que este ano chegará a 10 centros educativos que voluntariamente se inscriben neste programa, e que calculamos que neste ano chegue a unhas 4.000 persoas, 4.000 persoas que van a formar parte deste programa, onde fala galego pois dende os conserxes dos institutos, o persoal de administración e servizos, e, como digo, e a implicación das familias, que é o que máis nos chamou a atención a hora de asumilo dentro da Secretaría Xeral de Política Lingüística como un programa propio. E digo asumilo porque a idea foi desta persoa que hoxe me acompaña, Pilar Ponte, máis coñecido no mundo educativo como a Profa, unha persoa moi dinámica nas redes sociais, que utiliza as novas tecnologías, unha profesora de lingua e literaturas galegas, que eu agora, como non posso de outra maneira, lle vou ceder o uso da palabra, porque é ela que nos vai explicar con máis detalle como funciona e como vai ser posible nun ano onde non podemos ter grandes agrupacións de rapaces, como, a pesares do COVID e destas circunstancias que estamos pasando, vai ser posible, como digo, facer e reeditar un ano máis os 21 días co galego. Pilar Ponte. Moitas grazas, Valentín. Efectivamente, os 21 días co galego, o primeiro que pretenden é convidar dunha maneira amable a comunidade educativa, incluindo, por suposto, as familias e a súa contorna, a que proben a ser galegofalantes durante 3 semanas. Ben, este ano o primeiro reto foi manter a actividade, porque un programa que require, a maioría das actividades e programas que facíamos nos centros requerían contacto, proximidade. O importante é que conseguimos vencer o reto. Os 21 días continúan porque hai que seguir dinamizando a lingua. Esteamos onde esteamos, falamos, e, polo tanto, tamén os 21 días están pensados este ano dende os centros que van participar para que calquera alumna ou alumno estea na situación que estea, poida continuar co programa. Cun programa de dinamización, cun programa que o vai animar a falar en galego. A falar e tamén a reflexionar sobre a súa relación coas diferentes linguas que coñece. Non só pensamos no galego, senón tamén na relación que temos con todas as linguas. É un programa tamén que serve para poñer en valor o alumnado galegofalante, que parece que nunca lle toca ser o elemento destacado, non? E logo facémolo a través de proxectos interdisciplinares, porque a dinamización é algo que importa a todas as materias, non é algo específico da materia de lingua galega, non? O fundamental é tamén darlle un aspecto lúdico. Este ano, por desgraza, é máis necesario que nunca. Estamos moi illados nos patios, nas aulas, as mamparas, faise máis necesario que nunca inserir elementos lúdicos no ensino, nos centros educativos. É moi importante e hai que valorar moito os 10 centros que van participar este ano. É un ano moi difícil no ensino e estes 10 centros, a parte do traballo que desenvolven, animáronse a sumarse á iniciativa. Tamén lle quero dar as gracias ás coordinadoras provinciais, que foron as que, digamos, falaron cos centros para que os centros estivesen agora participando. Como dixeches, a participación aproximadamente será de sobre 4.000 persoas, contando alumnado, profesorado e persoal de administración e servizos. Imos igualar a participación dunha edición como a do ano pasado,
onde non había ningún tipo de condicionante. E iso foi todo un reto, está a ser todo un reto, pero máis un reto ilusionante. Neste momento onde estamos aquí no Culturgal, neste Culturgal, digamos, especial, raro, pero que estamos aquí porque a cultura ten que continuar, da mesma maneira, os 21 días teñen que continuar a dinamización, que falemos en galego, que cada vez haxa máis falantes, é unha iniciativa, unha loita que ten que continuar. Logo, este ano, imos ter unha participación especial cos medios de comunicación. Pensamos que cando en agosto se deseñaba a participación ano que ven, non sabíamos se íamos estar confinados, se íamos estar nos postos de traballo, non tiñamos ni idea do que podía pasar. Entón vimos que os medios de comunicación son unha oportunidade magnífica para o ensino e son unha maneira de chegar a toda a poboación. Foi por iso que pensamos en ter unha colaboración, neste caso cos medios de comunicación públicos, coa Radio Galega a través do programa Galicia por Diante. A familia do Galicia por Diante amosouse encantada de levar a cabo unha colaboración durante os 21 días. E logo tamén, co magnífico programa, o digo cho eu, de Carlos Amado e Esther Estévez, que tamén, dende a televisión, se quixeron sumar á iniciativa dos 21 días co galego. Isto vai permitir tamén darlle unha trascendencia máis pública, máis social ao programa e que o alumnado poida seguilo tamén dende todas as súas redes e dende todo o seu abano amplo de medios de comunicación. Por iso, dende as aulas, imos traballar coa radio, os rapaces van facer programas de radio, porque se algo é a radio é lingua, a radio é desenvolver a lingua. E logo van traballar tamén especificamente nas materias de lingua galega, pois, o digo cho eu, que é unha reflexión lingüística. Moi ben, Pilar. Eu creo que queda moi claro dicir que este ano imos ter unha experiencia novidosa no ámbito da educación primaria. Vamos probar tamén un grupo de primaria a ver tamén como funciona, porque hasta agora estivos aplicando nada máis que na educación secundaria. E dicir que este é un programa dos que está de algún xeito revolucionando en algún sentido ou renovando esas novas didácticas que nos fan falta no mundo do ensino para promover o galego dentro da xuventude, que coñece, quizás máis que nunca, que ten máis competencias, pero que temos pouco uso, verdade? Que temos que aumentar o que necesitamos é que se use. Que se use, verdade? Que se use. Que os nosos rapaces e rapazas usen o galego. Eso que precisamos. Saben ler, saben escribir, saben falalo, incluso, maior medida, pero si saben falalo, enténdeno prácticamente o 98% deles. O problema de comprensión non é. É que o utilicen, evidentemente. Sí, o que temos é que animar, crear contextos atractivos para que a mocidade se anime a falar en galego. Eso. E que as familias tamén se animen a transmitirlle, non? A importancia da transmisión interxeracional. E que as familias se unan aos seus fillos, ás veces para transmitirlo, e ás veces, porque isto xa ten pasado noutras edicións, mesmo os 21 días son o pé para que tamén nunha familia onde non se fala se comece a falar. Claro. É un motivo, non? Para que se fale, e para que se fale do galego tamén, o sea, que opinan os pais, que opinan a xente que traballa na casa, que sobre se debemos ou non falar galego, ou máis galego ou menos galego, non? Para que xenerar tampouco sí que é certo que xenera unha reflexión lingüística. Esa reflexión lingüística no seo das familias, que non é nada fácil facelo noutro sentido, non é nada fácil facelo desde os puntos de vista dos poderes públicos, nin da administración educativa. Moitas veces é moi difícil meterse nas casas, non? E a saber o que opinen, a saber o que queren, a saber o que falan. Sí, porque nos quedamos na aula. Claro, claro. Bueno, pois moitas grazas, Pilar, a nosa profa, por acompañarnos hoxe aquí, neste Culturgal virtual, pero sí tamén moi importante. Moitísimas grazas por desplazarnos. É que todo o mundo se anime a falar. É que todo o mundo se anime a falar e a falarlles aos máis novos nas nosas casas en lingua galega. Moitas grazas. A ti.
Até. Pois a terceira das nosas propostas nesta tarde é un libro. Non podíamos deixar de que a presenza do libro ocupase un lugar fundamental nas presentacións da actividade que levamos a cabo na Secretaría Xeral de Política Lingüística hoxe pola tarde. Un libro magnífico, publicado por Editorial Galaxia, hoxe acompáñanos aquí o seu director, Fran Castro, que moito estimamos que estea aquí, pero tamén, ao mellor, é un libro cunha temática e un título que non sería o agardado de presentar un sábado pola tarde no Culturgal, pero por iso mesmo nos interesa darlle visibilidade e telo conosco aquí. É un libro de Ruth Novoa, que hoxe está con nós tamén, Unha xustiza en diálogo co país. Un libro de conversas con Carlos Varela. Carlos Varela foi fiscal superior de Galicia, entre outros cargos que tivo dentro do ámbito da Fiscalía. É unha persoa que ten a xustiza e o galego na xustiza dentro do seu labor desde o principio da súa xa dilatada carreira como fiscal. Non é fácil falar de galego na xustiza, non é fácil implantar e que medre o galego na xustiza. Retos moi importantes conseguíronse, pero a partir de hoxe e de mañá mesmo queda moitísimo aínda que facer. Este libro que se fai é dar unha visión non só do uso da lingua na xustiza, senón de moitas máis cousas que teñen que ver co mundo xurídico, e o mundo xurídico en Galicia por unha das mentes, eu creo que máis brillantes e preclaras que ten reflexionado sobre este tema na Galicia contemporánea. Acompáñanos tamén aquí neste escenario Xosé Xoán Barreiro, magistrado da Audiencia Provincial de Pontevedra. Incorporarase logo tamén Chelo Castro, a xefa da Abogacía do Estado en Madrid, persoas que teñen tamén un lugar, ocupan un lugar relevante na ampliación na gañanza de espacios que ten o galego na xustiza. Non me vou dilatar máis na presentación e voulle dar a palabra en primeiro lugar á persoa que dirixiu e que fixo as entrevistas deste libro de conversas. Como sabedes, como todo o libro de conversas, dá moitísimo xogo, veredes en canto leades, para ter unha noción do que é un mundo que pode parecer tan complexo e tan denso como a xustiza, pero que nos afecta a todos e a todas directamente. Ruth Novoa. Moitas grazas, Valentín. Pois ten forma de libro, co cal é un libro, para o editor será un libro, para o protagonista tamén. Para min, que son xornalista, pois non deixa de ser unha entrevista. Cando un xornalista chega á redacción cunha boa entrevista, nunca lle chega o espacio, entonces pídelle o redactor xefe que lle quite a publicidade, que faga a foto máis pequena, porque ten un ganas de estenderse, non? Eso sí que o corrixiu un pouco internet, porque aí sí que non hai límites, pero sí que para min non deixa de ser unha oportunidade de poder escribir largo e tendido do que che conta unha persoa, que desde logo, para que a entrevista sexa boa,
ten que ser unha persoa que teña algo que contar, que teña fondo e que teña interese. Eu teño, recordo, profesores que sempre nos dicían unha boa entrevista non depende do entrevistador, aínda que algo teña que facer, sino do interés do entrevistado. Eu creo que este pois é un exemplo, é unha forma de que eso se cumpla, non? A documentación, o proceso de elaboración de preguntas son cuestións que considero moi importantes a hora de afrontar unha entrevista, pero pareceme que a virtude máis importante do xornalista ou da persoa que mantén unhas conversas é escoitar. É fundamental, parece obvio, pero non sempre se fai. Escoitar e repreguntar, que non se convirta unha entrevista, unha conversa, pois nunha enumeración de preguntas que, como eu xa as traio preparadas na miña casa, non máis vayas entrevistado a cambiar, non? Pois eu creo que nese sentido si fluí moito a conversación, sobre todo foi fundamental a xenerosidade de Carlos pois a hora de contar. Un libro destas características é unha especie de autorretrato, e digo autorretrato porque se unha entrevista xornalística tradicional é un cara a cara, non sei se despois Carlos coincidirá comigo que isto foi máis un codo con codo, non? Ahora que ademais temos o codo como nova forma de comunicación, foi máis un codo con codo de pôr en común pois o traballo que el fixo durante eses anos como fiscal superior, pero o libro tamén demostra que non foron só eses anos nese momento, senón que había un trasfondo detrás, desde o educativo ao profesional, que lle permitiron chegar a esas conclusións. Xa o di Chelo Castro no limiar do libro, non sei se a quen nos está escoitando lle pasa, os que somos axenos ao mundo xurídico, cando nos chaman a un xuzgado, ainda que sexa para calquera cousa, xa nos pomos firmes, xa nos dá medo. Pois Carlos tuvo a virtude nestas páxinas de que puidésemos tocar o que nos estaba contando, de que puidésemos entender, non por elo frivolizando nin dándolle menos importancia, sino con moita sustancia de fondo. E creo que tamén a parte pois máis biográfica, máis da súa infancia, eu xa lle comentaba antes que sempre me lembro moito do que me contou do seu pai, dos seus pais que exercían de mestres, dos seus primeiros anos en Santiago de Compostela estudiando sendo un neno, que sempre me quedou aí. E aí está a orixe do que despois el foi e sigue sendo, porque, bueno, isto é un trociño, podemos despois, dentro duns anos, igual facer a segunda parte, porque estou segura de que a Carlos ainda lle queda moito por facer nesa aportación da que falaba Valentín. Pero, bueno, como mérito é do entrevistado, pois casi que fale el cando ti consideres. Algún mérito terá a entrevistadora tamén, bueno, a parte da xornalista, pois da talla de Ruth Novoa, cunha dilatada tamén trayectoria, e da autora, como non pode ser de outra maneira, deixaremos o protagonista deste libro para o final, pero despois da autora ten que falar o editor, a quen temos que agradecer o entusiasmo que puxo na idea deste libro desde un principio, non? Porque Fran estamos dicindo que non é un libro, o típico libro que sexa o máis divulgado, o máis agradado no mercado editorial, pero, sin embargo, o director de Galaxia, como en moitas cousas máis, sabe ver a pertinencia, non? A ocasión de facelo. Fran Castro. Dende logo que sí, e vou responder a iso, pero teño que dicir 30 segundos algo. Este é o primeiro acto no Culturgal da Editorial Galaxia, verá moitos máis, hoxe convidados para a Secretaría Xeral de Política Lingüística, e non podo empezar o primeiro acto no Culturgal da Editorial Galaxia sin facer unha lembranza a Xulio Amigo, que tivo grandes responsabilidades no Culturgal, foi o noso director comercial e, infortunadamente, nos deixou o pasado mes de marzo. Dito isto, evidentemente, todo o que di Valentín García é así. Antes estaba aquí Pilar Ponte, a profa, e falábamos da importancia de que o exercicio do galego se faga na práctica. Bueno, pois creo que é fácil relacionar o que antes aquí se comentou con isto. Estamos dedicándolle un libro a unha persoa que dende unha altísima responsabilidade entendeu que esa altísima responsabilidade non deixaba de ser máis alta ou menos responsabilidade por facerse na propia lingua do país. Nese sentido, creo que el está
entroncándose perfectamente, aparte de coa nosa realidade lingüística e coa nosa sociedade, pois coa idea de xeración nós, de Galaxia, das Irmandades da Fala, de todos os que levan dende hai moitísimo tempo teimando porque o galego teña espazos de normalidade na rúa, nos mercados, no ensino, na administración e, por suposto, tamén na xustiza. E agora vou marchar, non porque me quera escapar, senón porque só pode haber 5 por protocolo COVID e ten que subir outra persoa. Moi ben, moitas grazas. Moitas grazas, Fran. Vamos a dar a palabra agora a outra persoa que tamén nos acompaña, Xosé Fran Barreiro, magistrado na Audiencia Provincial aquí en Pontevedra, outra persoa de destacadísima trayectoria no emprego de galego na xustiza, amigo persoal, ademais de Carlos, ademais de compañeiro de traballo no mesmo ámbito, e que as súas achegas, as súas reflexións sempre son do máis considerado desde o punto de vista da política lingüística e tamén da literaria, porque estamos presentando un libro, pero sobre todo polo peso específico que supoñen no ámbito xurídico. Xosé Xoán. Moitas gracias, Valentín, e grazas por invitarme a este acto e boas tardes a todos. A verdade, de entrada, empezar dándole as grazas á editorial, precisamente a Galaxia, pola valentía que ten de editar un libro xurídico. Non é nada doado nestes tempos. O que se venden son bases de datos, pero bases de entrevistas, precisamente, con unha persoa dentro da colección de ensaios, a verdade que non é nada usual por parte dun editorial. En segundo lugar, tamén darlle ao autor do libro, precisamente, a Ruth, por levar tamén as conversas, como ela di, máis que unha biografía, chamalle conversas, precisamente, con Carlos Varela. E tamén a persoa recén incorporada agora mesmo, a Consuelo Castro, porque fai un prólogo. Todos sabemos que os prólogos, a definición que se adoita decir por aí, que son esas cousas que se escriben despois, que se ponen antes, e que non se leen nin antes nin despois. Pero o prólogo lino, a verdad, Chelo, nese sentido, e un prólogo que é moi meritorio porque é conciso, precisamente, nese sentido, lexe dunha forma moi doada e resume moi ben todo o libro como tal. Por último, con respecto ao autor, evidentemente, todo unha sorpresa, nese sentido. E o libro, cando chega a nós, un libro que vemos pequeno, nese sentido, debe ter unhas 170 páxinas, ao fin e ao cabo, a veces vámoslo, como é pequeno, vámoslo adiando precisamente de lectura, pero cando nos ponemos coa lectura, é un libro denso, porque é unha fervenza de ideas, nese sentido. Entón, non é que coste lelo, senón que costa asumilo, precisamente, porque vai unha idea tras doutra. E non somente escarnos aí, como fai sempre, porque coñezo xa de vello, temos ambos máis de 18 anos, evidentemente, e xa fai anos que nos une unha profunda amizade, e non se limita a diagnosticar ou a facer radiografías, como el di, non? Senón que dice, bueno, fala dos atascos, fala dos partidos judiciais, fala de dispersión xeográfica, fala precisamente da endogamia xurídica, dentro dos xuristas, que existe a veces, pero non se limita a quedarse na tona da radiografía do problema, senón que nos fornece todo de ideas. Por iso que este libro deberá divulgarse precisamente en certos ámbitos que teñen a capacidade de asumir esas ideas e de leválas a cabo como tal. Ideas novedosas, o do xestor administrativo, nese sentido, outras ideas precisamente como son de forma preventiva e non de forma retributiva, cando xa se comete o delito. Todas as ideas que puxo en práctica cando foi fiscal superior do Tribunal Superior de Xustiza relativas ao tema dos intereses difusos, relativas aos lumes, relativas aos xurros, relativas a demandas preferentes, etc. Nunha palabra, para rematar, porque sei que andamos de tempo un pouco contidos, o que fixo Carlos Varela é civilizar o Ministerio Fiscal. Civilizar no sentido de civil, porque todos moitos, poden ter asociada a idea de fiscal igual a penal. Sí, é certo que o fiscal intervén moito en penal, pero non somente en penal, sino que intervén en outros ámbitos da xurisdicción civil, contencioso administrativa e laboral, que precisamente hasta que chegou Carlos, ninguén se ocupou precisamente de defendelas. Moitas gracias por o libro. Moitas grazas a Barreiro. Vamos a facer ao sentido inverso do que vemos o libro. Vamos a deixar para o final a Chelo, que é a prologuista. Vamos a darlle a palabra agora ao verdadeiro protagonista do libro, que é ao final é o noso grande amigo, sempre titor do galego dentro do ámbito xurídico. Por iso nos gustou esta idea desde o principio, o primeiro momento que Xosé González Martínez da Irmandade Xurídica nos puxo, e que é, como digo, o protagonista desta tarde deste libro, que é o noso amigo Carlos Varela García.
Moi ben, pois moitas gracias. Permítanme, en primeiro lugar, o meu agradecemento ás persoas aquí presentes, como son Chelo Castro, que ademais é autora, como se dixo aquí, do limiar do libro, a Valentín, como secretario xeral de Política Lingüística, a Ruth, como a coautora do libro, e a un querido amigo, como igual que Chelo Castro, queridos amigos e compañeiros, como é Xosé Xoán Barreiro Prado, e, por suposto, a Editorial Galaxia, por ter a ben editar estas reflexións que foron recollidas, como dixo Ruth, en forma de conversa, polo tanto, dunha maneira informal, pero que, sin embargo, aí se expresan unha serie de cuestións de tipo xurídico que teñen un profundo fundamento teórico e, polo tanto, están avaladas por a experiencia que eu recollín de outros países e que, polo tanto, non son ni moito menos ocurrencias persoais, senón que están basadas nestas lecturas que eu tuven de como resolvían noutros países da nosa contorna, incluso do mundo anglosaxón, moitos dos conflitos que nos asolaron no período en que eu estiven de fiscal superior, que foi no período de 2004 ao 2015. Recordar, polo tanto, que cando o título do libro é Unha xusticia en diálogo co país, o que ven a significar este título é precisamente recoller as experiencias que ocurriron nese período de tempo que me referín anteriormente. Estamos falando, por exemplo, de cuestións tan trascendentes como foron os incendios forestais. Os incendios forestais do ano 2006, en donde aquí de repente aparecía unha serie de teorías, non se sabía quen cometía estes incendios, se falaba de tramas organizadas, de economía do lume. Entonces, isto nos obligou a introducir unha metodoloxía para saber a que nos estábamos enfrentando. E en este sentido, pois, establecimos unha metodoloxía de investigar os incendios forestais. En este caso, houve unha colaboración extraordinaria por parte do xeneral da Garda Civil naquel momento, Manuel Ferreiro, hoxe xa falecido, pero que entendeu moi ben tamén este punto de vista e, polo tanto, establecimos o que foi o perfil do incendiario forestal de Galicia e incluso o perfil psicosocial do incendiario forestal en Galicia. E iso serviu, polo tanto, para determinar un tipo de patrón, un tipo de incendiario, o cal é necesario aplicar unha normativa penal específica, como están aplicando outros países, porque o delito de incendios forestais é un delito que no noso país ten unhas certas connotacións antropolóxicas e que, polo tanto, non pode ser tratado dunha maneira xenérica como se fai no Código Penal, senón tamén que ten que ter un tratamento específico en relación con ese perfil concreto de incendiario que resultou dos estudios que fixemos nese ano 2006. Decir tamén que tuvemos unha experiencia tamén traumática, como foi neste caso Prestige, onde Chelo Castro tuvo un protagonismo especial, por canto que foi a representante do abogado do Estado nese suicio. Saben que ainda hoxe está sin resarcir o dano producido por esa contaminación ambiental. Pero aquí a reflexión, aparte de ter que celebrarse un suicio e de ter que darse unha sentencia, pois é necesario tamén poñer de manifesto que aí nos enfrentamos ante un problema e saber e preguntarnos se o noso ordenamento xurídico ten todas as ferramentas para resolver ese tipo de problemas, coa completude e coa integridade que é necesaria. E en este sentido, eu vin que a única resposta está moi centrada no tema medioambiental e a resposta no ámbito penal, o cal desde logo ten que existir, porque as condutas máis graves que atacan o medio ambiente ten que ser sancionadas por vía penal. Pero moitas veces necesitamos completar ese tipo de medidas con outras actuacións, con accións, por exemplo, no campo civil, con accións civiles públicas defensoras do medio ambiente. Eu recordo moito a esta idea veume de un irmão meu que traballou durante 6 anos en Sao Paulo. Unha vez trouxome de regalo un libro que poña el Ministerio Fiscal y la Acción Penal Pública. El Ministerio Público y la Acción Penal Pública, decía ese libro. E a min chamoume, Acción Civil Pública, e a min chamoume moito a atención porque aquí únicamente o Ministerio Fiscal actuaba preferentemente no ámbito penal e actúa. E que o Ministerio Fiscal pudera actuar con unha acción civil pública en defensa do medio ambiente me parecía algo moi orixinal.
Entonces, explorei profundicei no estudio deste tipo de solucións e me parece que no noso ordenamento xurídico, en defensa de intereses indisponibles da sociedade como é o medio ambiente, precisaríamos completar, a parte da resposta no ámbito penal, unha resposta desta naturaleza que xa foi introducida por os brasileiros no ano 1985. Por lo tanto, que nos leva moita día inteira neste punto. Decir tamén que a outra cuestión na que se actuou e que tamén porque nos apareceu ese reto nese momento foi o tema da corrupción. O tema da corrupción pois tamén se planteaba tamén dunha maneira reactiva, é dicir, os delitos de corrupción lóxicamente teñen que ser xulgados por a vía penal, ensuiciados e sentenciados. Pero se botaba de menos unha actuación dun órgano con carácter preventivo que pudera detectar a corrupción, os actos corruptos no momento en que aparecen, porque o drama que tiñamos neste tipo de asuntos é que se demoraba moito no tempo, porque o acto corrupto se detectaba 5 ou 6 anos despois de terse producido. Despois tiña que vir a instrucción judicial, que ocupaba outros 5 ou 6 anos. Co cal, no momento de enfrentar a xuicios un acto desta natureza, un acto corruptivo desta natureza, pois pasaran 10 anos, 8, 9 ou 10 anos, cando eso pode ser ensuiciado. Entonces, necesitábamos ter, polo tanto, unha actuación dun órgano preventivo que eu propuse naquel momento o Consello de Contas porque me parecía o órgano idóneo para establecer ese control preventivo, porque na medida en que se encarga das contas públicas da administración do sector público de Galicia, pois é o que está en mellores condiciones para detectar a posibilidade de que existan comportamentos corruptos. E, efectivamente, tuven que falar con 3 presidentes do Consello de Contas hasta que o inmediatamente anterior ao actual, pois conseguín convencelo e, efectivamente, ele a súa vez convenceu ao Goberno galego para sacar unha lei no ano 2015 onde o Consello de Contas crea unha sección específica en materia de prevención da corrupción. Bueno, pois tamén houve moitas actuacións que eu xa non me podo referir con todo detalle, pero, por exemplo, no caso dos novos partidos judiciales, unha nova xeografía para a justicia, no caso das participacións preferentes, hoxe temos o reto das demandas reiteradas, as demandas repetitivas que colapsan os tribunais, de momento, ou procesos de carácter colectivo, como nos enfrentamos no seu día, como foi o caso das preferentes, ou un caso que hoxe está, por exemplo, nos tribunais alemáns con 400.000 afectados, como é o Dieselgate, os problemas de falsificación das emisións dos coches de Volkswagen. Bueno, pois ese tipo de asuntos a xusticia nosa non nos pode tratar como se foran o pleito de Ticio contra Callo de unha demandas individuais, sino que ten que tratalos de maneira colectiva e, polo tanto, establecer un procedimento, un proceso específico moito máis desarrollado do que está actualmente, solamente con 4 artículos na Lei Procesal Civil, e desarrollalo con un título, un capítulo ou un libro dedicado precisamente ao proceso colectivo onde hai unhas condicións especiales en canto ao concepto de legitimación, ao concepto de parte de proceso ou a extensión da sentencia a todos os afectados que non resolve adecuadamente a nosa lei. Bueno, pois isto, en definitiva, son os pilares sobre os que ten que, se rematou con isto, pois actuar a nosa Administración de Justicia, modernizarse e actualizarse, que son os pilares dun novo modelo organizativo interno, dun novo modelo procesual, de novos modelos procesuais que traten este tipo das demandas repetitivas e as posibilidades de procesos colectivos que son litixios de masa nos que están implicados miles de personas, miles de afectados e, lóxicamente, pois tamén todo o que é o sistema organizativo interno relacionado coa xeografía da xusticia en canto a que temos que organizar os tribunais de outra maneira, non desta maneira como é xulgado número 1, número 2, número 3, senón que eso ten que ser tratado de outro tipo de formato, porque senón estamos ante estruturas da xusticia propias do século XIX e temos que actualas xa cando levamos xa 20 anos do século XXI. Moitas grazas, Carlos. Como podedes ver, podería falar toda a tarde de toda a estrutura do ámbito xurídico vista desde Galicia e vista en galego, é o que lle temos que agradecer sempre a él. E como xa temos que rematar, vamos deixar que despida este acto unha persoa tamén moi especial para nós, para a familia que impulsamos o galego dentro do ámbito da xustiza, que xa te dixo ao principio, non é tarefa fácil. Tanto Barreiro, Xosé González Martínez, que xa nos acompaña, Ruth, Carlos,
Pero falar de Consuelo Castro é falar da persoa que, entre outras moitas cousas, para darvos só unha idea, tivo moito que ver en que unha das sentenzas máis importantes deste país, fixo Carlos antes referencia a ela, a sentenza do Prestige, fose dictada en galego para asombro de todo o mundo, que nos chamaban de todo o mundo para preguntarnos en que lingua se estaba lendo aquela sentenza. Chelo Castro é abogado do Estado, agora é a xefa da Abogacía do Estado en Madrid, e temos que agradecerlle moitísimo, Chelo, unha vez máis que esteas con nós aquí, que fagas o sacrificio de poder achegar hoxe a Pontevedra para estar co teu amigo Carlos, evidentemente, na presentación deste libro. Pecha o acto, Consuelo Castro. Moi ben, bueno, non é un sacrificio, é un placer estar, como diste, Valentín, con esta familia que tratamos de facer algo polo galego. Bueno, eu creo que é obligado, en primeiro lugar, dar os parabéns á Editorial Galaxia, á xornalista Ruth Novoa e, naturalmente, ao propio Carlos Varela por este libro tan suxestivo e tan ben editado. Como son moitas as cousas que eu podería decir de Carlos e das súas ideas e moi pouco tempo do que dispoño, voume centrar nun aspecto do labor de Carlos Varela como fiscal superior de Galicia que creo que nestes tempos que estamos a vivir compre especialmente poñer en valor e que el mesmo salienta repetidamente nas conversas que estamos a presentar hoxe. Trátase concretamente do propósito que tivo Carlos Varela do proxecto de implantar un modelo de fiscalía máis social, como el di nas súas propias palabras neste libro. Un proxecto de fiscalía centrado en resolver os problemas colectivos, en atender os intereses que pertencen a toda a sociedade e que non son susceptibles de apropiación, polo que ninguén pode facelos valer como propios cando son agredidos. Este plantexamento, este enfoque da Fiscalía, é o que levou a Carlos Varela a desenvolver numerosas iniciativas en materias como o urbanismo, o patrimonio histórico, o medio ambiente, os delitos socioeconómicos, a trata de mulleres, os dereitos dos consumidores, temas que agora nos resultan familiares, pero que no ano 2004, cando Carlos accedeu á Fiscalía Superior de Galicia, suscitaban aínda moi pouca sensibilidade. Son temas que se relacionan non coa esfera individual, senón co ben común, que teñen que ver coa construción dunha sociedade mellor para todos. Esta perspectiva cobra un enorme valor, na miña opinión, nun momento no que estamos a ver como constantemente se invoca a palabra liberdade, nun uso, na miña opinión, corrompido, entendéndoa como o dereito a facer cada quen o que lle peta, sin importar os intereses de todos, como un sálvese quen poida, ou que cada quen mire polo seu. Escoitamos hoxe falar de liberdade para xustificar, por exemplo, que non hai que contribuir ás cargas comuns pagando impostos, porque cada quen ten dereito a decidir que destino lle dá os seus cartos, e non é o Estado quen ten que decidir ese destino. Liberdade dos pais, por exemplo, para impedir que os seus fillos sexan formados en valores cívicos e éticos que son comúnmente aceptados polas sociedades occidentais, polas sociedades civilizadas. Ou liberdade para que os pais impidan que os seus fillos poidan compartir pupitre con rapaces dun nivel socioeconómico inferior. Fronte a esta mal chamada liberdade que destrúe o tecido común, que destrúe os valores que cohesionan a nosa sociedade e que tentan convertila nunha selva onde só sobreviven os máis fortes ou os máis ricos, ou os máis listos ou os que teñen menos escrúpulos, creo que compre destacar o labor progresista e social que xente como Carlos leva a cabo desde as institucións con verdadeiro espírito de servizo público. Estes plantexamentos están recollidos no libro que hoxe estamos a presentar e creo que paga a pena que formen parte do debate público hoxe en día. Moitas grazas. Pois moitas grazas, Chelo. Nada máis, ata aquí chegou. Aplaudimos a Chelo, a todos os presentes do lugar. E que teñades unha moi boa tarde. Somos de tempo.
Ribeira Sacra es un ejemplo único y excepcional de un conjunto arquitectónico concreto, que es el de los monasterios. Nos vamos a encontrar con el bosque de iglesias. Un exemplo perfecto que reflicta a relación entre a sociedade e a natureza. Por lo tanto, 1500 años de historia para la humanidad. Estamos nunha paisaxe cultural, pero o que lle dá singularidade, o que marca realmente a paisaxe da Ribeira Sacra é o manexo do territorio. O ser humano é que modela a paisaxe. Alguén xa puxo pedra sobre pedra, alguén xa viviu aquí, alguén xa fumou estas paredes, non? Moito antes que a nós. Manter unha forma de vida, non? Unha relación co entorno do ser humano, non? Desde pequeno recordo todo isto. E recordo como a miña familia e outras familias, a vez que sobrevivían, cuidaban un paisaxe. Unha maneira de ver esta terra, unha maneira de amar esta terra. Eu nacín aquí, gústame isto e traballo porque isto siga sendo un futuro para min e para os que veñen. Eu son donde nacín e amo o sitio donde nacín. Esto es Miraveo, y en Miraveo hacemos un montón de cosas. Somos una agencia de vídeo, una productora o una fábrica audiovisual. Llámalo como quieras, pero aquí hacemos contenidos muy guapos. Streaming de contenidos en HD y 4K, diseño de galas, creatividad para eventos, publicidad interactiva, realidad virtual. Si quieres contar tu idea con estilo, just put your lips together and blow. Miraveo. Confiamos en las ideas. Seguimos aquí reunidas no foro de Cultur.gal e teño aquí ao meu carón a Víctor López, presidente de Culturgal, co que imos falar agora un momentiño, porque van 13 edicións xa do Culturgal, pero que é o Culturgal? Unha asociación de asociacións, empresas da cultura que se unen para un evento, como diría o meu amigo Miguel, é o feirón de Pontedeume, pois agora que todo o mundo fala de transparencia, intenta contarnos nun minuto de reloxo que é o Culturgal. Bueno, o Culturgal ten dous aspectos. Un, efectivamente, é unha asociación de asociacións, as 5 asociacións profesionais que formamos o Culturgal e que traballamos todo o ano para que poida ser unha realidade e que todos os namorados da cultura galega poidan disfrutar dela, pero, en realidade, o Culturgal o que é a casa común da cultura galega. E, como sempre se di, que a cultura é a medicina da alma e do espírito, pois é onde todos os anos vimos a pola nosa mediciña a final de ano. Ese punto de encontro dos escritores, dos criadores, da música, do libro, das artes escénicas, do teatro, onde todo o mundo ten cabida, onde todo o mundo é tratado con ese respeto que merece a cultura, e ese punto de encontro
co público, entre os artistas, o público, as asociacións, os expositores, que este ano non poden estar, e do que nos sentimos moi orgullosos, donde se fai balance do que se fixo a nivel cultural en Galicia este ano, porque sempre o Culturgal é a final de ano, e preparamos o que vai a ser o Culturgal e as novedades para o ano que ven e a cultura galega para o ano que ven, que non para. Calquera diría que preparamos, que non é verdad. Pois dentro da Culturgal ti representas a EGANET, a Asociación das Empresas Dedicadas a Internet. Estamos nun Culturgal 2020 na que o público está maiormente nas súas casas. Que obxectivos tedes nesta edición da pandemia, nesta edición da distancia física? Efectivamente, este ano non podemos acoller a esas máis de 15.000 personas que cada ano veñen aquí a darnos o seu apoio e os seus folgos para seguir adiante a todos os criadores da cultura galega e, polo tanto, decidimos ser nós o que este ano levamos o Culturgal ás casas e ás pantallas e aos terminais móviles de todos esos galegos e amantes da cultura galega que están por todo o mundo. Por lo tanto, é unha oportunidade para facer o Culturgal un evento todavía máis global e internacional e que chegue a todos os recunchos do mundo onde haxa un só amante ou unha namorada da cultura galega e que non podía vir, este ano é obvio, temos un público moi reducido polas limitacións de aforo, pero non queríamos que iso impedise que a cultura seguise o seu curso e chegase ao público que é o que se merece. Dime unha cousa, ti que coñeces ben o mundo dos eventos e o mundo digital, esta relación é unha parella temporal condicionada pola pandemia ou é unha relación estable no tempo? No, o Culturgal, como diste, levamos a 13 anos reinventándonos. O Culturgal pasou de ser un evento pequeniño a ser un macroevento no que todos somos acollidos. Por lo tanto, ese crecemento veo acompañado cada ano de retos, de incorporar novas representacións artísticas e novos aspectos da cultura galega ao Culturgal, como foi o Espacio Arte fai uns anos. Tuvemos que reinventar os espacios, as circulacións de persoal, os aforos para dar acollida a esas 15.000 personas, montar carpas para o espacio de música. Entonces, cada ano estábamos acostumbrados aos retos que nos presentaba cada edición. O de levar o Culturgal ás redes, o mundo virtual e traspasar a presenza física era unha cousa na que xa viñamos traballando e este ano o que ocorreu foi que nos obrigou a facelo dunha forma todavía máis rápida. Por lo tanto, xa entraba dentro da folla de ruta do Culturgal e ven para quedarse como non pode ser de outro xeito. Vale, pois nada, moitísimas grazas por acompañarnos. Nos imos continuar aquí. Volvemos dentro dun anaquiño ca cultura do 21 e coa Xunta de Galicia. Agora, xa sabedes un poquinho desa publicidade.
Mario Mangel al centro del palco tra poco griderà una frase. Yo bailo porque vosotros existís. Los bailadores ponían su técnica al servicio del mensaje. That is different from one time to another. What is seen. Agent couple, East couple, East couple, East two couple, oyster couple, Easter chopper, Hitch cake, Hitchcock. Dans la nuit du 6 avril 1994. Comment vous voyez qui est l'ennemi? Buenas tardes. Vamos a celebrar el juicio a Hamlet. Es un juicio cuya decisión corresponde al Tribunal del Jurado. Usted entra en el cuarto de baño y encuentra a Claudio de alguna manera. Antes de entrar en la habitación, ¿recuerda usted haber visto a Claudio? ¿Cuánta gente vivía en la casa? Usted recuerda esa noche, ¿es así? Sí. ¿Usted se había casado el día anterior? Sí. ¿Cuál era la opinión de Polonio por parte de Hamlet? En la Liga houve un home, contaba a miña aboa, iba cruzando o pueblo con os papeles na mão abanicándose. Co tempo chamaron yo lo comía. Más hemos frito un poco de tocino. Está el agua a calentar. Lo que tarde en calentar esta mañana tardó 5 horas. Esperemos acabar antes. Non é touciño. É tofu entrefregado. Isto é contexto introductorio mentre vos apartades aí de... Bueno, creo que non vos apartades. Pontevedra, do latín Pontus Veteris, que significa Ponte Bella. Estamos aquí, no norte da península, ou no sur da Galiza, segundo se mire. Aínda que noutros casos temos as ideas ben claras. En Pontevedra preferimos deixar o coche aparcado e movernos camiñando, ou en bicicleta, ou en patins. Ei, vos alto! Porque aquí o importante é que as nosas nenas e nenos poidan xogar con tranquilidade nas rúas, ou que os nosos maiores gocen das nosas prazas sen respirar fumes. Pontevedra é unha cidade chea de repunchos únicos con séculos de historia que contar. Aquí viviron persoeiros ilustres como Valle Inclán ou María Victoria Moreno. Aínda que tamén é unha cidade nova. Aquí formamos o futuro da comunicación, das ciencias, da moda, das artes. Vaides, que está cheo de rapazada. Hola. En Pontevedra gustanos o comercio de toda a vida, pero tamén apostamos polos novos valores. Preferimos unha cara coñecida ou unha idea nova antes que unha etiqueta en serie. Precioso. Polas nosas rúas pasan milleiros de visitantes cada ano. Uns en peregrinación, outros a pasar uns días connosco, porque somos unha cidade coas portas sempre abertas. Xa dende tempos antigos dice que Pontevedra dá de beber a quen pasa. Porque as pontevedresas e os pontevedreses somos xente alegre e hospitalaria. Temos unha percepción do tempo diferente ao resto. Aquí 5 minutos máis pódense converter en 5 horas máis. Non facemos reunións de traballo, quedamos para un café. Somos uns namorados da mellor gastronomía. Amantes da música, a todas horas e en calquera lugar. E nunca dicimos que non a unha boa festa. Aínda que despois nos guste descansar ou facer deporte preto da natureza. Aquí, agrádanos pensar que os visitantes levan o noso sorriso tatuado no seu recordo. E cando marchan, agardamos que a súa viaxe a nosa cidade convírtase nunha tradición anual. Porque en Pontevedra non acollemos turistas. Facemos amigas e amigos.
Moi boas tardes a todos e a todas os que estades aquí no Pazo da Cultura de Pontevedra e tamén a todas as persoas que estades seguindo esta transmisión a través de internet, a través da canle de Culturgal, de Foro. Vou comentar con brevidade algúns dos retos que temos, que xestionamos desde a Consellería de Cultura arredor do digital, arredor da cultura digital, tendo en conta a cantidad de aspectos que hai que están detrás deste enunciado, deste sintagma, pero basicamente pensando en varias das cuestións que se están suscitando en gran parte, en gran medida, precisamente pola situación na que nos atopamos. O propio feito de hoxe estar aquí neste foro, nesta modalidade digital, con unha transmisión a través de internet, creo que denota a necesidade que temos de todas as institucións, entidades que formamos parte da cultura galega, de reflexionar sobre a imperiosa necesidade de converter en digital e en repensar no digital en todas as actividades que facemos, en toda a cadea de valor e de produción da cultura. Eu quero mencionar, basicamente, pasamos de diapositiva seguinte. En primeiro lugar, hai un aspecto fundamental que tamén é moi complexo e moi amplo, que é todo o que ten que ver coa conservación e coa difusión do noso patrimonio cultural. Esa é unha das partes importantes do digital, da digitalización, é dicir, poder conservalo en formatos perdurables, en formatos electrónicos, e despois poder tamén eses materiais que poden ter difusión a través de diferentes plataformas e diferentes formatos de difusión. Ese é o obxectivo do proxecto da Memoria Digital de Galicia, que xa pusemos en marcha hai varios anos, coa axuda imprescindible, co apoio imprescindible da Axencia de Modernización Tecnolóxica de Galicia, e que agrupa, a través deste emprendemento, principalmente o que é patrimonio bibliográfico, patrimonio documental e tamén, pouco a pouco, imos ir incluindo o patrimonio museístico, é dicir, os fondos que forman parte dos nosos museos. E como digo, todo isto coa imprescindible axuda da Axencia de Modernización Tecnolóxica de Galicia, que é a que dá soporte tecnolóxico a todo isto. E tamén, desde o punto de vista tecnolóxico, pero tamén desde o punto de vista do contido, contamos cun lugar básico nisto que é Galiciana, que é ese lugar, esa web, esa plataforma web Galiciana Patrimonio Digital de Galicia, que aúna, que agrupa e que concentra ese tráfico e esa difusión de todos estes fondos que forman parte da Memoria Digital. Diapositiva. Pero o proxecto de Memoria Digital de Galicia non sería posible sen a cantidade de colaboradores que, a través de diferentes tipos de convocatorias de axudas públicas, están procedendo a digitalizar os seus fondos ou a redigitalizar, en moitos casos, fondos que se estaban digitalizados e que necesitan ser de novo outra vez ou redigitalizados para actualizalos aos estándares e os criterios actuais. Como digo, ao longo de todos estes anos, diapositiva, a lo largo de todos estes anos, foron, dentro do proxecto de Memoria Digital, hai unha cantidad importante de documentos digitais que xa forman parte dese acervo posto en común e a disposición en código aberto e, polo tanto, en disposición de ser consultados por todos os usuarios interesados. Antes víamos na diapositiva anterior a Biblioteca de Galicia como unha parte importante. A outra parte importante, fundamental deste proceso é o Arquivo de Galicia. Diapositiva. Un arquivo de Galicia que, seguinte diapositiva, perdón, sí, seguinte, o que cumpre 10 anos neste 2020, creado, polo tanto, no ano 2010, e que leva a cabo este imprescindible proceso de digitalización de todo o que ten que ver co patrimonio documental de Galicia. E, como digo, moito dese patrimonio documental forma parte dos fondos e das coleccións de diferentes entidades culturais colaboradoras, sen as cales este proceso sería impensable. A diapositiva anterior, por favor. Un dos emprendementos que levamos a cabo este ano e que, ao final desta intervención, teremos ocasión de ver nun vídeo, nun breve vídeo, é precisamente o proceso de digitalización da revista Nós, que, como sabedes, este ano 2020 cumpre 100 anos a edición do primeiro número da revista Nós. E nos aquí o que fixemos con esta idea de preservación é, por unha parte, a revista Nós, que é unha
toda ela está digitalizada, foi poñela a disposición de todos os interesados en Galiciana, pero quixemos ir un poquinho máis alá e o que fixemos foi converter en formato de libro electrónico, en formato EPUB, todos os números, os 144 números da revista, para que todas as persoas interesadas en formato non digital, senón xa en formato de libro electrónico, poidan acceder aos contidos de nós. Ao mesmo tempo tamén creamos unha páxina, creamos unha plataforma que imos poñer xa en aberto estes días, revistanos.gal, que o que incorpora é unha iniciativa de grafos de coñecemento que o que fan é poñer en relación de maneira visual todo o contido da revista, é dicir, as persoas que aparecen citadas, os temas desenvolvidos, os lugares xeográficos mencionados, os países tamén mencionados, en fin, a través destes grafos de coñecemento que facemos é visualizar, mostrar unha visualización das conexións internas e das referencias internas que se producen na revista Nós. É dicir, pensamos que con este tipo de iniciativas o que facemos é ampliar o que é un efecto de conservación que é necesario para centrarse sobre todo en explotación, en difusión de todo este material a través de mecanismos e a través de ferramentas que sexan útiles e que permitan, como digo, profundizar un poquinho máis no coñecemento destas ferramentas. Hai outra cuestión que quería mencionar, o fío disto, non teño diapositivas sobre isto, pero sí quería mencionar, obviamente, no ámbito da digitalización, é a plataforma de préstamo de libro electrónico Galicia Lé, unha plataforma que leva funcionando desde o ano 2014, desde hai 6 anos, e que nestes momentos dispoñemos de 3 catálogos, os 2 catálogos iniciais para os que nace Galicia Lé, por unha parte o catálogo de préstamo de libro en castelán, insisto, este é un préstamo de libro electrónico, por lo tanto anda dentro do contexto da rede de bibliotecas públicas de Galicia. Insisto, catálogo de libro en castelán, catálogo específico de libro en galego e, ademais, incorporamos hai 2 anos un catálogo de audiovisuais en galego, de audiovisuais de produtoras, por lo tanto, de produto cultural galego a través de películas, documentais e tamén series que se poden ver e que se poden prestar, por lo tanto, de balde a través da plataforma Galicia Lé. Pero tamén, tamén é importante, seguinte diapositiva, esta é unha diapositiva que mostra unha parte da exposición que se fixo para lembrar este 10º aniversario do Arquivo de Galicia, no cal, precisamente, todo o que ten que ver coa parte de fomento do arquivo digital, tivo unha parte bastante destacada nesta exposición que se puido ver no edificio da Biblioteca e do Arquivo de Galicia na Cidade da Cultura. Seguinte diapositiva. Ben, e tamén quería mencionar aquí a importancia que ten dentro do ámbito da digitalización, do digital, da cultura digital, todo o que ten que ver precisamente cos temas de formación e todos os temas de profundización na transformación digital da xestión cultural e da cultura en todos os seus sectores. Nese sentido, quería mencionar, como creo que un exemplo dun emprendemento, dunha boa práctica, foi este convenio de colaboración que realizamos coa Asociación Galega de Xestores Culturais, un convenio que tivo por obxectivo fornecer a posibilidade de realizar un curso de formación online este ano, estes meses, a partir do mes de setembro, un curso como digo, de formación para a transformación digital dos xestores culturais. Unha asociación, como sabedes, a de profesionais da xestión cultural de Galicia, que agrupa unha boa cantidade dos xestores públicos e privados que están a facer o seu traballo, a desenvolver o seu traballo en Galicia. De acordo con eles, fornecemos a posibilidade de facer este curso de transformación digital que, en definitiva, no que incide na mellora das competencias, na mellora das capacidades de participación en todos estes cambios que estamos a vivir e que estamos a ter, obviamente, tamén no ámbito da cultura. Esta actividade formativa organizouse en 7 módulos que están citados aquí na diapositiva e que simplemente por repasar, precisamente para ver da relevancia que ten todo este ámbito digital, están aí mencionados. O primeiro módulo, a transformación digital na xestión cultural, o segundo, a propiedade intelectual,
na xestión e na creación digital, o terceiro, marketing cultural, o cuarto, emprego das ferramentas digitais para os proxectos creativos, e a diapositiva está un poquinho para baixo, pero bueno, está un poquinho para arriba, pero bueno, comunicación e tamén colaboración nas contornas digitais é outro dos aspectos que se traballan, que se tratan neste curso. Un curso que con poucas prazas ao final encheuse e tivo moita demanda e ao final decidiuse, de acordo coa Asociación de Xestores, que chegase a máis xente da que estaba inicialmente prevista. En fin, estes son algúns exemplos simplemente desta introdución no ámbito digital que facemos desde a Xunta de Galicia, simplemente unha revisión de algúns puntos principais, e agora imos rematar esta intervención sobre a cultura digital cun vídeo que realizamos con motivo precisamente da xeración destes materiais no centenario da revista Nós. O vídeo. Ben, pois con este vídeo, con este breve audiovisual que divulgaba a realización destes 100 anos de Nós a través dos materiais digitais que producimos desde a Consellería de Cultura, remato a miña intervención, como digo, lembrando os tres aspectos que respecto da cultura digital parecíanos interesante poñer de relevo aquí. Primeiro, que ten que ver cos contidos digitais, coa xeración, coa produción deses contidos nos diferentes ámbitos da cultura. En segundo lugar, o importante que é esa relación da digitalización coa conservación e da difusión do patrimonio cultural en sentido amplo, incluindo todo tipo de patrimonio bibliográfico, documental, museístico, en fin, cultural, en material e inmaterial en xeral, e despois todo o que se deriva desa transformación digital na que todos estamos participando e todos estamos necesitando estar nun momento como este e como calquera en que vivamos, en que cada vez máis os nosos públicos, os nosos destinatarios, os destinatarios das nosas propostas creativas están máis preparados, están máis interesados e están moito máis listos, digamos, para formar parte dese universo de chegada de produtos culturais que estean realizados ou transmitidos a través das canles digitais e das canles electrónicas. Da miña parte máis nada e moi boa tarde a todos e a todos os que estades na casa e a todos os que estades aquí en Pontevedra. Grazas. Sí. Ben, moi boas tardes. De novo, no contexto da cultura do ano que ven, do ano 21, queríamos facer unha referencia a algúns dos fitos principais da programación cultural que a Xunta de Galicia vai desenvolver ao longo do ano que ven, do ano 21.
Hai unha parte importante da programación cultural do ano que ven da que non vou falar hoxe porque non estamos aínda no momento en que podemos lanzala, que é a programación do Xacobeo do ano que ven. Unha programación cultural importante, cun peso moi importante da industria cultural galega, que vai estar aportando o seu coñecemento e a súa capacidade nese ano santo, nesa programación do Xacobeo. Ademais, unha programación que vai estar moi extendida por todo o territorio, nesa busca de que o Xacobeo chegue a todas as partes de Galicia, pero, como digo, permitideme que hoxe non sexa este o lugar en que presentemos esa programación que se presentará dentro duns días. Pero sí que me gustaría, facer referencia a algúns aspectos desta seguinte diapositiva, desta presentación de proxectos, porque temos unha cantidade moi importante, moi alta de iniciativas que se van realizar ao longo do ano que ven, que van ter, primeiro, que se van basear principalmente no ofrecemento dunha diversidade de propostas, é dicir, poder ser tremendamente amplos nas propostas que se presenten e, ademais, propostas que busquen e que atopen, polo tanto, a máxima participación social e chegar a todos os públicos, os diferentes tipos de públicos que temos en Galicia. Moitas destas programacións son redes propias, redes que xa están en marchas a través de diferentes departamentos, da rede de dinamización lingüística, por exemplo, no caso de política lingüística, das redes centradas no ámbito da industria cultural, no caso da Axencia Galega de Industrias Culturais, e tamén noutros casos o que facemos son colaboracións con diferentes tipos de entidades externas e tamén facemos programacións propias. E nese sentido, nas programacións propias, sí que é moi importante todo o que facemos que ten que ver cos recursos e cos dispositivos propios da Consellería, que agora mencionaremos brevemente, bibliotecas, arquivos e museos como as tres patas fundamentais deste proceso, pero tamén outros lugares onde se realiza esa programación cultural. Diapositiva. Bueno, antes de entrar nese detalle ou nese comentario, sí que quero lembrar a existencia dunha ferramenta de enorme potencia que xa leva uns cantos anos funcionando, que é a Axenda da Cultura Galega, unha axenda que nestes momentos, para o ano que ven, para o ano 2021, xa ten cargados máis de 1000 eventos, máis de 1000 programas que se van desenvolver a partir, como digo, do ano que ven. É dicir, xa nestes momentos, estamos a finais de novembro, principios de decembro, hai xa máis de 1000 eventos, de 1000 actividades culturais cargadas nesta ferramenta da Axenda da Cultura Galega, que, por suposto, está aberta á participación de todo tipo de programadores culturais públicos e privados. Xa o está nestes momentos, pero, bueno, lembro por se acaso. A seguinte diapositiva. Sí, a seguinte mellor tamén, para ir avanzar un poquinho máis rápido. Eu, neste sentido, quería lembrar a existencia de todo un conxunto de centros propios de produción de diferentes contidos culturais. Mencionamos aquí nesta diapositiva os museos, fundamentalmente, porque teñen unha programación extendida ao longo de todo o ano, os museos que forman parte da xestión da Xunta de Galicia, o Centro Galego de Arte Contemporánea en Santiago, o Museo do Mar de Galicia en Vigo, o Museo de Belas Artes da Coruña, o Arqueolóxico Provincial de Ourense, o Museo do Castro de Viladonga, en Lugo, o Museo das Peregrinacións en Santiago, que obviamente Peregrinacións vai ter unha parte fundamental da súa programación o ano que ven, o estar obviamente no epicentro do Xacobeo e do Ano Santo, o Museo Etnolóxico de Ribadavia, o Museo do Viño de Ribadavia, aberto hai pouco máis de un ano e pico, e despois os dous parques arqueolóxicos que temos, o de arte rupestre e o da cultura castrexa, o de arte rupestre en Campo Lameiro, da cultura castrexa en San Cibrao de Las. E tamén quero mencionar, xa o dixen antes, a GADIC tamén, evidentemente un lugar de produción, con moitísima unha parte importante de redes, de circuitos, que forman parte do entramado da actividade cultural da industria cultural de Galicia, e tamén a Fundación Cidade da Cultura, que realiza esa programación desde o Monte Gallás e que mañá pola mañá aquí mesmo vai haber posibilidade de analizar e de valorar con eles algunhas programacións. E tamén quero mencionar a Fundación Cela, que se xestiona desde a Xunta de Galicia, e tamén a Illa de San Simón, que é un espazo de programación e de actividade que realizamos desde a Xunta de Galicia. Seguinte diapositiva. Ben, bueno,
non sei se se ve ben, en todo caso, este o calendario do libro da lectura que facemos todos os anos desde o ano 2006 anunciando os eventos principais que vai haber no ano seguinte, unha ferramenta que serve para a programación dos días que celebramos todos os anos e tamén das novidades que se van producindo cada ano en función das efemérides e das conmemoracións que se realizan. É dicir, aí aparecen os días que celebramos todos os anos do libro, do teatro, das letras galegas, que, ainda non sabemos quen vai ser o ano que ven, das artes galegas, por exemplo, todo o 1º de abril, que o ano que ven seguirá sendo, igual que este ano, celebrado o Domingo de Andrade, e incorporamos o ano que ven, por exemplo, a festividade, a celebración do centenario do pasamento de Emilia Pardo Bazán, que, como digo, vai ser o ano que ven, ou tamén o ano que ven imos xa instalar dentro do calendario do libro da lectura no día do autor a Xosé Neira Vilas tamén, o día en que se recoñece a esa figura dentro do noso calendario, igual que Rosalía de Castro, en fin, igual que outras persoas que forman parte do noso universo literario principalmente, porque este é un calendario, como digo, do libro e da lectura de Galicia. Si, seguinte. Por suposto, tamén, dentro desta programación cultural forman parte todos os premios e conmemoracións que realizamos. Mencionaba agora o centenario de Pardo Bazán, igual que o Día das Artes, o Día das Letras Galegas. Continuaremos coa programación da Xeración Nós, que decidimos tamén prolongar o ano 21, dadas as circunstancias producidas este ano. Pero, por exemplo, outro día que está incorporado ese de maneira máis recente nas programacións que temos, que levamos a cabo, o Día de Ilustración de Galicia, unha proposta de Día de Ilustración que realiza a Asociación Galega de Profesionais de Ilustración e que este ano que ven decidiu dedicalo a Loliña Díaz Valiño, a irmá, a tía de Isaac Díaz Pardo, a irmá de Camilo Díaz Valiño, do pai de Isaac Díaz Castro. Isaac Díaz Pardo. E, por suposto, premios da cultura galega volverán producirse o ano que ven e tamén o outro gran premio da cultura galega que se concede cada ano, tamén non está na diapositiva, pero obviamente o día o premio Otero Pedrallo tamén se volverá a convocar unha vez máis o ano que ven. E o ano que ven comezarán as programacións culturais do ano co recordatorio do 800 aniversario do nacemento de Afonso X o Rei Sabio. A principios de xaneiro, o 12, creo lembrar, o Consello da Cultura Galega, co apoio da Xunta de Galicia, co apoio da Universidade de Santiago e co apoio da Deputación Provincial de Ourense, inaugura en Santiago unha gran exposición arredor da figura do Rei Sabio, do Rei Afonso X, na súa relación con Galicia, unha exposición que irá posteriormente a cidade de Ourense. Igual que irá a Ourense tamén, o ano que ven, a exposición de Nós a Nós, esa exposición sobre a xeración Nós que está nestes momentos que se pode visitar na Cidade da Cultura de Galicia. E tamén aproveito para anunciar que a outra exposición que está nestes momentos en marcha na Cidade da Cultura de Galicia, que é As Miradas de Isaac, precisamente polo centenario este ano, o centenario do nacemento de Isaac Díaz Pardo. O ano que ven vai ter itinerancia a dúas cidades galegas, como xa anunciaremos próximamente, como xa concretaremos próximamente, pero en todo caso, como digo, haberá dúas itinerancias desa exposición que nos parece que polo interese que ten e pola riqueza dos fondos e da profundización na figura de Isaac paga a pena no ano 21 poder levala a outros lugares de Galicia, nunha estrategia tamén de levar a Cidade da Cultura a lugares fora propiamente do Gaiás. A seguinte diapositiva. Ben, aquí acabamos entón, quero acabar aquí a miña intervención cun recordatorio da importancia que ten no ano que ven na programación cultural o Ano Santo, o Xacobeo. Evidentemente non vai ser un ano xacobeo normal, non vai ser un ano xacobeo tal como estaba previsto, porque a situación non é a que estaba prevista por ninguén, pero en todo caso sí que dentro duns días, cando presentemos esa programación cultural, verase como vai haber un esforzo importante dentro da precaución, da humildade, pero tamén da ambición de poder facer unha programación cultural onde se vexa a capacidade que ten o sector cultural galego para armar
programacións de interese, programacións diversas, e depois tamén que iso nos sirva para marcar, para armar a marca de Galicia, tanto dentro de Galicia como elemento de cohesión e elemento de orgullo das capacidades que temos dentro do ámbito cultural, como tamén para poder atraer visitantes e para que as persoas que nos visiten no ano 21 teñan capacidade para ver o moito e diverso e variado, pero sempre de moitísima calidade que temos para ofrecer dentro da industria cultural e en xeral da cultura en Galicia. Moitas grazas. Vamos, Anxo. Ahora, o dúo dinámico. Moi ben, moi ben. Está. Empezamos xa. Estamos dicindo que empecemos xa. Bebas tú. Quinto teléfono. Aquí non hai tempo nada. Empezamos. Sí. Ben, pois seguimos falando de programas que teñen que ver coa execución que da Consellería de Cultura, Educación e Universidade facemos neste caso respecto a un ámbito tan amplo, tan interesante e tan novidoso como é o da lusofonía, a potencialidade que nos dá o contacto con nada menos que 250 millóns de persoas que en todo o mundo falan portugués, a lingua máis falada do hemisferio sur do planeta, por exemplo, e que é a lingua tamén de algunhas das economías máis emerxentes do mundo, Brasil, Angola, Mozambique. É que Galicia ten esa gran oportunidade de pertencer a ese tronco común da lusofonía, tamén pertencer ao tronco común dos países hispanos, o cal nos dá unha situación de sociocultural, xeopolítica tamén, de privilexio, de estar de camiño, ser unha plataforma de contacto entre eses dous ámbitos de tanta intensidade agora mesmo no mundo. A partir do ano 2014, nos últimos 6 anos, polo tanto, intensificouse moitísimo a aproximación dende o punto de vista do coñecemento, da cultura, do coñecemento da lingua, do estudo da lingua portuguesa en Galicia, fundamentalmente pola aprobación da Lei 1/2014 de aproveitamento de vínculos con lusofonía, máis coñecida popularmente pola Lei Paz Andrade. Valentín Paz Andrade foi un gran intelectual, autor e un dinamizador da nosa sociedade, da nosa cultura na primeira metade do século XX, que nos lanzou unha mensaxe moi clara con respecto a isto, non? No seu libro Galicia como tarea, el deixanos ese gran mandado, non? Aproximademos sempre a lusofonía e a gran oportunidade da lingua e da cultura galegas. E así estamos facendo, por exemplo, a hora de promover festivais, de promover encontros. Acaba de pasar o Festival Alidmar, este ano inserto dentro da programación de Cantos da Maré, que visibilizan autores tanto de Galicia, de Portugal, de países lusófonos, de autores de poesía, autores literarios, autores musicais tamén, vai a música pegada ao texto, o cal nos dá unha dimensión dun ancho de banda grandísimo para chegar a moita xente. Destacar tamén o gran impacto que está a ter a chegada do ensino do portugués aos nosos centros educativos. Hoxe en día temos xa máis de 3.600 alumnos e alumnas de toda Galicia estudando portugués como segunda lingua estranxeira, o cal parece unha cifra aínda moi superable, evidentemente, que ten que seguir incrementando, pero que nos fai valorar tamén a demanda xa existente dentro do ámbito da comunidade educativa de coñecemento da lingua portuguesa. E iso todo é grazas á existencia dunha lingua propia, evidentemente, da lingua galega, que nos pon en contacto directo, como digo, con ese tronco común da lusofonía. Esta contextualización xeral o que nos fai é pensar, o que nos fai é situarnos, como digo, como unha referencia dentro da realidade peninsular, dentro da realidade tamén lusófona, que para nós está se constituindo para todos os países lusófonos como Galicia un polo de atracción sobre estas posibilidades que para eles mesmos
lles dá a chegada a unha comunidade autónoma dentro do Estado español que pode visibilizar moitísimo a existencia destes países en Europa, e todo isto está a acontecer con certa rapidez, non? Con certa celeridade, porque, como digo, se para nós é unha gran oportunidade a lusofonía, tamén nós temos que ter clara ese posicionamento estratégico de poder ser representantes da lusofonía no ámbito español, no ámbito hispano, e de ser para nós, como digo, ese poder de expansión, ese espazo expansivo da nosa cultura, que se viu un pouco acentuado, ao mellor este ano, tamén coa dedicación das letras galegas a Carballo Calero, que sabedes que foi quen encabeceu, quen capitaneou esa corrente chamada do reintegracionismo, da aproximación á lusofonía, e que este ano houve máis lugar a hora de, por medio de exposicións e toda a programación que dentro da Xunta de Galicia facemos para as letras galegas, pois vai visibilizar, se cabe un pouco máis esa aproximación á lusofonía. E vai ser, acho xa, que vos explica agora un pouco máis polo miúdo, pois as accións, as actividades que máis sobre o concreto fixemos nos últimos anos e que teñen, evidentemente, unha consolidación e unha proxección para o futuro nos anos vindeiros. Sí, bueno, efectivamente, xa que comenta Valentín o ano das letras galegas de Carballo Calero, efectivamente, esa foi, de alguma maneira, un emprendemento propiciado pola decisión da Academia Galega de dedicarlle o Día das Letras a Carballo, tamén, a pesar do contexto no que nos movemos durante este ano, pois para reflexionar sobre as relacións entre Galicia e as comunidades, os países de lingua lusófona, en definitiva, a relación entre Galicia e a lusofonía, non? Se cadra nunhas circunstancias normais, o debate podería ser maior ou digamos, a formulación de accións concretas podría ser maior, pero, bueno, en todo caso, creo que esa elección de Carballo como Día das Letras Galegas permitiu de alguna forma, actualizar, revisitar e actualizar ese debate que está aí, que forma parte dunha parte, digamos, da sociedade galega a ese nivel. Pero a min gustaríame agora comentar unha das accións que levamos a cabo xa desde hai 5 anos, diapositiva, que levamos desde a Xunta de Galicia, desde a Consellería de Cultura, para profundar nesa relación entre Galicia e o ámbito lusófono, é o programa Nortear. Este é un programa, como digo, creado hai 5 anos e no que estamos 3 partes. Está a Xunta de Galicia, está a Dirección Regional de Cultura do Norte, a rexión norte de Portugal. Como sabedes, non é exactamente o mesmo, non é unha comunidade autónoma. O norte de Portugal ten un estatus un pouco diferenciado, pero non ten nin autonomía, nin ten a capacidade que ten unha comunidade autónoma no caso do contexto de España, como temos nós, pero sí teñen capacidade para poder actuar sobre certos aspectos do ámbito cultural e, desde logo, todo o que ten que ver co patrimonio cultural, co patrimonio compartido entre Norte de Portugal e Galicia, no ámbito da cultura, sí que poden facelo e, polo tanto, como digo, forman parte deste proxecto e tamén forma parte deste proxecto a AECT, o Agrupamento Estratégico de Cooperación Transfronteiriza Galicia-Norte de Portugal, un organismo público onde os gobernos de Galicia e o goberno portugués ten unha estrutura de relación para poder profundizar a través dese agrupamento estratégico en diferentes aspectos de cooperación transfronteiriza con apoio, evidentemente, da Unión Europea e tamén no ámbito cultural. A ECT realiza tamén diferentes ámbitos de intervención en diferentes ámbitos culturais de colaboración, basicamente con eventos ou con programacións de diferente tipo onde se fomenta a relación entre Galicia e a rexión norte de Portugal. Bueno, pois estes 3 socios levamos desde o ano 15 desenvolvendo todo un conxunto de accións no ámbito da cultura, sen facer moito ruido, pero ano a ano avanzando un chisquiño máis, unha parte máis neste proceso de implantación deste programa, como digo, en diferentes ámbitos da cultura. Seguinte diapositiva. Empezo polo último. Este é o último emprendemento que temos dentro do ámbito Nortear. Comezámoslo no ano 19, o ano pasado. Este ano pudemos facer o segundo encontro de Nortear Ilustrado. Nortear Ilustrado é un intercambio de traballos entre ilustradores portugueses e ilustradores galegos
que xuntamos na illa de San Simón durante varios días para que leven a cabo un traballo conxunto, coordinado por unha persoa, evidentemente, que fai ese traballo de comisariado, de coordinación, e ese traballo creativo que realizan en San Simón, ese obradoiro final de ilustración, ten tamén participación de alumnado dos centros que en Galicia de formación especial que realizan traballo vinculado co ámbito da ilustración. Como digo, este é o último deles, levamos 2 anos, esta foi a segunda edición que pudemos facer no mes de setembro, aproveitando esa ventá de oportunidade que tivemos que nos deixou o COVID. Como digo, segundo ano e pouco a pouco imos ir estendendo este encontro vinculado coa ilustración porque nos parece que cobre un oco que non está cuberto por outras iniciativas e, sobre todo, un oco do que temos moita produción en Galicia e tamén na rexión norte de Portugal. Temos moitos ilustradores en Galicia. En Portugal igual hai menos no norte, menos que en Galicia, pero no norte de Portugal o que sí que teñen é uns ilustradores dedicados ao deseño gráfico e a todo o que eles chaman o design, que realmente é moi potente, moi interesante, se cadra esa parte sí que nos atemos un poquinho menos desenvolvida e nese sentido ese intercambio vemos que está sendo tremendamente fructífero. Seguinte diapositiva. Desde o inicio deste proceso creamos un premio literario, Nortear, de relato breve, relato curto, por lo tanto, leva a sexta edición do premio e aquí en Culturgal, igual que estes últimos anos, teríamos que estar entregando o premio á persoa gañadora na edición deste ano, pero obviamente non había lugar. Este ano gañou unha rapaza portuguesa, que isto é para persoas novas, e, como digo, lanzaremos nos próximos días a próxima edición deste premio literario, do cal seguimos todos os anos editando un libriño que recolle o gañador de cada ano. Seguinte diapositiva. Tamén desde o principio pusemos en marcha as conversas Nortear e os roteiros literarios virtuais. As conversas consisten na realización o ano de 2 encontros literarios entre unha persoa, un creador, creadora literaria galega en Portugal e un creador, creadora portuguesa en Galicia. Sempre recibindo desde aquí ou desde alá unha contraparte creativa, un creador ou creadora do outro lado. É dicir, xuntando, polo tanto, un creador galego ou galega e portugués ou portuguesa. Ben, xa levamos todos estes anos realizando estas conversas. Este ano decidimos paralas por cuestións obvias, pero, bueno, en todo caso, unha forma de incidir nese intercambio tamén creativo que se produce, como sabedes, xa desde hai moito tempo, entre os escritores do norte de Portugal e de Galicia, pero que, de alguna forma, con isto que facemos é chegar este encontro e este intercambio a lugares, basicamente, onde hai unha receptividade importante a este tipo de eventos, basicamente as escolas oficiais de idiomas de Galicia, onde se ensina portugués, e tamén, no caso de Portugal, o ben a ámbito universitario ou a lugares tamén onde hai interese pola literatura galega. E os roteiros literarios virtuais ven sendo un pouquiño a fórmula de recoller en digital, que xa o fixemos tamén desde o ano 2016, todo un conxunto de perfis literarios virtuais de creadores, de creadoras, no seu contorno xeográfico e nos lugares de Galicia onde teñen algún tipo de repercusión ou de implantación. Todo isto a través, como digo, dunha ferramenta virtual, digital, que se pode consultar na rede. A seguinte diapositiva. Bueno, eu creo que con isto xa máis ou menos remataba o comentario de Nortear. Tamén aproveito para mencionar, aínda que non é un emprendemento deste nivel e desta amplitude, sí que quero mencionar a colaboración que temos co Eixo Atlántico e con esa organización que reúne un conxunto de concellos de Galicia e do norte de Portugal, unha entidade privada tamén con fondos europeos, pero, como digo, que co Eixo Atlántico tamén temos unha relación bastante estreita en diferentes ámbitos da relación e da actividade propiamente cultural. Tamén temos que mencionar no ámbito educativo o Instituto Camões,
que é quen se ocupa, entre outras cousas, por medio dun convenio de colaboración que temos da formación dos nosos docentes en lingua portuguesa, é dicir, a actualización docente dos nosos profesionais do ensino do portugués, por fainos nada menos que o Instituto Camões dende da súa sede en Vigo ou agora xa desplazándose a outros lugares de Galicia para facer as xornadas que anualmente ou por vías telemáticas se fai da actualización dos nosos docentes. Eu creo que cada vez é máis a colaboración que temos con entidades deste tipo, o que fan é tamén servir de ponte a tantos e tantas iniciativas. Ponte nas Ondas cumpría 25 anos o ano pasado tamén, quer dizer, son iniciativas ponte entre un país e outro que xa se consolidan no tempo como auténticos referentes nesa colaboración. Moi ben, bueno, pois basicamente isto era o que queríamos contar hoxe aquí, nesas relacións con a lusofonía, nesas relacións de cooperación absolutamente imprescindible, non só por esa lei Paz Andrade que obviamente nos serve de contexto, de produción e de actividade dentro do marco desa relación e desa cooperación, sino tamén, obviamente, por esa relación fraternal e intensa de cooperación que vivimos nos diferentes ámbitos da cultura. Aquí tamén poderíamos mencionar os ámbitos escénicos, o ámbito audiovisual tamén, onde se producen diferentes intercambios importantes, diferentes encontros de coñecemento para a produción, para poder organizar producións entre Galicia, entre productoras e televisións de Galicia e de Portugal, pero, bueno, en definitiva, e por non mencionar, por suposto, eses centros de estudos galegos, eses lectorados que ten a Secretaría Xeral de Política Lingüística en lugares de fala portuguesa, basicamente en Portugal e no Brasil. É dicir, todo un conxunto de iniciativas que o que pretenden é afondar, como digo, nesa relación, nesa cooperación mutua entre diferentes, entre partes diferentes, pero que en definitiva compartimos unha visión en gran medida construída por unha lingua e tamén por uns intercambios fluidos ao longo da nosa historia. Así que, moitas grazas por a atención e a todos os que estades na casa tamén, grazas por seguir este foro desde a casa. Grazas. Moi boa tarde. Listos.
Mario Mangio al centro del palco tra poco griderà una frase. Yo bailo porque vosotros existís. Los bailadores ponían su técnica al servicio del mensaje. That is different from one time to another. To another. What is seen. Agent copper, east copper, east couple, east two couple, oyster couple, easter chopper, hitch cake, Hitchcock. Dans la nuit du 6 avril 1994. Comment vous voyez qui est l'ennemi? Buenas tardes, vamos a celebrar el juicio a Hamlet. Es un juicio cuya decisión corresponde al Tribunal del Jurado. Usted entra en el cuarto de baño y encuentra a Claudio de alguna manera. Antes de entrar en la habitación, ¿recuerda usted haber visto a Claudio? ¿Cuánta gente vivía en la casa? Usted recuerda esa noche, ¿es así? Sí. ¿Usted se había casado el día anterior? Sí. ¿Cuál era la opinión de Polonio por parte de Hamlet? En Lalín houve un home, contaba a miña avoa, iba cruzando o pueblo con os papeles na mão abanicándose. Co tempo chamaron yo lo comía. Más hemos frito un pouco de tocino. Está el agua a calentar. O que tarde en calentar esta mañana tardó 5 horas. Esperemos acabar antes. Non é touciño, é tofu entrefregado. Isto é contexto introductorio mentre vos apartades aí de... Bueno, creo que non vos apartades. A Galicia de 1920 é unha Galicia que se parece a de hoxe físicamente, pero en canto a estruturación, a organización, etc., para nada. O impacto de nós no seu tempo, incluso ata os nosos días, é grandísimo. A xeración nós tiña moi claro que o eixo da personalidade era a lingua. Nesta exposición intentamos alixerar os contidos máis densos, como poden ser os literarios, e mostrar outros contidos que ao mellor non aparecen tan relevantes na revista como pode ser a ciencia, pero que sí son importantes no momento, que pensamos que lle poden interesar a xente de hoxe en día. Pois dende contidos relacionados co deporte, coa muller, coa historia, coa xeografía. Sen eles, probablemente non chegaríamos a ser o que somos hoxe. En todos os interactivos da exposición empregamos unha tecnoloxía que nos permite, sen necesidade de contacto, poder controlar tanto os botóns como os distintos componentes que existan para poder interactuar de maneira segura. A xeración Nós, a través da revista Nós, tratan de dotar o país dunha personalidade cultural moderna. É a primeira xeración que lle pon unha idea de país cultural e país político encima da mesa. O que empezou sendo algo, ao mellor, un pouco cultural, acabou sendo un movimento. Esta exposición é unha
mostra que intenta que non nos esquezamos de Isa Díaz Pardo. Esta exposición quere conmemorar a un dos personaxes posiblemente máis importantes de Galicia no eido de recuperación da memoria histórica pola que loitou desde moi pequeno. Un home que o dou todo por este país, por Galicia, e que nos dou unhas pautas de comportamento que creo que son moi importantes para poder avanzar e para poder saber como hai que construir este país. Esto es Mirabeo, y en Mirabeo hacemos un montón de cosas. Somos una agencia de vídeo, una productora, una fábrica audiovisual. Llámalo como quieras, pero aquí hacemos contenidos muy guapos. Streaming de contenidos en HD y 4K, diseño de galas, creatividad para eventos, publicidad interactiva, realidad virtual. Si quieres contar tu idea con estilo, just put your lips together and blow. Mirabeo. Confiamos en las ideas.
Ola, boas. O meu nome é Ricardo Carballo Calero. Acabo de facer os 110 anos e a Real Academia Galega por fin decidiu dedicarme ao Día das Letras coincidindo co 30 aniversario da miña morte. Este é o escritorio no que pasei media vida traballando e con esta bella máquina escribín algunhas das miñas obras. Como hai xente neste país que se espanta cando os mortos falamos, voulle deixar o meu sitio a algunhas persoas que saben moito sobre min para que sexan elas as que vos conten a miña historia. Galeguista. Para min o término é filólogo. Único. Honestidade. Compromiso. Independente. Profesor. Galego cabal. Lutador. Independencia. Poeta. Galiza. O galego ou é galego-portugués ou é galego-castelán. Quería verte para dicirche que isto rematou. Que non vai seguir, que non imos seguir, que remata aquí. Eu miraba para ti e dicía: o amor da miña vida. Agora miro para ti e penso, xa non te recoñezo. Quen és ti? Quen és ti para pensar que son teu? A quen pertencen as persoas? A quen pertencemos, Tete? Eu son teu, ti és miña, eu pertenzo, ti pertencesme, pero isto que é, Tete? Non é un drama que alguén xa non te ama, non é un drama, e de todos os sitios, nin sequera é asunto teu. Amavámonos, Tete, amavámonos, que che gustaba de min, que che facía soñar? A quen amamos cando amamos, para un segundo! Tete, vengo aquí. Falaches. Pois ben, eu vou responder seguindo a regra inmutable do teatro. Alguén fala, outro avanza e di, non estou de acordo. Quen és ti? Quen eras? En quen te convertiches? Vímonos xa en albures, coñecémonos. Compartimos algo xuntos, non sei, un bocadillo, unha cervexa, calquera cousa, tío máis eu. Tes un non, tes un centro. Se me achego a ti, toco algo. Tranquilo, que non me vou achegar. Que non te estás nunca. Unha ficción. Como? Ficción, sae da boca. Ti e máis eu fomos unha ficción. Pero que estás dicindo? Toleaches.
Aquí seguimos na canle do Foro Culturgal 2020 dende o Pazo da Cultura de Pontevedra con proxectos innovadores para a cultura galega. Recordade que imos acompañarvos toda a fin de semana en cultur.gal. O que temos a continuación é innovador no fondo e na forma, porque o cooperativismo como forma de organización de traballo é de por sí traballo en rede, e porque no campo cultural rezuma creatividade. Ímolo ver a continuación ao vivo. A Xunta de Galicia, xunto con 7H Cooperativa Cultural, amósanos o bo facer das seguintes entidades: Cestola, Cultura Activa, Urdime, Miudiño, 10 de 10 e Charlatana. É a hora da economía social galega. Estás preparada, compañeira? Aquí estamos. Porque estamos aquí, Rilo e Penadique, para traervos a historia da última pieira de Monte Cabeiro. Espera, eu non sei se realmente a xente desta sala ou as que nos ven a través das redes saben o que son as piedras, porque eu hasta ben pouco non sabía o que eran. Non tedes por que sabelo, porque xa vos lo vamos dicir nós. As pieiras eran as coidadoras dos lobos. Na mitoloxía contan que eran mulleres que sempre levaban as roupas rasgadas polos rabuñazos dos lobos, unha barra de ferro para poñelos a raia, e adoitaban ser as menores cando nacían 7 irmás sin ningún home de por medio. E esta é a historia da última pieira de Monte Cabeiro. Alá en Borela había unha reitoral ben, cunha balaustrada ben, e un tellado ben, e uns pináculos ben, cunhas bolas de granito ben, ben, ben. A casa do cura, va. E vivía un home e unha muller parella, alá que tiñan 7 fillas. María, Magdalena, eran dúas diferentes, Monse, Milagritos, Marta, Margarida e a máis pequena, Lilaina. Sempre me andas preguntando de que romería veño, veño da Santa Lilaina, veño, a Santa Lilaina. Ai, se vas, non subes, ten a capela no aire, e falla festa en ningures. O cura sempre dicía que Lilaina era unha nena moi espilida e que había que levala a estudar a Pontevedra. Pero non unha nena como a todas, cos seus medos. Tiña medo de cando había moita xente, pero tamén de ficar soa. Tiña medo da noite, pero tamén de cando o sol che pega ben na cabeza. Tiña medo do barullo e do silencio. Era unha nena como calquera outra, cos seus medos. E xusto esa noite baixou a última pieira de Monte Cabeiro até a reitoral de Borela. E cando chegou a porta, pois chamou a ela. E quen abriu? Efectivamente, Lilaina. E Lilaina mirou para a vella, unha vella así media resesa, co cabelo branco, a barra de ferro, a roupa rasgada, e a vella mirou para Lilaina. E Lilaina mirou para a vella, e a vella mirou para Lilaina, e Lilaina para a vella, a vella para a vella, e a vella estirou así o brazo coa barra de ferro. Lilaina, eu que sei, por aquilo de botar llamau a todo, colleu, a vella caeu de cu e morreu. E podería acabar aquí a historia, pero como temos 10 minutos, pois vai seguir. Morreu, barra de ferro entregada, relevo feito. E ela quedou aquela nena que virou para atrás e xa viu o cura, a mãe, o pai, as 6 irmás facéndolle tocoche. Non vos riades, que é unha desgracia ir a cuidar dos lobos. Os pais querían a ben e deronlle algo de carne, porque ela tiña medo dos lobos, non é? E para pasar os primeiros días, para que non a comeran a ela,
E as irmás deronlle agullas e la de cores, porque sei que tecendo ás veces espantas a pena, e ela tiña pena por non estudar en Pontevedra. E o cura, que como tiña voto de pobreza, supoño eu, en vez de darlle algo, doulle un consello. Lilaina, lembra que as almas non sempre se ganan pola forza, ás veces gánanse polo benestar. Pois moi ben, señor cura, xa meto aquí o consello no pacote e marcho, meu dito, meu feito. Carne, agullas, la, consello, e marchou aquela nena, pequena como era. Dende a reitoral de Borela até Monte Cabeiro, e pareceulle unha eternidade, e non era tanto. E cando chegou alá ao monte, vi un caseto vello, nada que ver con esa arquitectura barroca da reitoral, e abriu a porta. E a verdade é que dentro cheiraba fatal, fora estábase mellor. Pero ia ser a súa casa, quedáballe toda a vida por diante cuidando dos lobos. E fora estábase mellor. E mira, tonta non era, quedou fora, agarrou, prendeu un lume. E xa terei tempo daquela la casa. E o lume botou a carne, pero seguía tendo medo do novo oficio, seguía tendo pena por non estudar en Pontevedra, e algo de raiva, porque sei que as pieiras, cando non tiñan que baixar pola vila, pedir esmola, e para o medo, a pena e a raiva, fíos de cores. E cancións. Dalle, dalle. De caroi a corredoira hai pouquiño que andar, por eso os namorados teñen pouco que falar. Aquí donde podedes dar palmas. La la, ai la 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 gata, ai la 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 la, ai la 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 la, bella aí. Xa tecera 6 bufandas, e seguía con pena, con medo, con raiva. Indo pro Cabeiro arriba, doille a volta ao meu capote, acordoume miña nai e mai las papas do pote. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. E outra media dúcia de bufandas que ben lle saían. A carne xa estaba case feita. Tras dos carballos, porque daquela ainda quedaban carballos no monte. Sempre contamos historias de vai moito tempo. Miles, centos, decenas. 1, 2, 3, 4, 5. Diredes, só 5. 5 lobos, dereitiños para ela. Ela deixou as agullas e a carne xa estaba case feita e botoulle ollo a barra de ferro. E oes, mira en que momento foi lembrar as palabras do cura, Lilaina. As almas non sempre se ganan pola forza, ás veces gánanse polo benestar. E colleu a carne e fixo 6 partes con algo máis da puro que a min. E a primeira comeu na ela, e as outras da súa mão á boca dos lobos. 1, 2, 3, 4 e 5. Entenderon, amainaron, deitáronse de arredor daquel lume. Ela xa non tiña tanto medo, pero quedáballe algo de pena polo de Pontevedra, e algo de raiva, que non quería pedir esmola. Para o medo, para a pena e a raiva, cantar e fíos de cores. Que me deran en Caroi un pedaciño de terra para ir botar aí auga e pasearme por ela. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Outra dúcia de bufandas. E arriero
vai polo cabeiro arriba. Mociñas de Vila Pouca, tende a carne ben cocida. Mociñas de Vila Pouca, tende a carne ben cocida. E diredes vos porque saco un sacapurés. E direi vos eu porque non sei tocar o acordeón. E porque lembro un pouco ese ruido dos carros. Os carros dos arrieiros, os que os tiñan. El era un arrieiro, era Lourenzo. Pasaba por aquel camiño, destino Pontevedra. Sorprendeuse por aquel lume e parou mirar. E cando parou mirar, viu a Lilaina. E Lilaina mirouno e mandouno pasar. Ela, naquel momento, só tiña ollos para el. E el só tiña ollos para ela. E el miraba para ela. E ela miraba para el. E el para ela. E ela para el. E os lobos só tiñan ollos para Lourenzo. Este un trío amoroso un pouco complicado. En aquel momento Lilaina mirou para os lobos, non había máis carne, mirou para Lourenzo e lembrou as palabras do cura, pero tamén lembrou que cando unha manda de lobos ven quitar o que tú queres, hai que saber paralos, e colleu a barra de ferro e non fixo máis que bater nunha rocha. E os lobos recuaron, entenderon, amainaron, deitáronse de arredor do lume. E Lourenzo puido pasar. Ela, como lle sobraban bufandas, puxolle unha, que non o collera o frío. Quedaballe tan ben, os olliños azuis. E alá falaron do que tiveran que falar, que non me lo vou contar. E el tivo que marchar, porque a vida é así, de parar e marchar. E marchou, pero antes de marchar dixolle ela: che, pa onde vas? Dixo el: vou pa Pontevedra. Dixo ela: pois leva todas as bufandas, faz favor. E el: fajo. Véndeas. Cunha parte tráeme carne, con outra tráeme máis lá de cores, con outra algún libro de poesía francesa que sempre me gustou. E logo as voltas, e por cada recado para ti unha moeda. A el pareceulle ben, marchou aquela noite, e ela seguiu xa con menos medo, con algo de pena, cun chisquiño de raiva. E el regresou aos 3 días e trouxo acordado a carne, alá, os libros de poesía, as voltas, e ela pagoulle con unha moeda. E así seguiu aquela relación. Ela perdeu todo o medo, perdeu toda a pena, porque xa era autodidacta. Raiva ninguna, que ela xa era empresaria. E coa que aforrou coas voltiñas, non sei se lembrades o caseto vello. Puxolle unha balaustrada ben, cun tellado ben, cuns pináculos. Eu chamáballe pichotes, pero aquí, que é historiadora do arte, díxome que chamábanse pináculos, e unhas bolas de granito ben, que nin a reitoral de Borela. E alá viviu, e así foi como rematou o oficio de pieira. E Lourenzo seguiu indo e vindo polos camiños, e de cando vez ela dáballe pousada. E xa sabedes como vai o conto. Chegaron nenos, eses nenos trouxeron outros, e aínda hoxe, de boca en boca, cóntanse polos camiños as historias de Lilaina, a última pieira de Monte Cabeiro, e de Lourenzo, aquel arrieiro. Como di? Moito eu chorei o domingo á tarde, que veña Lourenzo que dixa a verdade, que dixa a verdade, pero con cautela. Túa nai é bruxa, teño medo dela, porque la me come. Túa nai é bruxa, teu pai lobisome. Que ben che sai o lobo. Nada máis e moitísimas gracias.
que nos ven en streaming dende a súa casa. Eu chamome Iria e vou vos contar unha historia que me contou un amigo meu. O meu amigo chamase Edelmiro. Edelmiro escribía todo o tempo, escribía na súa pequena casiña, aquí, nunha casiña moi pequena, onde tiña, vedes, a súa pequena lámpada, unha mesiña, unha pequena fiestra, e vedes por aquí unha pequena cadeira que era onde Edelmiro sentaba para escribir. Tamén tiña unha pequena cama, unha especie de esterilla que poñía no chan e que lle valía para dormir e tamén lle valía de alfombra. Edelmiro escribía día e noite, todo o tempo, porque era o que máis lle gustaba. Non lle daba moitos cartos, pero facíalle feliz. Polas noites escribía coa súa lampadiña. Pero, como vos digo, que a escritura non lle daba para moito, ás veces Edelmiro quedaba sin combustible para a súa lámpada e non podía escribir de noite, só escribía polo día, pero ainda así escribía. Unha vez, Edelmiro púxose moi enfermo, encontrouse moi mal, tiña así como a nariz conxestionada e dor no peito e estaba fatal. Pero ainda así Edelmiro escribía na súa cama, escribía todo o tempo, nunca faltaban na súa casiña papel e tinta para escribir. E así foi como estivo pasando Edelmiro a súa enfermidade, ata que de pronto quedou sen tinta. Edelmiro pensou que morría, pero colleu os seus últimos azos, colleu o seu abriguiño así raído e saíu á rúa, ainda a risco de enfermar máis, e camiñou lentamente e achegouse á tenda onde compraba sempre os seus materiais, o seu papel e a súa tinta. Pero cando chegou, Edelmiro encontrou unha pechada. Como non ia pechar? Se Edelmiro é dos poucos clientes que ían a aquela papelería. Ahora todo o mundo ten tablets, ten ordenadores, ten teléfonos móviles, pero el seguía sendo un romántico da escritura. Pero claro, ás veces non tiña cartos e pagaba con contos. E o establecemento arruinouse e tivo que pechar. No que era posiblemente o día máis triste da súa vida, Edelmiro volvía taciturno para a súa casa. E de súpeto, dentre as sombras dunha calexa, apareceu un ser descoñecido, unha persoa que levaba un sombreiro, así de ala ancha, que lle tapaba case todo o rostro, e un gabán moi longo, de cor marrón ata os pés. E esta persoa díxolle, Edelmiro. E Edelmiro mirou. Quen sería esa persoa descoñecida que sabía o seu nome? Edelmiro, que pasa? Buscas tinta e non a topas, Casualmente teño aquí un bote de tinta. Fíxate, voucho regalar. Edelmiro miraba pro bote e quedou encantado, cos ollos superabertos, dicindo, wow, é realmente o que necesito, xusto como os que uso eu na casa. Estaba tan ensimismado que nin prestaba atención á persoa que lle falaba. E díxolle algo moi importante, díxolle, ten coidado, Edelmiro, porque esta é unha tinta máxica e todo o que escribas con ela farase realidade. Edelmiro non cría na maxia, pero estaba tan contento de ter o que quería que cando se quixo despedir ou dar as grazas, a persoa xa desaparecera. Así foi que marchou para casa todo contento a facer unha proba. Cando chegou, dixo, bueno, vamos probar, eu non creo na maxia, pero por se acaso. Edelmiro escribiu que se andaba. E ao pouco empezouse a encontrar mellor, respiraba ben, non tiña aquela opresión no peito. A ver, tiña bastante voz. Bueno, pode ser unha casualidade, non? Vou facer outra proba. E Edelmiro escribiu que chovía, que empezaba a chover, que chovía moitísimo, que había ata un tsunami na cidade. E de súpeto notou unha pingueira na cabeza. Apartouse, puxo un cazo e rapidamente tachou aquela liña. Vaya, bueno, non creo na maxia, pero parece ser que esta tinta algo ten. Que podo facer? Que podo escribir? Agora xa non podo dubidar máis, teño que arrancarme a escribir. Podo escribir a historia dunha princesa,
Bueno, non, o mundo está cheo de princesas xa aborrecidas de ser princesas. Podo escribir, xa sei, podo escribir que son un escritor famoso, que me fago rico sendo escritor. E dixo, non podo desperdiciar isto así. Serei honesto, vou escribir o primeiro que se me pase pola cachola. E así foi como Edelmiro empezou a escribir a historia dunha nena que naceu exactamente no outro cabo do mundo. Unha nena que era filla dun corsario malísimo, un pirata, pero dos peores, e dunha muller que estaba secuestrada no barco. Así que naceu a nena, o primeiro que fixo este corsario terrível foi desfacerse da nai. Meteuna nunha botella e tirouna no mar. E que fixo coa nena? Meteuna nunha caixa de bolachas e deixouna na primeira illa que encontrou o barco. E ali quedou, a mercede do mal tempo e das feras. Pero naquela illa vivía unha tribo que encontrou aquela caixiña. E as persoas daquela tribu puxéronse moi contentas porque pensaron que era unha caixa de bolachas. Que ricas unha caixa de bolachas, aparte desas que teñen moito azucre. E empezaron a celebralo, fixeron. Podesme axudar? Pa, na casa tamén. Pa. Ata aquí, moi ben, un aplauso para vos. Moitas grazas. Achegáronse á caixa e cando abriron, ¡guau!, que encontraron? A bebé que estaba dentro da caixa. Fixáronse ben e a súa cariña era tan branca, que de nome lle puxeron Cara Branca, porque as persoas da tribu tiñan a pel doutras cores, como vedes, de cores variadas. Así creceu Cara Branca nesta illa e aprendeu moitísimas cousas. Aprendeu a pescar, a cazar, a cortar leña, a facer lume, e foi crecendo, ata que unha noite de lúa chea, que estaban ao redor do lume, preguntou quen era ela, preguntou, quen son eu? Porque ela notaba que era algo diferente ao resto. E así foi como soubo que había outros lugares lonxe da illa, que existían cousas que se chamaban continente, países, cidades, e que neses lugares as persoas tiñan a pel de outras cores tamén, tiñan outros idiomas e costumes insólitas. E entroulle a curiosidade. Pasado un mes, na seguinte lúa chea, foi que Cara Branca decidiu abandonar aquela illa. Colleu unha barquiña e adentrouse no mar, pero Cara Branca cometeu un erro, que foi navegar de noite. Non tiña ningún tipo de referencia. E o día seguinte, pois encontrouse que estaba perdida na inmensidade do océano. E pasou varios días así, sen víveres, sen auga doce, preocupada pensando, que me pode pasar? Que poderei facer? Ata que de súpeto viu algo ao lonxe, unha cousiña así alongada que se achegaba, e era un barco pirata que a rescatou. Mirade, esta é a foto de Cara Branca e este é o conto que escribiu Edelmiro. E ata aquí vos podo contar hoxe. O resto da historia vos la contarei a próxima vez que nos vexamos na vosa vila. Moitísimas grazas a todas e a todos. Moi boa tarde. Son Ceo Orquestra Fantasma, veño da cooperativa Miudiño, da cooperativa da que formo parte, e son home orquestra. Para que non coñeza, adoito andar sempre con instrumentos enganchados que toco ao mesmo tempo. E diredes vos, e hoxe
Pois hoxe non puideron vir. Co que me gusta a min andar coa cacharrada toda, claro. Bueno, de feito, o que lle gusta a xente cando me ve é o tema da cacharrada. Sempre me mandan a preguntar que como fago para tocar todos eses instrumentos ao mesmo tempo, levar esa cacharrada ao lombo. Co complicado que debe ser. Pois, nenos e nenas, vellos e vellas, o complicado, vou dicir, xa lá polos comenzos da Orquesta Fantasma, dime conta que o complicado non era iso que a xente di. O complicado é poder chegar aquí, a calquera outro lado, presentarme diante de todos vós e procurar que non marchedes. Pois, veciñas e veciñas, hoxe, aquí para todos vós, aí vai un feixiño de cantijas a peito. Son cantijas que falan da vida, que falan da terra, unhas doces como mel, outras bravas como mar. Para todos vós, cantarelas para nos coidar. Non vai volver, non vai volver, a vida pasa e atrás non vai volver. La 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 la. Xa van 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 veces tropecei. Hai tantas pedras no camiño que apartar, e sempre nelas eu estou a tropezar. Non teño tempo, sempre estou daqui para lá, se non aprendo este estrés vai-me matar. Así, así, sempre a correr, ata que estoupe non vou retroceder. Así, así, sempre a correr, a vida pasa e atrás non vai volver. La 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 la. Xa van 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 veces tropecei. Hai tantas pedras no camiño que apartar, mas eu agora pasaniño boto a andar e tomo tempo para andar daqui para lá. Se non aprendo este estrés vai-me matar. E agora vos, así, así, sempre a correr, vera. 1, 2, 3, ata que estoupe non vou retroceder. Ensayamos, vale? 1, 2, 3, así, así. Vale, ensayamos, sí, ben. Así, así, sempre a correr, ata que estoupe, non... Esa parte miña, vale? Vou retroceder. Así, así, sempre a correr, a vida pasa e atrás non vai volver. O la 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 fa juego, vale? La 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 la. La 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 la. Non vai volver, non vai volver, a vida pasa e atrás non vai volver. Non vai volver, non vai volver, a vida pasa e atrás non vai volver. 1, 2, 3. Ata que estoupe non vou retroceder. Así, así, sempre a correr, a vida pasa e atrás non vai volver. A vida pasa e atrás non vai volver. Pois, falando de estrés, houve un tempo en que a miña cabeza e o meu corpo andaban un chisco apurados. E un día pediron papas e decidiron deixar de funcionar como estaban a funcionar. Que fixen? Busquei axuda. E a recomendación cal foi? Botarse máis a monte e comenzar a tomar contacto con aquilo de onde vimos e por onde vamos, da terra. E que estivera ben atento que ali todo vai a modiño. Bueno, pois dende aquela, así estamos apañando e sementando todo o que esta vidiña me permite. Yo sé que a lúa é boa, quedaremos no lugar, porque aquí están os sitios onde queremos plantar, e un burato miragreiro eu farei para plantar carballos castiñeiros. Vou probar así. Carballos castiñeiros, sobreiras bidueiros, salgueiros amieiros, no monte do lugar. E logo bailarei, bailarei para celebrar que a terra que pisamos dá todo e moito máis. E logo bailarei, bailarei para celebrar
que a terra que pisamos é a nosa terra nai, que a terra que pisamos é a nosa terra nai. Lai la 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 lai la, la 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 lai la, la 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 lai la, lai la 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 lai la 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 lai la, la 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 lai la, la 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 lai la, lai la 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 lai. E un burato milagreiro eu farei para sementar tomates e cebolas, pementos e cenouras, cabazas e leitujas na horta do lugar. E logo bailarei, bailarei para celebrar que a terra que pisamos dá todo e moito máis. E logo bailarei, bailarei para celebrar que a terra que pisamos é a nosa terra nai, que a terra que pisamos é a nosa terra nai. La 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 la, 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 la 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 la. E agora de tres o retrouso para vos. 1, 2, 3. Bueno, tranquilo, só fago que o país veño cobrando, vale? E logo bailarei, bailarei para celebrar que a terra que pisamos dá todo e moito máis. E logo bailarei, bailarei para celebrar que a terra que pisamos é a nosa terra nai. Logo bailarei, bailarei. Sí, o la mola, sí. E logo bailarei, bailarei para celebrar que a terra que pisamos dá todo e moito máis. E logo bailarei, bailarei para celebrar que a terra que pisamos é a nosa terra nai, a terra que pisamos é a nosa terra nai. Chispum. Nada, vou ir dando remate xa. Mais un par de preguntiñas. A quen non lle gusta o viño? A quen non lle gusta a cerveza? Eu contaba con cuberanenos. Vale, vou probar. A quen non lle gusta a gaseosa? Vale, vale. A quen non lle gusta a auga? Vale, sempre hai alguén. Iba a dicir que, bueno, hai xente para todo, non? Aí levantaron a man, mas hai un tempiño, falei cunha muller, era esa maiorciña, e díxome que na súa vida probara viño. De feito, dicía, min dasme, ou probar auga, dixo, probar auga, min dasme auga e mátasme. Bueno, ou seguramente tiña mala memoria, non? Pero, bueno, anda cerca dos 100 anos e aí está, non? Pero, bueno, da igual, que non vos sirva de precedente. Pero, nada, eu son dos que vai a beber auga a fonte, da que vais a correndo do monte. Augiña fresca, alá no monte, por entre as pedras e checa a fonte. Augiña fresca, alá no monte, por entre as pedras e checa a fonte. E quero beber da auga que ti traes, sentir o ceo no peito co seu escorrejar. Quero beber da auga que ti traes e percibir nos beizos o fresco que me dá. La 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 la, la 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 la, la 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 la. Augiña fresca, alá no monte, por entre as pedras e checa a fonte. Augiña fresca, alá no monte, por entre as pedras e checa a fonte. E quero beber da auga que ti traes. Queredes cantar? Quero beber da auga que ti traes, sentir o ceo no peito co seu escorrejar. E percibir nos beizos o fresco que me dá. E la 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 la, la la la, la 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 la, la la la, la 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 la. E no chan a folla do teu carballo fai a laxiña o seu traballo. E no chan a folla do teu carballo fai a laxiña o seu traballo. E quero beber da auga que ti traes, sentir o ceo no peito co seu escorrejar. Quero beber da auga que ti traes e percibir nos beizos o fresco que me dá. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. E cando chove o chan enchoupa e vai para a fonte a augiña toda. E cando chove o chan enchoupa e vai para a fonte a augiña toda. Quero beber, sentir o ceo no peito co seu escorrejar. E percibir nos beizos o fresco que me dá.
Agradecido ao Culturgal por ter esta oriña dedicada á economía social. Iso supoñemos que quere dicir que eles tamén creen nun mundo económico máis xusto, equitativo, cooperativo e non competitivo. Ata loguiño. Hola. Take my pain, break it into a million pieces slow. Feel it strangely cover all your body whole. Who's to say you deserve it? I deserve to know. Don't pretend your words are made of cold. As blades cutting through me, I know it's dark, but I can see right through you. Don't know what's off in this tainted mind. Such a surprise under my knee twice now. Again, everything's the same, nothing new. On my mind, all the things I can't undo. Once again, writing the same old shit. Feel like I'm going backwards like Tame Impala. This is so hard because I'm complicated. So far, my songs have been overrated. Someday I might write something happy, but the pain inspires me, don't you see? Oh, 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 hey, ooh. So take my pain and break it into a million pieces. I'm not insane, I know. I have got my reasons, I don't blame you. I always blame myself. All that I know now is I don't need your hey, yeah, yeah. Hey, yeah. I don't need your help no more. Gracias. Bueno, yo soy Lau, estoy aquí hoy con Eva, que es de 7H COP, y estoy muy feliz de estar aquí. Quiero agradecer a los organizadores y nada, espero que lo disfrutéis. Ahora voy a cantar una canción que de hecho la saqué ayer, que se llama Ya da igual. ¿Te acuerdas de cuando me besabas y no debías? Cuando tú fumabas y yo bebía. Esos porros nunca me hicieron bien. Esos porros nunca me hicieron bien. La lié demasiado, ahora da igual. Ya va mucho tiempo, nunca he vuelto atrás. No se me pasa la tontería contigo. Quiero
emborracharme contigo y ya no te acuerdas de mí, pero yo de ti sí. Aunque no debería ni decirlo ya, sabrías el por qué si lo hiciese. Y mira que lo he pensado veces, ¿te acuerdas de cuando me besabas y no debías? Cuando tú fumabas y yo decía, dame otra calada que quiero más. Pero los porros siempre me sentaron mal. La lié demasiado, la lié demasiado, la lié demasiado ya. Ya no te acuerdas de mí, ya no te acuerdas, ya no te acuerdas de mí, pero yo de ti sí. Yo de ti sí. Ya no te acuerdas de mí, ya no te acuerdas, ya no te acuerdas de mí. Muchas gracias. Ahora voy a cantar una canción que se llama Lo Típico. La escribí hace unos 3 años. Y es una de las canciones que cantaré mañana, que voy a estar en Carral con el evento de las Son Artistas. Así que espero que os guste, espero veros mañana. Y ahí va. Tengo 1000 razones para estar feliz, pero sigo sin entender por qué yo pienso así. Mi cabeza jugando a juegos y a mí volviéndome loca, deseándome ir. Todo eso que dicen yo no quiero ni oír. Me da motivos para quedarme aquí, dejarlo todo a medias, no hay manera de sentir. Hay cosas en mi cora que no quieren salir. Yo dándole vueltas al mismo tema una y otra vez. Yo lo intenté pero el orgullo lo tengo a mis pies. Y es al revés, lo hago todo al revés, demostrando sin las palabras si tú no lo ves. Dándole vueltas al mismo tema una y otra vez. Yo lo intenté pero el orgullo lo tengo a mis pies. Y es al revés, lo hago todo al revés, demostrando sin las palabras si tú no lo ves. Y con mi ojo en lo químico, decisiones esporádicas. Es que me caigo en lo típico. Deja de ser tan básicas. Y con mi ojo en lo químico, yo tengo cosas mágicas distorsionando mi visión. Pienso y pongo en práctica, y es que me escuchas pero no me oyes. Parece a la sinfonía de Beethoven, siempre pensando en morir joven, nunca en la suerte que tuvimos Solomone. Y es que me escuchas pero no me oyes. Parece a la sinfonía de Beethoven, siempre pensando en morir joven, nunca en la suerte que tuvimos Solomone. Y nunca la suerte. Muchísimas gracias. Bueno, me alegro mucho de haber estado aquí, espero que lo hayáis disfrutado y espero veros mañana en Carral con Elas Son Artistas. Gracias. Boas. Hola, bichiños, que tal? Bueno, son a palpadora.
Veño de parte da Cooperativa Galega de Artistas Charlatana. Graciñas, voume cablear e todo. Por presentarnos a todos este é o Ciro, o ferreiro abelleiro que aniña na miña cabeza. E vimos agora do Courel, porque a mí xa me estaban pitando un pouco os oídos, con isto de que temos o solsticio de inverno, o Nadal, vaya, aí a volta da esquina. Xa ben sei eu que estades comezando a lembrarvos de min. Xa estades pensando en cando vos vai a palpar a barriguiña e vos deixe unha presiña de castañas e toda a vaina, verdad? Claro. O que pasa é que eu teño un pouquiño de apuro con isto, porque digo, tamén se cadra cáchanme no cuarto algunha palpándolle, e a idea que tiñan de min igual non era esta. O conto que sentiron era do apalpador, ese xigante mangallón roxo do Courel, que non atopara así de noite pola casa. E claro, se cadra venme a min e lles choca ou lles asusta. Entón, antes de nada vou aclarar este malentendido, porque o meu é un malentendido. Que apalpadores hai nos que eu coñezo a xente do oficio, nos imos topando por aí e ben sei de onde son, pero no meu caso foi un malentendido, porque resulta que eu cando era mociña vivía ali na montaña, no Courel, e dicíame que tiña que chollar, que me tiña que poñer a currar xa. E dábame unhas opcións terribles, non? E a única que había para quedar na montaña, porque eu sempre fun así, como de querer vivir como os ferreiriños, de pola en pola e de asubío en asubío, pois era a de currar como carboeira. E xentate, pois carboeira serei. O que pasa que ali, nas cuadrillas de carboeiras, eran todos carboeiros, eran todo homes, e non se fiaban un pelo de que unha moza puidera facer ben ese chollo. Entón, unha vez que entrei, eu por facerme valer e que eles non me fixeran de menos e me botaran do chollo, currei como a que máis. Así que eles, mentras estaban xa fumándolle aí o celtas e xogando o tuti, eu o que facía era chollar a arreo, chollar, chollar e chollar. Así que xa enseguidiña me quedaron uns músculos, tiña músculos ata na punta da orella. Daba cachas que daba gloria verme. Entón, ao final xa da tempada, xa se viu quen era que curraba mellor e xa se vía quen era que estaba máis forte. E, amigas, isto non lles gustou nadiño aos meus compañeiros. Dáballes un corte, unha vergoña, eso de que dixeran que a moza curraba mellor que a eles, que non podían con ela. E que fixeron? Pois ir laretando, ir contando un conto de min, que o que fan sempre, logo chamanos a los laretas, pero eles non se quedan atrás. Ían polas tabernas ali nas aldeas, onde íamos a vender o carbón, e contaban de min esta historia, de que eu, en realidade, non era unha muller normal. Eu que era? Era a filla do xigante roxo do Pía Paxaro. E por eso tiña unha forza sobrenatural. Era como a Wonder Woman e tal, non sabes? E, claro, eles quedaban justo así, pobriños, eu tampouco lles quería desmentir. Eu ben escoitei esa historia, porque eu tamén frecuentaba as tabernas que me gustaba tanto como a eles. Entón sentín como lle contaban isto, e como foi pasando de boca en boca, de taberna en taberna, e aquela historia convertiuse en lenda. Así que na lenda primeiro convertiume en nunha xiganta, pero co tempo convertínme en xigante. Por qué? Pois porque sei que é máis crible, máis normal atoparse polo monte con xigantes e non con xigantas. A min que me expliquen, porque eu aínda estou por topar o primeiro. Total, que esta é a historia que viñan contando os meus compañeiros de cuadrilla por aí nas tabernas. Así que, Ciro, jaña o alpiste e bótalle un trino, va? Dicían: ela non é unha muller calquera, é unha xiganta de pelo nas pernas. Ela ten a forza de 30 homes, xa varincome e porco bravo de postre. E quen a vira rincar carballos co dedo maimiño.
co martelo. Xa sabes, ela non se cansa rubindo montañas cun oso nas costas, chimpando coas cabras. Soan tronos no monte, pero son peidos por comer castañas a milleiros. Rías gargalladas a condanadas, semella unha osa parda. Esas son eu, ela, eu. Non é unha muller calquera, non o que vou ser. É unha xiganta, e todo depende con que se compare, non? De pelo nas pernas, iso non cho nego, que abrigar abrigan, biches. E ela ten a forza de 30 homes, ou máis, non fan nada, xa barincome, que xa che dixo que non, é porco bravo de postre. Que non, que son vegana, como é, Siro? Graciñas, bichos! Bueno, agora xa sabedes que se me vedes no cuarto pola noite vou vos apalpar de ben, vale? Que teño permiso e carné de palpadora, así que gracias e vémonos no solsticio. Graciñas ao Culturgal.
Ribeira Sacra es un ejemplo único y excepcional de un conjunto arquitectónico concreto, que es el de los monasterios. Nos vamos a encontrar con el bosque de iglesias. Un exemplo perfecto que reflicta a relación entre a sociedade e a natureza. Por lo tanto, 1500 años de historia para la humanidad. Estamos nunha paisaxe cultural, pero o que lle dá singularidade, o que marca realmente a paisaxe da Ribeira Sacra é o manexo do territorio. O ser humano é que modela a paisaxe. Alguén xa puxo pedra sobre pedra, alguén xa viviu aquí, alguén xa fumou estas paredes, non? Moito antes que a nós. Manter unha forma de vida, non? Unha relación co entorno do ser humano, non? Desde pequeno recordo todo isto. E recordo como a miña familia e outras familias, a vez que sobrevivían, cuidaban un paisaxe. Unha maneira de ver esta terra, unha maneira de amar esta terra. Eu nacín aquí, gústame isto e traballo porque isto siga sendo un futuro para min e para os que veñen. Eu son donde nacín e amo o sitio onde nacín. Esto es Mirabeo, y en Mirabeo hacemos un montón de cosas. Somos una agencia de vídeo, una productora, una fábrica audiovisual. Llámalo como quieras, pero aquí hacemos contenidos muy guapos. Streaming de contenidos en HD y 4K, diseño de galas, creatividad para eventos, publicidad interactiva, realidad virtual. Si quieres contar tu idea con estilo, Just put your lips together and blow. Mirabeo. Confiamos en las ideas.
Cultural 2020 tamén falamos de cinema. Paralelamente ás actividades que se desenvolven, que se poden ver online, as directoras e os directores galegos proxectan os seus filmes aquí, físicamente, pero no salón de actos só poden entrar algúns escollidos, así que eu trouxenme aquí a Paula Cons para falar un pouco da Illa das Mentiras, que é o que se está proxectando agora mesmo. Paula, este ano a visibilidade dos traballos vai un pouco se cadra por outras canles, non? Como está indo esta promoción? Bueno, que diste, que hai que, eu creo que máis que nunca hai que ser flexibles, que xa somos flexibles neste sector, eu creo que creativos. Entón, bueno, pues mesturando moito a pantalla pequena coa pantalla grande, pero que sí que creo que cando se pode proxectar e ver con público, para min é unha celebración, dende logo. Eu creo que máis que nunca. Agora mesmo hai uns poucos escollidos ali. Como che gustaría que saísen cando saian da película? Pois mira, isto me lembra cando proxetei a película en Bilbao e se me achega unha señoriña moi maior e me di que teño aquí unha cousa no estómago, pero ben, así, porque que a verdad, claro, non fixen unha comedia precisamente, entón me encanta cando a xente acaba conmovida, claro, porque eso que sentiron e que o pasaron un poquinho mal, porque a película é un thriller, entón, bueno, pois esa é a idea, non? Emocionalmente hai que sair tocados, non? Exacto. Efectivamente. Esta é a túa primeira película de ficción como directora. Contanos un pouco se xa estás pensando na próxima, se estás con algún outro proxecto, como foi rodar antes da pandemia, se te ves rodando en tempos de pandemia ou non, ou... Bueno, rodei un pouquiño en xullo, xa, pero para un documental, pero xa vivín o que é fuxir das mascarillas, o que é traballar cun equipo casi como burbulla, que todos somos PCR negativa, entón hai unha exaltación do amor tremenda, porque dis, é a miña única oportunidade de tocar a alguén. É a ocasión. O sea, pero bueno, con moitas cousiñas, porque, bueno, neste sector eu creo que tamén temos que estar como con moitos pés, pero, bueno, agora mesmo dirixindo unha serie documental, e sí que cun proxecto de película, pero que está moi verde, e despois cun proxecto de serie xa máis avanzado, que, bueno, que así un pouco diferente, porque é un western ambientado en Galicia. Ah, que guai. Esta película rodáchela nunha illa, unha cosa que a mí me fascina ademais, as illas en sí. Que diferencias atopas entre rodar nunha illa ou rodar en terra firme? Existen? Mira, máis bene en que se parecen, porque en nada. O sea, nada, é tremendo. E de feito, a mí me gusta moito escoitar as actrices falar da rodaxe, porque elas viven cousas que eu non me din tanta conta, porque ao fin e ao cabo o proxecto é teu e ti estás encantada da vida e encantada de sentir a enerxía do lugar onde realmente ocurriron os feitos, pero claro, por exemplo, parece ser que elas tiñan como un pouco de claustrofobia. Wow. Porque claro, a illa era pequena e hai un punto no que non hai máis. Pero claro, a illa, pois que te podo dicir? 60 e tantas persoas, 2 baños, non te podes mover de xeito mecánico, non hai onde guarecerse nin do sol nin da chuvia, as carrachas, que iso é o festival xa, e despois estar sempre moi pendente do estado da mar, porque como íamos e viñamos no mesmo día, e as olas non podían pasar de 2 metros, pois éramos todos expertos lobos de mar, o sea, que lo era tremendo. Wow. Pero creo que todo o equipo o comprendeu e estaba encantado ou disimulaban moi ben diante de mí, así que bueno. Pois xa que todo aí, valores engadidos para rodar. Ben. Vale, pois eu non te vou enredar máis, vou deixar que vayas ao coloquio posterior da película, agradecerche que esteas aquí con nós no Culturgal, no espacio Foro, e desexarche o mellor. Moitas gracias, é moi agradecida a Culturgal, a verdad. Nos continuamos aquí dende Pontevedra para o teu sofá ou a túa cadeira ou para a túa cama, que a nos danos igual onde estés, o caso é que esteas conectado con nós. En cultur.gal imos volver de contado con mulleres míticas.
chiamata dal centro del palco, tra poco griderà una frase. Yo bailo porque vosotros existís. Los bailadores ponían su técnica al servicio del mensaje. That is different from one time to another. To another. What is seen? Agent couple, East couple, East couple, East 2 couple, oyster couple, Easter chopper, peach cake, peach coke. Dans la nuit du 6 avril 1994. Comment vous voyez qui est l'ennemi? Buenas tardes, vamos a celebrar el juicio a Hamlet. Es un juicio cuya decisión corresponde al Tribunal del Jurado. Entra en el cuarto de baño y encuentra a Claudio de alguna manera. Antes de entrar en la habitación, ¿recuerda usted haber visto a Claudio? ¿Cuánta gente vivía en la casa? ¿Usted recuerda esa noche? ¿Es así? Sí. ¿Usted se había casado el día anterior? Sí. ¿Cuál era la opinión de Polonio por parte de Hamlet? Enganín houve un home, contaba a miña aboa. Iba cruzando o pueblo con os papeles na mão abanicándose. Co tempo chamaron yo lo comía. Ya más hemos frito un poco de tocino. Está el agua a calentar. Lo que tarde en calentar esta mañana tardó 5 horas. Esperemos acabar antes. Non é tociño, é tofu entrefregado. Isto é contexto introductorio mentre vos apartades aí de... Bueno, creo que non vos apartades. Esto es Mirabeo, y en Mirabeo hacemos un montón de cosas. Somos una agencia de vídeo, una productora, una fábrica audiovisual. Llámalo como quieras, pero aquí hacemos contenidos muy guapos. I have come here to chew bubblegum and kick ass.
Llevamos un montón de tiempo trabajando con las empresas más top que conocemos, haciendo que tu mensaje impresione a tus clientes. Show me the money. Somos una factoría de innovación audiovisual. ¿Y esto qué quiere decir? Life moves pretty fast. Que estamos atentos a lo que se cuece en el sector. You don't stop and look around once in a while. Y sabemos cómo sacar partido del entorno digital. You could miss it. Somos una empresa de talento joven. Te ofrecemos técnica y creatividad para que tu mensaje llegue hasta el infinito y más allá. Trabajamos mano a mano con nuestros clientes para conseguir soluciones innovadoras que marquen la diferencia. Streaming de contenidos en HD y 4K, diseño de galas, creatividad para eventos, publicidad interactiva, realidad virtual. Te ofrecemos soluciones creativas para hacer que tu marca brille con luz propia. Nos gusta comunicarnos y entender a nuestros clientes, siempre con una sonrisa. Why so serious? I am serious. Sabiendo todo esto, ¿vas a irte con otros? Are you kidding me? No esperes más. Si quieres contar tu idea con estilo, Just put your lips together and love. Mirabeo. Confiamos en las ideas. Macho, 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 macho. Se un macho ti queres ser, vou te ensinar como has facer. Primeiro vai un repaso físico, despois iremos ao metafísico. Pelo curto, fronte ancha, hombros fortes, cadeira estreita. Xestos claros, definidos, específicos. Construcción dun pene, construcción dun pene, construcción dun pene. Eu paso, eu non quero ter un pene. Mira como baila o pene, mira que presenza ten, mira como baila o pene, mira que presenza ten. Macho en sociedade, a segunda parte. Macho en sociedade, a segunda parte. Macho está ricado, ten os ovos delicados. Necesita estar aireado, expande o corpo en todo lado. Macho erudito, sabe todo o que non sabes. Dá leccións, explica cousas, cala bocas. Un macho lindezas piropeas sen cesar. Pero que guapa isto carne sen ninguén lle preguntar. Macho galante o Arturo Fernández. Pasa chatina, senta chatina. Se un macho ti queres ser, vou te ensinar como has facer. Primeiro vai un repaso físico, despois iremos ao metafísico. Se un macho ti queres ser, vou te ensinar como has facer. Primeiro vai un repaso físico, despois iremos ao metafísico. Se un macho ti queres ser, vou te ensinar como has facer. Cae a neve. Cae maina indiferente sobre o chan xeado, sobre os sombreiros entumecidos do home solitario. Aos poucos, sen que el se decate, amorease no seu lombo espido, marcando a pel rosada con un goteo rítmico e casi inaudível, arroupando-a coa friaxe máis intensa, esa que morde a carne e devora a alma. Cae a neve, cae como se non pesase, como se esas folerpas diminutas non tivesen presa por chegar ao seu destino e desaparecer fundidas no chan sen mácula. O home solitario non pode deixar de observalas a flotaren no ar dese inverno infinito e pensa que a él lle acontece o mesmo.
que agora que está no cumio xeado de decembro, xa non sente aquela ansiedade urxente de cando chegou. Hay muchos que piensan, de forma más o menos consciente, que todo extranjero es un enemigo. En la mayoría de los casos esta convicción yace en el fondo de las almas como una infección latente, pero cuando se convierte en la premisa fundamental de un sistema de pensamiento, entonces, al final de la cadena está el lager, el campo. El campo de refugiados, de desplazados, de tránsito, de trabajo, de internamiento, de reclusión. El campo de concentración. El campo de exterminio. Aquí, aunque no lo parezca, es el lugar de un campo de exterminio. La mirada del testigo ve y desvela lo que el ojo del ciudadano contemporáneo no sospecha, que nuestro presente está construido sobre cadáveres y escombros, sobre los vencidos de la historia. Face down on a broken street, there's a man in the corner in a pool of misery. I'm in a white van as the Red Sea covers the ground. Metal crash, I can tell what it is, but I take a look and now I'm sorry I did. 5:30 on a Ola, boas. O meu nome é Ricardo Carballo Calero. Acabo de facer os 110 anos e a Real Academia Galega por fin decidiu dedicarme ao Día das Letras coincidindo co 30 aniversario da miña morte.
Este é o escritorio no que pasei media vida traballando, e con esta bella máquina escribín algunhas das miñas obras. Como hai xente neste país que se espanta cando os mortos falamos, voulle deixar o meu sitio a algunhas persoas que saben moito sobre min para que sexan elas as que vos conten a miña historia. Galeguista. Para min o término é filólogo. Único. Honestidade. Compromiso. Independente. Profesor. Galego cabal. Lutador. Independencia. Poeta. Galiza. O galego ou é galego-portugués ou é galego-castelán.
pois xa son as 9 da noite e deixamos para o final da programación do espazo Foro da Culturgal a dúas mulleres poderosas que evocan mulleres míticas. En primeiro lugar, As árbores no deserto, de Rosalía Fernández Rial. Con imaxes e música, a autora preséntanos este libro editado por Galaxia. Árbores que agroman no deserto, árbores fortes, árbores libres. E despois chega a actriz Marta Pérez, de Inversa Teatro, co seu espectáculo Sofía Unipersoal, un espectáculo que forma parte do Fondo de Proxectos Culturais Xacobeo 2021, unha gran intérprete ao redor da temática da violencia machista. Así que avante coas mulleres míticas, eu voume despedir porque vos deixo en moi boa compaña, pero recórdovos que nos vemos mañá aquí en cultur.gal. Moitas grazas por estar con nós e quedades en moi boa compaña. Arei e sementei. Boca abaixo, amamanto a risa da terra. Con cada cóxega, ábrese un rego. Polo que asomo os peitos, o corazón do mundo. Provoco o latexo do chan e fago brincar os pés que o sostén. Danzando, cultivo a fertilidade para agromar de novo na infinda potestade de crear. Mírenme, miren os meus brazos. Arei e sementei. Traballei na corte e ningún home o fixo nunca mellor ca min. E acaso non son unha muller? Os raíces, as súas mans, fixeron da superficie un lugar profundo. Abrazaron con músculos de madeira un anaco de atmosfera, xirando o seu aroma nun trompo de vento e voz. Mirádea, ela é o ollo do furacán. O seu inspirar atravesou séculos para alentarnos. Se deixades que vos arrole, espertaredes con corpo arbóreo no onírico bosque que Truz sementou para vós. Mírenme, miren os meus brazos. Coas máquinas e a división do traballo non hai necesidade senón de motores. O razoamento, a reflexión son inútiles. Detrás do espello, todas éramos a mesma muller. Núa, interrogativa, reclamándolle respostas á realidade. Ninguén vai chamar por nós? Ninguén. Silencio. Porque sodes a mesma muller sen rostro, sen nome. E se nos creamos que cada unha se debuxe da forma que queira, e foi así como demos a luz aos nosos lenzos, soñando pincel, imaginando cores, a grande escala. Foi así como comezamos a parirnos, ata nacer entre os marcos ceibes da fantasía feminina. Así, hoxe, vexo nos seus ollos que o teu retrato son eu. Cando a culpa é de todos, a culpa non é de ninguén. Concepción Arenal. Cando o medo esgota a última calada da lucidez, o fume
tingue o maxín de monstruos. Os laberintos da paranoia abren cavernas no interior de nós. Dentro, albisco entes en disposición circular. Nas mans portan pedras, mas non logro ver que hai no centro. Descoñezo se lle renden castigo ou adoración. Ignoro as miñas propias profundidades. Cando o medo convoca unha procesión de dedos disparados contra o mesmo rostro, detrás hai un único sistema neuronal, punzante. Un percusor que cuspe índices atados pola brida dos nervios a corpos con cegueira. Se puideran ver, atoparían os seus propios ollos na retina especular da acusada. Eu, sen embargo, son libre. Libre como os paxaros, como as brisas, como os árabes no deserto e o pirata no mar. Rosalía de Castro. As fiestras que abre o meu pensamento sobre a autoestrada do horizonte asubían os combustibles do amencer. Espertan e aceleran enérxicos os ideais na procura dunha paisaxe sonora onde danzar os versos que me debuxa o panóptico da lucidez. Vos sentade mirando o infinito. Cando se erga o pano do sol, ao outro lado do fume, aparecerei eu. A illa muller, o volante. Arranca o poema, levanto o temporal. O home subxugou os corpos, pero non logrará subxugar o amor. Emma Goldman. O home subxugou os corpos, podou as paredes do soto coas proporcións que quería de nós. E nós recortamos a propia silueta para caber na cela que o abuso nos vestiu. Pero por moito cemento que nos estirpen, nunca máis poderán espirnos sen estirparnos a pel. Preguntei ao meu pai quen eran os templarios. Díxome que eran uns cabaleiros e eu era unha muller. E iso quedoume na alma xestando porque eu quería ser un cabaleiro e non quería deixar de ser muller. Iso non. Se Zambrano fora templario, as cruzadas ían trenzar a combustión dos versos co oxíxeno que emite a filosofía. Dun disparo asimilaríamos que os conceptos só resplandecen cando as palabras arden. Os conceptos só resplandecen cando as palabras arden. We're all the time having to fight the exterior world and all that, which is a very real set of conditions in which all power is in male hands and so on. Mans no deserto dunhas mans que esqueceron as súas cóxegas no pantano da desidia emerxen 5 dedos tecleando sobre o aire a melodía do teu nome. Kate, queer Kate, queiruga, libre para voar. Kate, millet Kate, Kate, queer Kate. And so forth. But so much of the problem is in us too. And really in us, in our own, in all the damage that's been done to us, you know, up to this point, up to this very day.
Younger women probably will have less of that to hustle. Older women have more of it. But it's how many days and moments you've been immersed in a really unfriendly, unfamiliar, destructive set of psychic forces, of attitudes about yourself. And if it were just a matter of changing discrimination or something, we could write up a whole series of laws and paste them all over and that'd be it. But with women, just as with any oppressed group, the thing gets interiorized and it rots our souls too. So that we really have a cause to say, look, we really not only have been, discriminated against and treated unfairly and so on, but, seriously aggrieved and destroyed in a sense. And we have to fight. Temos que loitar, mans, temos que loitar cos músculos de Sojourner Truth, cos dedos pianistas de Rosalía de Castro e coas mans escultoras de Kate Millett. Temos que loitar para improvisar formas sobre o mundo e darlle a volta ao establecido para moldear a imaxe que queremos ver de nós, para moldear for all the inches of our souls that have been erosionadas, costa arriba, like a rolling stone, como cantos rodados, como Sísifo, só que ao revés. Só que nós somos quen de facer malabares coas pedras, coas palabras, coa arte da improvisación, coa corrente oral que ven detrás de nós. Nós somos... And that's very hard. The whole business of coming to terms with being gay was very hard for me. It was a real sort of terribly up and down and a very difficult time, but it entirely changed my life. It also finally made me a much freer person to write what I wanted to. Para escribir o electrocardiograma dos nosos pasos sobre a cidade, un terremoto contagioso, unha coreografía que imos improvisar todas, nada máis saír, unha coreografía que fará tremer o chan de Pontevedra, da Ponte Vella, dos ríos, un tsunami sobre a cidade. It's a tremendously euphoric time to be a woman or a woman writer or a woman artist or around the women's movement or whether you have nothing to do with it. Still, there's this is a whole class of people, oppressed for just millennium, suddenly, like breathing air and drinking in the light. Luz, ven a luz dun vehículo vindo en contra nosa, a luz dun vehículo que entre a corrente oral vai disparando flash cada unha das palabras, dos versos entre a corrente de conciencia e aparecerá o poema detrás da oralidade, as palabras clave, sorrí a cámara. That we find in each other a very special rapport now. I think it's very natural too. For me now, women are the interesting people. I like men, but women fascinate me now, and the elan. O elán, ese impulso que nos dispara mulleres polas rúas, dispara mulleres bala contra a túa conciencia para atravesarte. Nunca serás igual, sairás transformada, o teu corpo empezará a danzar dun xeito diferente. Non saberás. Sort of kind of discovery that we're engaged in now is the most interesting thing there could be now. A cousa máis interesante que podería pasar agora é un accidente improvisado. Kate Millett contra min, eu contra vos, vos contra a pantalla contra nós. Outro plano, outra realidade posible que aparecerá só cunha corrente costa abaixo. It's not as simple as it used to be when we were trying to integrate the want ads in the New York Times, and the whole business of a struggle for human freedom. A liberdade, mans, temos que loitar, erosionadas, para escribir a luz, o elán, a cousa máis interesante que podería pasar agora, a liberdade. Mans, temos que loitar, erosionadas, para escribir a luz,
o elán, a cousa máis interesante que podería pasar agora, a liberdade. Ben, moitas gracias. Moitas gracias. Para que pareza que isto tamén é a presentación dun libro, vou sacar o libro. Ben, antes de nada, quería agradecer, iso sí, a todas as persoas que están detrás da cámara e do vídeo, que son a música de Sergio Moreira, na primeira parte, os debuxos de María José Costa Valiño Chiña, que tamén é a ilustradora e deseñadora da portada, e tamén, bueno, a Kate Millett, que lle dou as grazas así ao máis alá. Quería tamén aproveitar 2 ou 3 minutiños. Bueno, evidentemente o ton cambiou moito porque a segunda parte era improvisada, non? Era un diálogo con Kate Millett. Quería aproveitar para decir 4 cousas sobre o libro, só 4. E as 4 teñen que ver co mesmo, non? Que é que eu cando reciben a portada, bueno, a proposta de portada de Chiña, pensaba que este debuxo podería ser un test de Rorschach, sabedes, eses test que se poñen para ver canto de mal estamos da cabeza, que eu creo que todos padecemos do mesmo, non? Que non o pense ten un problema. E a min parecíame que ese test de Rorschach me amosaba 4 cousas aquí, non? Unha era a propia árbore, como símbolo da muller que florece a través do tempo, a través dos sermos e dos desertos de diferentes momentos da historia, non? Ese símbolo da muller pensadora, non? Que é capaz de florecer a pesar das circunstancias, de florecer pensamentos, non? A pesar das circunstancias, e iso é un pouco do que vai o libro, diferentes mulleres. De feito, as palabras iniciais do recital, cada unha pertencían a cada unha das mulleres, non están todas, pero case. Entón, ese era o símbolo, non? Primeiro, o da árbore. O segundo símbolo era unha corda vocal, non? Unha corda vocal porque é un libro coral, como vedes, hai palabras delas e palabras miñas mesturadas. De algún xeito, estas voces vanse mesturando e moitas veces aparecen as súas voces no primeiro plano e as miñas no segundo e viceversa, non? Hai un cambio de perspectiva e ese diálogo é constante. É un cuestionamento, a fin de contas, do eu lírico que se converte nun nós lírico e que leva as palabras a un outro lugar. Outro dos elementos que eu vía neste test de Rorschach, vou polo terceiro, era precisamente a neurona, non? A neurona porque se movía no terreo do pensamento, mas tamén da arte conceptual. Pretendía, de algún xeito, empregar códigos das artes vivas, da arte contemporánea conceptual, a hora de escribir, non? Escribir desde un outro código. E, finalmente, vía neste test de Rorschach a electricidade. A electricidade e o ánimo a erguerse, non? É un libro que, ao final, ten un berro, non? Ten unha chamada á acción. E, de algún xeito, o que pretendía era que o lector, a lectora, tivese unha experiencia case de movimento, como cando estamos vendo danza, que non só recibimos co intelecto, senón que recibimos con todo o corpo, non? Entón, eso era un pouco a intención, e este é o meu test de Rorschach. Seguramente que se o detecta un psicólogo, pois, como diría, como dixen ao comezo, pois seguramente estea tan mal na cabeza como todas nós, non? E benvidas sexan as tolas. Xa para rematar, quería pechar con un vídeo, e tamén hai máis xente presente neste vídeo, como é Antía Meixeiras, que se ocupou de facer a música e o son. Por tanto, quería agradecer a ela e a cada unha das señoras que aparecen neste vídeo a súa presenza aí, porque gustaríame que non só ficase aquí en riba da escena o coro de mulleres pensadoras que citei, senón que apareceran tamén as mulleres da terra de onde vimos, non? Desa terra que nos sementou. E deixo-vos, por tanto, co vídeo, e igual que iría, despido-me esta mañán. Areia e sementei, boca abaixo
amamanto a risa da terra. Con cada cóxega abres un rego polo que asomo os peitos ao corazón do mundo. Provoco o latexo do chan e fago brincar os pés que sostén. Danzando, cultivo a fertilidade para agromar de novo na infinda potestade de crear. Mírenme, miren os meus brazos, areia e sementeiro. Traballei na corte e ningún home o fixo nunca mellor que a min. E acaso non son unha muller? Miren os meus brazos. Os raíces, as súas mans, fixeron da superficie un lugar profundo. Abrazaron con músculos de madeira un anaco de atmosfera, xirando o seu aroma nun trompo de vento de voz. Miradea, ela é o ollo do furacán. O seu inspirar atravesou séculos para alentarnos. Se deixades que vos arrole, espertaredes con corpo arbóreo no onírico bosque que Truz sementou para vós. Mírenme, miren os meus brazos, areia e sementei. Traballei na corte e ningún home o fixo nunca mellor que a mí. E acaso non son unha muller? Gracias. Moitas gracias. Gracias. Moitas gracias. Moitas gracias. Gracias. Moitas gracias ao Culturgal e á Editorial Galaxia e a cada unha das persoas que tivestedes a rebeldía e a ousadía de vir ata aquí. Gracias.
Eu son Platón, eu marco o que é e o que non é. Eu construo o mundo, eu digo quen ti és. Eu son Platón, elevo toda a vida falando, calculando, consensuando logos que a cada instante te nomean. O logos, aquilo que dicimos, o que nos construe o tempo que construímos, o discurso, a medida, a palabra, o cálculo verbal. Ti és o meu tema, o meu adxetivo, aquilo que nomeo e que fago existir. Ti, polo tanto, pertencesme. Eu son Platón, e son o verbo, o pacto, a norma, a diferenza. Se ti falas coa miña linguaxe, falas coas miñas normas. Ti, polo tanto, insisto, pertencesme. Por iso pensas que a linguaxe é poder, por iso non queres deixarme ser, por iso pensas o que debo ser. Boas noites. Este fragmento que acabades de ver forma parte dunha obra maior chamada Sofía e as postsocráticas, na que aparecen os tres pensadores fundamentais, que son Sócrates, Platón, que é este de aquí, e Aristóteles falando sobre que é iso do logos. A peza chamase Sofía, porque Sofía quere decir sabiduría, e como sabedes, a filosofía é o file, tendencia a, amor cara á sabiduría. E, bueno, como eu fixen filosofía, sempre fago cousas vinculadas con este tema. Bueno, tamén se chama Sofía, porque eu son Sofía, na obra fago de Platón, pero eu chamome Sofía. A verdade é que Platón ten razón no que acaba de decir. Cada vez que falamos estamos calculando. Sí, calculando. Cada vez que falamos estamos achegándonos máis ou menos a algo. Como cando lanzamos un dardo nunha diana e queremos achegarnos máis ou menos ao centro. Podemos preguntarnos que é ese algo. Ese algo, segundo Sócrates, ten que ser, que ten que existir necesariamente, posto que na que queiramos falar da nada, a nada en si xa sería algo. Ese algo é o logos, é aquilo que dicimos, o que nos construe o tempo que construímos, é esa realidade que tratamos de sacar a luz a través da palabra. Cando Sócrates se pregunta pola virtude, tamén está medindo se un home é máis ou menos virtuoso. Ao igual que con ese dardo, quería chegarse máis ou menos ao concepto central de virtude. Desde a época dos presocráticos, ese logos quedou pactado, normalizado, establecido. Porén, a miña proposta sería de tentar facer un novo logos, é dicir, un novo cálculo para saber que é e que non é violencia machista. Facer unha medición da violencia. Por exemplo, un insulto é violencia. Que é máis violento, un insulto ou unha bofetada. A marca física denota máis sufrimento. E por qué? Como é entón a marca de dor no meu peito? Ou cal é o perímetro do meu sufrimento mental? Se de calcular se trata. Canto vale a miña voz? O mellor, canto mide a miña voz? Mellor, canto mide o meu berro? 26 centímetros e medio. Cal é o ángulo do meu medo? Canto pesa a miña dor? Canto vale o teu insulto sobre min? E máis, canto vale que non me digan nada, que non me falen, que non me miren, que non me defendan, que non me nomeen? Canto vale o teu silencio proxectado sobre o meu corpo? Canto vale a túa ausencia? Canto vale a miña ausencia? Canto vale a miña morte? Pódese calcular estar morta.
a preguntarse polo ser. Onde está o ser? Baixo meu cabelo, baixo os meus ollos, baixo a miña pele. Isto que se ve non é máis que unha ficción, unha obviedade. Eu son un ente cheo de preguntas baixo a miña roupa. O que parece obvio non é tan obvio. O problema das mulleres é que estamos constituídas en valor, pero iso ninguén o ve, a pesar de que se faga presente en cada momento, en cada ser, aí. Podase en cada instante, en cada lugar. Eu son un ente invisible, debaixo da roupa non teño nada. Somos públicas, todo se ve. Somos privadas, todo se oculta. Somos privadas, todo se ve. Somos públicas, todo se oculta. Aquí tes o meu verdadeiro ser. Silencio, silencio. Ben, coido que xa me escoitaron dicir 1000 veces a frase de Justitia est constans et perpetua voluntas ius sum qui retribuendi. Quere dicir, a xustiza é a constante e perpetua vontade de dar a cada un o seu dereito. E xa saben que iso dámolo nós, que para iso nos formamos. Ou polo menos intentamos. É bonita, sí. É bonita esa idea do xurista inspirado nos pitagóricos e nos estoicos, a de que a justitia é a vontade que implica o recoñecemento do que se estima xusto e bo, o ecum et bonum. Pero nós non somos gregos, e os xulgados ás 9 da mañá teñen pouco de metafísica, verdade? Entón, eses valores estáticos como ideas platónicas deben estar fora do noso campo de acción. Nós transformamos como a demiurgos unha práctica que é concreta, dinámica e firme e que permanentemente ten que dirixir condutas. A ratio iuris e a questio iuris son as expresións fundamentais que debemos manexar. A nós non nos importa a ratio e a questio mesma, non. Para iso xa está a filosofía, e nós non somos filósofos, nin falta que nos fai. Tampouco andamos con esas cousas de preguntarnos de novo pola pregunta ontolóxico fundamental de que é ou que non é o ser. Iso xa o fixo Heidegger, e mira do pouco que lle valeu. O ser é como andar en bicicleta. Aprendemos, usamos a bicicleta, damos os pedais e xa non temos que facer máis nada. Unha vez aprendemos xa non se perde. Ora ben, se nos poñemos a cavilar en como usamos a bicicleta, caemos de fociños. Para que facermos a pregunta se serve tal como vai. Seguimos entón, se lles parece, co análise deste xuizo que nos atinxe. Por moito que entren na subxectividade, procuren atopar e distinguir os feitos reprobables, denunciables, demostrables e punibles. Esquézanse de que é o xuizo da manada e pensen que podría ser o xuizo que vostedes poderán librar de xeito brillante no seu futuro profesional. Lembra vostede en que posición a colocaron inicialmente? Non lembra entón exactamente a posición. Lembra se en algún momento estivo de pé ou sempre estivo de xeonllos e semibaixada? Lembra se houbo algún cambio de posición? Vostede manifestou nas súas declaracións que lembraba ter practicado felacións a todos eles e que tamén puido haber penetración vaginal e anal. Non o puido precisar no seu momento. Pode dicirnos algo en relación a iso? Resistiuse de alguna maneira? Apareceron tamén fotografías de outros actos sexuais realizados no portal, en concreto un beixo negro ao señor Prenda. Manifestaron o señor Cabezuelo e o señor Prenda que eles pedían a vostede se quería facelo, e que vostede dicíalles que sí. Pode dicirnos algo en relación a iso? Realizara vostede con anterioridade esas prácticas sexuais? Por exemplo, un beixo negro? Tivera anteriormente relacións anais? Con penetración?
Vaginais e orais manifestou que efectivamente sí. Polo tanto, vostede nunca practicara sexo en grupo. Despois ocorridos os feitos, vostede foise de vacacións, primeiro cunha amiga e despois a unha vila da súa familia e aparentemente vostede levaba unha vida normal. Unha vez iniciado o procedimento xudicial, vostede foi obxecto de atención psicolóxica. Segue na actualidade con apoio psicolóxico? En que consiste o tratamento psicolóxico actual? Vostede parece, pola forma de expresarse, unha rapaza extrovertida e sociable. Adoitaba colgar nas súas redes sociais antes dos feitos se saía de festa, se non saía, con quen estaba. Vostede non berrou, certo? Vostede indicou que mantivo os ollos pechados. Que significa iso exactamente? Que durante os 15 ou 20 minutos que durou a relación vostede mantivo os ollos pechados en todo momento? Non a ameazaron, insisto, non a ameazaron. E non é máis certo que cando comezan as relacións vostede estaba, permítame a pregunta, excitada. Entendo, polo tanto, que vostede estaba suficientemente lubricada como para poder manter relacións sen sentir dor. Sorte que tivo a gorda esa de que quixesen follar con ela. É que pensaba que ia botar ali dentro, xevar o pachis. Ai, como ia saber ela que estaban violando se ela non lle sei nada? O que pasou a esta tía que unha puta? Follaron e logo arrepentiuse. Xa ten o seu minuto de gloria. Non queres follar conmigo porque no cuarto do lado hai un tío con que podirías follar. E se non marchas é porque non queres. Cando a coñecín era como unha puta, pero gratis. Estás un pouco morta, estás bastante gorda, pero non lle deas importancia, móvete con soltura. Cuidado, non te achegues tanto a mí que está mirando, que te va a pensar se me ven con unha muller tan fea. É que es fea, así non podo correrme, va. Tío que tes, eres amor, es moi sensible, pasa de todo e fai a tua vida. Se me deixase levarte unha ficha hasta a morta, foi el que te escolleu aquí, non ti a él. Estou mal, porque él me deixou mal. Como se te metes na cama cando tes febre. Espazo libre de violencias machistas, espazo libre de violencias machistas. Toda esa publicidade é mentira. Estamos completamente soas. O 13 de marzo de 1964, Kitty Genovese chegou do seu traballo á súa casa ás 3:15 da madrugada. Traballaba como responsable nun bar en Queens, Nova York. Aparcou a uns 30 metros do seu apartamento, cando Winston Moseley se lle achegou rapidamente e apuñalouna 2 veces polas costas. Os berros de Kitty foron escoitados por varios veciños, pero era unha noite fría e coas fiestras pechadas, poucos deles recoñeceron que eran berros de auxilio. Un dos veciños si puido distinguir con claridade o que sucedía e berroulle ao atacante: «Deixe en paz a esa muller!» Moseley fuxiu e Kitty arrastrouse como puido polo chan ata o seu edificio. Estaba seriamente danada. As grabacións das primeiras chamadas á policía son confusas e esta non lle deu unha alta prioridade. Algún veciño foi o que chamou a policía e outras testemuñas, porén, observaron a Moseley subir o seu coche e irse só para regresar 10 minutos máis tarde. Moseley fixo unha procura pola zona ata topar a Kitty, que estaba deitada e apenas consciente no chan, no vestíbulo da parte posterior do edificio. Unha vez alí, seguiu apuñalándoa. As feridas do coitelo na man dela suxiren que tentou defenderse do seu atacante. El violouna, rouboulle $49 e deixouna tirada no vestíbulo. Os ataques duraron aproximadamente media hora. Algúns minutos despois, unha testemuña, Carl Ross, chamou a policía, que se presentou pouco despois xunto co persoal médico. Kitty foi levada nunha ambulancia e morreu durante o camiño ao hospital. Unha posterior investigación policial determinou que uns 12 individuos viron e escoitaron partes do ataque. Segundo o artigo do xornal do Times, foran 38 persoas. Ningún deles fixo nada durante o ataque.
A historia de Genovés converteuse nunha parábola case instantánea sobre a insensibilidade, ou, cando menos, a apatía dos demais cara a alguén en apuros. A historia cristalizouse a partires dunha cita do artigo dun veciño anónimo que viu parte do ataque, pero decidiu non chamar a policía porque non quería verse implicado. Outro veciño acendeu a radio para non escoitar os berros de Kitty polo mesmo motivo. Ao final, ningún dos seus veciños querían verse implicados e non fixeron nada durante os 40 minutos que puido durar este suceso desde o seu comezo ata que chegou a policía. O efecto espectador ou síndrome genovés é un dos sosténs da violencia de xénero. Trátase da indiferenza entendida como disolución de responsabilidades cando actuamos de xeito colectivo. Se a veciña non fai nada, por que debo facelo eu? Na nosa mente contradínse dúas normas: axuda aos demais e actúa como actúan os demais. condensación teórica de todo que teño unha peza moito maior que se chama Sofías Posocráticas. Realmente o sentido desta peza é que despois de ver o que acabastes de ver, ábrese un debate co público para que haxa unha feedback e unha participación. Digamos que o sentido completo da peza tamén esa outra parte formaría parte dun todo, non? Agora non pode ser por tempo e porque estamos en época COVID e, bueno, había que axustar, pero simplemente sí me gustaría deixar dito esto, que, bueno, aquí como vedes danse múltiples temas que teñen que ver coa estructura da violencia de xénero e sempre moi enriquecedor